Celebramos el pleno ordinario sobre 30 de octubre no Salón de Plenos da Casa Concello. Antes de empezar o pleno, vamos a guardar un minuto de silencio pola nena que se suicidou por bullying, acoso escolar, Sandra Peña, e trasladarle as nosas condolencias e todo o apoio á súa familia. Nos poñemos en pé. Moitísimas gracias a todos. Punto primeiro da orde do día. A aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrada o día 25 de setembro. Procedemos a la votación. Votos a favor. Punto segundo da orde do día. Dación de conta do informe da Tesorería Municipal do terceiro trimestre de 2025 de cumprimento de prazos de morosidade, Lei 15/2010. Punto terceiro da orde do día. A aprobación se procede da modificación da Ordenanza Fiscal número 4, reguladora do imposto sobre construcción, instalacións e obras. Intervencións. Bos días a todos e a todas. A aprobación da modificación da Ordenanza número 4, reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras. Esta modificación da ordenanza afecta concretamente as vivendas de protección oficial, algo moi demandado neste concello e moi necesario. Hai unhas modificacións na ordenanza para regular mellor este tipo de construcións e, evidentemente, nos imos a votalas a favor, xa que é algo, como dixen, moi demandado por nós e que esperamos que pronto sexa unha realidade. Nada máis, gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Neste punto que nos toca debatir agora, evidentemente, bueno, pois tócanse, por exemplo, os prazos para a supresión destes prazos para chegar á cédula de cualificación, que en principio eran de 6 meses, mas agora, bueno, pois reláxase un pouco e o vemos ben e ha caído porque, bueno, o prazo de 6 meses, pois a burocracia moitas veces leva apuros nesta burocracia na que vivimos, non? Entón, bueno, parecenos ben, ha caído, que se eliminen o prazo de 6 meses e vamos a votar a favor tamén. Simplemente anunciar o voto afirmativo a esta modificación e seguir animando ao grupo de goberno a que poña a disposición o maior terreno posible para poder facer vivenda de promoción pública ou tamén protexida de promoción privada, porque neste concello temos un problema moi grave ahora mesmo co tema dos alugueres e da compra cuns precios que están completamente desorbitados. Bo día a todos e a todos. Pois ben, como ben dixistes, o resumen que fixo Noelia, está ben acaído o tema. Esta modificación da ordenanza xurde coa cesión gratuita que lle fai o Concello de Arteixo da parcela P11 da UA 43, cita en Villarrodrís, a Xunta de Galicia. Dita parcela ten unha superficie de 380 metros cuadrados e en edificabilidade son 1.498 metros cuadrados. Modifícanse principalmente dúas cousas. Por un lado, a regulación do prazo de solicitude
do beneficio fiscal, e, por outro lado, a normativa autonómica que regula as vivendas de protección exixe determinadas condicións para a obtención da cédula de cualificación provisional como vivenda de protección autonómica, as cales poderían ser difíciles de acreditar por parte dos promotores no prazo que se lles impón actualmente de 6 meses para chegar á cédula de cualificación provisional. Elimínase, por tanto, na redacción do artigo 8.2.3 o prazo de 6 meses dende a concesión da licencia. Modifícase tamén a redacción do artigo 8.3. As solicitudes de bonificación deste artigo deberán presentarse no seguinte prazo. Cando se trata de licenza, pois ata 2 meses dende a concesión da licencia. Cando se trata de declaración responsable, ata 2 meses dende a presentación da mesma, en orde de execución o mismo. Engádese tamén que no mesmo prazo, este de 2 meses, o suxeito pasivo debe aportar certificado de atoparse ao corrente das súas obrigas tributarias co Concello. E nada máis. Bueno, pois con esta modificación do ICIO, sobre todo, pois, continuamos con el apoyo por parte de este Concello para, en este caso, la construcción de viviendas de protección. Con esta actuación y esta cesión gratuita por parte del Concello de Arteixo, con la posibilidad de que se hagan 1.400 metros cuadrados de edificabilidad viviendas, unido también al proyecto de la Penuqueira, que son 160 viviendas de protección, pues nos convertimos en un referente en el área y somos el concello del área metropolitana que más está apostando por, en este caso, poner a disposición de los vecinos viviendas de protección. Vamos a seguir trabajando en esta línea, probablemente este sea una de las primeras actuaciones que hagamos con la cesión gratuita de suelo, pero unido a, en este caso, el desarrollo de la Penuqueira, creo que se le da un impulso que es totalmente necesario y que, bueno, pues entendemos que es una propuesta positiva para los vecinos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto cuarto da orde do día. A aprobación se procede da proposta de adxudicación do contrato de concertación de operación de crédito a largo plazo para executar parte das inversións previstas no orzamento de 2025 do Concello de Arteixo, por importe de 7.947.750 euros. Bueno, esta é a proposta de adjudicación do contrato de concertación da operación de crédito a largo plazo para executar parte das inversións previstas no presuposto 2025 por un importe de 7.947.750.000 euros. Dase conta a que banco se lle adxudica dita operación, collendo entre as propostas o que oferta o mellor tipo de interese e condicións. No anterior pleno votei a favor desta operación de crédito e hoxe voto a adxudicación para que se poidan levar a cabo obras moi importantes e beneficiosas para o noso Concello e para todos e todas os veciños e veciñas de Arteixo. Nada máis, gracias. Sí. Bueno, traes aquí, pois, a aprobación da proposta do contrato de concertación de casi 8 millóns de euros para financiar parte destes investimentos que xa no ano 24, en novembro do 24, se falaba deles en pleno, non? Nós vamos a manter a decisión do voto que mantivemos tanto o 28 do 11 do 24 como na sesión plenaria do 31 do 7, que foi a abstención, porque obedecen a un plantexamento do goberno local, as obras pertenecen a un plantexamento do goberno local. Cando se trouxo esta operación de crédito hai case un ano, o BNG abstívose porque eran unhas obras que decidiu o goberno, a oposición non participou evidentemente en nada disto. Non quere dicir que non esteamos a favor de algunhas obras das que aquí se falan, pero sí, creemos que obedece, como dixen ao principio, a un plantexamento que o goberno decide e punto, non? E endevedar o Concello en casi 8 millóns de euros, non estamos moi de acordo, sobre todo cando estas obras e ese endevedamento obedece só a un criterio electoralista, como xa dixemos máis veces,
e que as obras estarán rematadas ou casi rematadas en maio do 27, que é do que se trata, non? E se non, lembraremos aquí. Por tanto, o noso voto vai ser a abstención. Ademais, xa digo, porque creemos que hai algunhas obras aquí moi interesantes, pero obedece un pouco o noso voto ás formas que se traen aquí tamén, non? Por unha parte o endebedamento e por outra a decisión electoralista do goberno local. E iso tamén o acabamos de ver, esta táctica, acabámosla de ver na conta xeral, que se trouxo a comisión e que, bueno, vemos que os anos electorais pois aumentan as partidas para investimento en millóns, cando despois se deixan, bueno, pois se restan moitísimos millóns, cando as partidas a investimentos son en anos que non son electorais, non? Creo recordar que no ano 23, ano electoral, 54 millóns foron de investimento, mentras que no ano seguinte, no ano 24, reducironse en 20 millóns os investimentos, non? E, por tanto, creemos que esta non é a maneira de gobernar un concello, e por iso o noso voto, xa digo, a pesar de que hai algunhas obras interesantes, vai ser a abstención. Sí, este punto non consiste en se está un a favor ou non está a favor das obras que se van a realizar, sino que consiste en votar a favor da aprobación de un crédito de case 8 millóns de euros para realizar obras, tendo o Concello no seu haber guardado 13 millóns de euros sen gastar. Eu creo que a calqueira persoa corrente que atopáramos pola rúa lle podemos preguntar se tendo 1 millón de euros aforrados no banco a súa disposición e quere facer unha inversión, por exemplo, comprar unha casa de 400.000 euros, se lle parece normal ter que acudir a un crédito bancario avalado pola súa familia para esa compra, porque lle resulta máis cómodo e máis rápido, ou o lóxico é que utilizar a parte deses aforros que ten no banco para a mercada. Pois estamos ante algo semellante. O Concello de Arteixo ten aforrados máis de 13 millóns de euros a súa disposición por non ser capaz de executar os seus orzamentos en tempo e forma, e xurdille a necesidade de financiar unhas obras que ninguén pon en dúbida que se sean necesarias, como decía anteriormente. E para gañar tempo, para poder telas a tempo o máis rápido posible, xa que desexa tela antes das eleccións municipais, pide un crédito bancario de case 8 millóns de euros ao 2,15% a devolver en 10 anos e con 2 anos de carencia, e isto supón en pago de intereses, que, por certo, vamos a pagar todos e todas, metendo os datos simplemente nun simulador bancario, o pago de case 350.000 euros en intereses no período de carencia e 942.000 euros no período de 10 anos de amortización. É dicir, o pobo de Arteixo vai ter que aboar, se fora o préstamo a fin, 1.285.000 euros en intereses para a campaña electoral do Partido Popular de Carlos Calvelo. É dicir, tendo en conta que Arteixo ten uns 34.000 habitantes máis ou menos, cada cidadán deste concello aporta 38 euros a campaña electoral do Partido Popular en Arteixo. Unha familia de 4 persoas aporta 162 euros a súa campaña electoral, señor alcalde. Evidentemente, o Partido Socialista non vai a votar a favor da petición deste crédito bancario e lle pide ao Partido Popular que trate os cartos de todos como se fosen os cartos de cada un ou de cada unha das familias aquí presentes. E logo si me gustaría tamén preguntar unha cousa ao concelleiro de Economía sobre a conta xeral aprobada en comisión este luns, e o motivo da pregunta é porque Arteixo non presentou en tempo e forma a conta, xa que vostede sabe que o prazo establecido para a rendición de contas do ano 2024 era do 15 de outubro. Isto non é un prazo que sexa flexible, é así, é un prazo establecido para a rendición de contas. Non imos a facer o que debíamos facer no plazo establecido e quería saber se isto trae consigo algún tipo de problema, xa que si son coñecedor de que o 75% dos concellos de Galicia presenta dita conta en tempo e forma e está establecido, por exemplo, que o Concello de Arteixo non podería recibir ninguna subvención, por exemplo, da Xunta de Galicia dende ese día ata que solucione esta cuestión. Ademais, queda constancia de que o noso Concello rinde contas fora de prazo e, polo tanto, é unha falla de rigor na xestión ao incumprir os prazos legais, incrementando para aqueles que analizan as contas as sinais de alarma sobre as debilidades e riscos na xestión do noso Concello. Me gustaría que se
que se nos dese tamén esa información e, como decía anteriormente, que lle deran unha volta, así é normal, ter que acabar pagando casi 2 millóns de euros en intereses a costa de todos, cuns cartos que temos guardados no banco de 13 millóns de euros que podrían ser utilizados perfectamente para financiar esas obras que creo que son necesarias e o noso grupo non vai a poñer en dúbida. Pois ben, esta é a terceira vez que traemos a este pleno esta operación. Trátase de dar conta da adxudicación con esta inversión que vai facer o Concello. Vanse facer obras moi importantes que de outra forma non sería posible acometelas por criterios de prudencia financiera e da Lei de Estabilidade Presupuestaria. Obras tan importantes como a reforma do hotel balneario, humanización da travesía de Arteixo, a senda da Avenida do Embalse, a senda da Avenida da Praia, parques do Concello de Arteixo, casa de baños, reforma da Praza Balneario, etc. O BNG di que é un criterio electoralista e trátase de endeudar o Concello. O PSOE di que é mellor utilizar os aforros para as inversións e inventa unha ecuación, aí o compañeiro Martín, que a verdade é que é difícil de entender. Fala de 350.000 euros de pago de intereses durante a carencia. Se vostede se lembra no último pleno, está grabado, falamos dunha cousa que é o interés real. Eu dixenlle que o interés real desta operación iba a ser nulo. O interés real trátase do interés nominal menos a inflación. O interés real nesta operación é negativo. O interés nominal a que o Concello se adxudicou esta operación de crédito é o 2,15. A inflación neste momento está en torno ao 3%. Os intereses que recaudou o Concello polos seus saldos en conta superan os 758.000 euros en abono de intereses, moi superior o que hipotéticamente tería que pagar cando dispoña do crédito. Utilizar eses aforros que vostede di, ese exemplo de tendo aforros na casa, utilizalos para esas inversións, desgraciadamente, pola lei que ahora mesmo nos rixe, xeneraría unha inestabilidade, como foi o caso que nos pasou durante o exercicio 2024, non sei se vostede recorda. A utilización de remanente de tesorería para inversións xenera inestabilidade. Desta forma, e insistindo que o tipo de interés real é negativo, consideramos que é un aspecto positivo para poder acometer as obras que este grupo de goberno estima oportuno poder levar a cabo. Nada máis. Gracias. Bueno, eu simplemente decir que xa dixen no anterior pleno que comparto cos compañeiros neste caso, que pode que sea unha campaña publicitaria do equipo de goberno de cara ás próximas eleccións, pero tamén dixen no anterior pleno que a veciñanza de Arteixo xa sabe a día de hoxe cal é o xogo de cada un e poñendo nunha balanza o beneficio das obras que se presentaban para facer con dito crédito, para min pesa máis esas obras e o beneficio que lle van a dar a veciñanza e o Concello de Arteixo. Entonces, esa foi a miña argumentación para haber votado a proposta a favor. Creo que non tería sentido pois hoxe votar en contra ou absterme do crédito que se vai a pedir, porque unha cousa vai unida a outra. Xa expliquei perfectamente os motivos de cal era o noso voto favorable e non me vou a repetir en máis, simplemente decir que espero que si ese crédito sea utilizado para levar a cabo as obras que se presentaron, que supoño que sí, porque habrá que xustificalo, e nada máis. Gracias. Sí. Ben, insistir no mesmo que levamos dito na primeira intervención. De feito, o que acaba de comentar o concelleiro de Facenda, pois limitouse a decir que obras viñan aí e que eran moi importantes, pero non dixo
non nos rebatiu nada os argumentos que nós viñamos utilizando e, por tanto, bueno, mantemos este voto, o voto da abstención, que é un voto que non ten que ver máis que nada con este expediente administrativo da operación de crédito a longo prazo, e isto que se trae a pleno hoxe é un paso máis desa operación de crédito, dese proceso. Entón, bueno, pois nós votamos a abstención nos plenos a donde se trouxo este tema e vamos a seguir facendo. Bueno, pois nós creemos que é unha medida electoralista e creemos que é unha medida que o goberno local sacou polo seu propio interés, nada máis. E aínda que haxa, como dixen na primeira intervención, obras que aquí son interesantes, bueno, pois en principio as formas nas que se fan estes expedientes e na forma na que se fai a operación de crédito non estamos de acordo con ela e o noso voto vai seguir sendo a abstención, nada máis. Sí, gracias. Bueno, o sea que prácticamente o que nos está a decir o concelleiro de Economía é que nos van a devolver pasta. Non, ese interés é negativo e nos van a dar dinero. A realidade é a que hai un crédito solicitado ao 2,15% en 10 anos con 2 de carencia. Faz os datos obxectivos, vostede traballou en banca e hai que pagar 1.900.000 e pico euros en intereses. Eso é a realidade. Eso é o que eu intentaba explicar, que en calquera casa que ti digas, pois eu teño aforrados 1 millón de euros e teño que comprar unha casa de 400.000, non se entendería, ou polo menos eu creo que é o que non entendería ninguén, é que se fose unha operación de crédito podendo utilizar os cartos que temos a disposición. E vostede di que porque entramos en inestabilidade presupuestaria. Si levamos 2 anos en inestabilidade presupuestaria, 2 anos. E vostedes fan, ao final, un plan que non hai que facer absolutamente nada. Utilicen os cartos. Vostedes que se permiten, e por certo non contestou, tan sequera presentar a conta xeral no prazo establecido, o 15 de outubro, que tampouco me contestou por que un concello como Arteixo, que ten unha capacidade de persoal, unha capacidade de todo tipo moito máis elevada que outros concellos, está no 25% dos concellos de Galicia que non presenta a conta xeral a tempo, e que iso ten, evidentemente, unhas consecuencias que poden ser máis ou menos graves. O que ten claro é que para aqueles que analizan as contas dos concellos, Arteixo pasa a estar no foco de que carallo está pasando. Eso é unha realidade. Estou falado con alguén que se dedica a estas cousas. Entonces, meter este concello neste problema non o entendo. Pero volvo a repetir, ninguén entende que con 13 millóns se faga esta operación de crédito para pedir aos bancos e pagar 1.900.000 euros en intereses. Volvo a repetir, é todo por ter rapidez e poder executar as obras o antes posible para a súa campaña electoral. Por lo menos, por nosa parte, nós non vamos a financiar a campaña electoral do Partido Popular. Vale. Cando falamos de inestabilidade presupuestaria, que din que levamos 2 anos, cando se reactivaron as reglas fiscais? Martín, reactiváronse este ano. Por que incumplimos a estabilidade presupuestaria? Polo uso de remanente de tesorería. En caso de, non entendo por que se poden, ou sea, por que non se utilizan eses aforros para... Eses aforros podense utilizar para amortización do préstamo. Vale, podes utilizar para amortización do préstamo e aí non xeneran inestabilidade presupuestaria. Non sei se me entende ou se me comprende ou se está de acordo comigo. En canto ao tema da conta xeral, que non lle contestei antes, que teremos caso de debatilo, porque non é este o punto que estamos a tratar ahora mesmo, traerémolo ao próximo pleno, é un documento técnico que elabora única e exclusivamente o Departamento de Intervención e non ten ningunha aportación política de ningún tipo. Entendo que se o prazo non se cumpriu, non é culpabilidade en ningún momento do equipo político. Vale. Entendo que teño todo contestado. Insisto na flexibilidade que nos aporta a operación de crédito e insisto no tipo de interés real que é negativo, vale? E que o custo para os cidadáns de Arteixo, que é o que vostede lle preocupa, e fixo aí unhas contas para financiar a campaña, non é verdade, vale? Nada máis. Bueno,
yo quedo alarmado que esté preocupado el Partido Socialista porque hizo una referencia de las cuentas bueno, de cada vecino de Arteixo que tiene que devolver en el préstamo. Mi madre, joa, ojalá las hiciera con cada ciudadano español la deuda que tiene el Estado. Si hay una administración en este país que tiene una deuda que es la economía europea más endeudada, es la gestión del Partido Socialista. Sí, y a un tipo de interés 3 veces superior. A un tipo de interés 3 veces superior. Claro, le preguntaremos a Rajoy y si quiere, pues se le preguntamos también a Aznar, a Felipe González, a Adolfo Suárez, a todos, caso, desde que viene la democracia. No, no es verdad. Aquí, sí, la realidad es que todos los ciudadanos de este país están endeudados por generación. Generaciones. Es que no es esta generación, es la siguiente la que tiene que pagarla. Entonces, oiga, qué falta de criterio tienen ustedes. A mí me parece sorprendente y alarmante que hagan esta situación. Se refiere usted a Conta Seral. Es 4 de las principales ciudades de Galicia, 4, algunas de ellas gobernadas por el Partido Socialista, no han presentado a Conta Seral. No sé, qué dramático. Sí que es verdad que hay gente que se está planteando qué es lo que está pasando en esas ciudades. ¿Qué es lo que está pasando en las ciudades como en Coruña, que no tienen Conta Seral? Ojo, y como en Coruña, que tiene un préstamo, creo que son de 35 millones de euros. ¿Qué está pasando ahí? O Santiago, o Lugo, ciudad altamente endeudada. ¿Será también un tema electoralista en Lugo? Seguro. Oye, y en Coruña también, pues debe haber un tema electoralista en Coruña también. Bueno, yo creo que en Vigo ya es el despiporre, no es tema electoralista. El superalcalde, no, yo creo que en este caso ustedes no están acertados. No tiene, entrando en aprobación la Conta Seral, no tiene ninguna consecuencia porque les recuerdo que la mayor parte de las subvenciones se solicitan a partir del 1 de enero. 1 de enero del 2026, que es cuando tiene que estar aprobada la Conta Seral. Bueno, creo que el trabajo está hecho, creo que la planificación que llevamos estos años está avanzada y creo que bueno, pues se plasmará en los próximos meses, en los próximos años, la realidad de actuación y obras que mejoren en ese sentido la calidad de vida de todos los vecinos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto 5 da orde do día. Contrato de xestión, explotación e mantemento do complexo deportivo da piscina municipal e instalacións anexas do Concello de Arteixo. Cambio do réxime contractual aplicable á prestación do servizo. Bueno, este punto que se debate hoxe aquí é o contrato de xestión, explotación e mantemento do complexo deportivo da piscina municipal e instalacións anexas do Concello de Arteixo. Hai un cambio no réxime contractual aplicable á prestación do servicio. Como todos sabemos, no noso Concello contamos con 2 piscinas municipais, unha en Arteixo e outra en Meicende. A día de hoxe, xestionada de maneiras diferentes, e o que se pretende con este cambio é que as 2 piscinas estén xestionadas de igual maneira e sexa un contrato de servicios con prestacións directas a favor da cidadanía, onde o control o teña o Concello. Nós estamos a favor deste cambio de réxime contractual e o noso voto vai ser a favor. Nada máis, gracias. Sí. Ben, bueno, xa explicou Noelia un pouco o tema de que se trataba desta piscina. A mí me xurden dúbidas porque estes días non puiden indagar nos CVDs do Concello, entón, bueno, pois faltan información e faltan informes, como, por exemplo, da memoria e a xustificación do paso da piscina de Arteixo de explotación a prestación. Xa digo, estes días
non me funcionou o CVD aos que remiten moitas veces a documentación do Concello, a documentación que se entrega para o Pleno, moitas veces remite a esa páxina donde ti tes a opción a todos os informes e non poiden chegar a velos. Entón, si me gustaría saber, e se pode ser aquí público para todos os arteixáns, pois perfecto sería saber cal é esa xustificación para pasar a piscina de explotación a prestación. E outra cuestión da que tampouco puiden saber foi que na documentación, na páxina terceira de 4, fala de que en razóns de interese público consistentes na mellora da eficacia e control na prestación do servicio, ademais da reducción do impacto anual do contrato sobre a facenda pública municipal, e gustaríame saber como se impacta. E esas son as dúas cuestións das que eu querería saber, pois se é posible neste pleno, moito mellor. Gracias. Ben, o cambio de fórmula de xestión das piscinas municipais é algo que nós xa nos podíamos supoñer, e aínda que non, ademais podo dicir aquí que aínda non tuvo o seu derradeiro capítulo, que será cando saia a concurso e gañe contra todo pronóstico a empresa que xestiona a meirande parte de contratos que saen a subasta neste Concello, unha empresa que gaña cando oferta o mellor precio e tamén gaña cando non o oferta, e incluso gaña cando non ten solvencia técnica para un contrato determinado e ten que ser o contrincante quen lle diga a nosa administración. Por lo tanto, non creo que me engañes en as próximas datas, a empresa Xiña xestionará sin ningún tipo de risco empresarial as piscinas do noso Concello. O curioso é que cando se falou de facer a piscina de Meicende, e sabendo que non sería rentable a súa explotación, o sabíamos todos polos estudios que había no Concello, o noso grupo propuxo facer unha piscina deportiva, falando en reunións, que pudese dar servicio aos usuarios normais, pero tamén ser un centro deportivo onde os nosos premiados clubes deportivos de natación e salvamento tivesen as instalacións necesarias para uns deportes de éxito no noso Concello, facendo un vaso axeitado para a competición e novas modalidades, facerlle gradas, etc. Pero o goberno actual preferiu deixar coxos aos clubes que non teñen as instalacións necesarias para a práctica deportiva que necesitan e un crecemento que sería natural, e fixo unha piscina que non cubre esa necesidade e tampouco é rentable económicamente. É curioso que en todos os informes aportados polo Departamento de Deportes para esta cuestión non se fale ninguna soa vez, non hai ninguna sola línea que se fale destes clubs que utilizan as instalacións de Arteixo e, por certo, non pode utilizar as de Meicende a día de hoxe. E tamén é curioso que se nos diga que é máis rentable para o Concello a xestión por vía dun contrato de prestación de servicios que sacarlo á concesión nas condicións oportunas para elo. Porque se non buscamos que as nosas piscinas teñan unha rentabilidade económica para as empresas que as poidan xestionar, e podíamos estar de acordo, por que non a municipalizamos ou xestionamos por vía dunha empresa pública? Dese xeito, as ganancias redundarían nos propios usuarios e non deixamos que unha empresa concesionaria xestione as piscinas sen correr ningún tipo de risco, garantizándolle un beneficio industrial para os seus petos. Pero tampouco optamos por unha conxelación de precios, o cual podría ser unha disculpa para esta situación, xa que nos estudios económicos que aportan, os custes están realizados cos aumentos estimados de IPC de cada ano e, por lo tanto, as tarifas subirán ano tras ano co IPC. O estudio, sen o tempo suficiente como para poder estudiarlo dunha forma axeitada, ten cousas que nos generan moitas dúbidas. Por exemplo, se vos fixades nos gastos que pon nos produtos químicos de tratamento da auga, di neste documento que se vai a gastar o mesmo en Arteixo que en Meicende. Eu, polo que recorde, en Arteixo hai 4 vasos, en Meicende hai un. Un tema de volumen de auga, nada máis. Se dice que se vai a gastar o mesmo. Tampouco vexo a repercusión da compra de maquinaria do gimnasio de Arteixo, tendo en conta que a actual maquinaria foi posta pola empresa concesionaria actual e, por lo tanto, é da súa propiedade. Tamén hai curiosidades que vemos que, cando se analizan os custes do persoal, é certo que, por exemplo, o director do Centro Deportivo Arteixo ten un salario de 30.000 euros, uns 8.000 por encima do convenio, outros traballadores tamén están por encima
dese salario. É certo que leva moitos anos funcionando a piscina e supoño que van adquirindo certos dereitos e cuestións que fan que cobren máis. Por exemplo, eu sei que en algún caso, por exemplo, temas de antigüedade que agora non se cobran, pero antes sí. Pero é curioso tamén ver que aínda non fai 3 anos que abriu a piscina de Meicende e o director ten un salario que está 12.000 euros por encima do convenio 21.000 euros por encima do convenio e 12.000 por encima do director de Arteixo. E outros con menos de 2 anos de antigüedade teñen 4.500, 5.000 ou 2.600 euros de salario por encima do que establece o convenio. Eu volvo a repetir, vostedes están preparando unha vez máis, e xa no seu día foi algo que se estuvo encima da mesa, que isto se está preparando para unha prestación de servicios para unha determinada empresa e veremos se me equivoco ou e pedirei en tal caso disculpas se así, ou se dentro de pouco teremos a Axiña, volvo a repetir, xestionando as nosas piscinas un beneficio industrial garantizado sen ter que tomar risco de ningún tipo. Buenos días a todas e a todos. Noelia xa fixo unha exposición no que consiste este punto, non? Que é un cambio de réxime xurídico contractual e en este caso somos coñecedores que nunca vai a ser do gusto do Partido Socialista, pero en este caso é un tema de operatividade e realmente de que sexa sostible no tempo, non? Porque realmente a piscina municipal en Arteixo en este caso foi no ano 2015 cando se firmara este contrato de concesión e logo xa no ano 2022 tivemos a piscina de Meicende, non? Como ben dicía Martín, efectivamente non é o mesmo a xestión do complexo de Meicende económicamente que a xestión do complexo de Arteixo. Eso sin dúbida. En Meicende fixose unha prórroga de maneira temporal para poder chegar a este cambio contractual e na concesión aquí en Arteixo pois tamén se fixo de maneira temporal prorrogar esta modalidade para chegar a confluir as dúas xestións nun contrato de servicio con prestación directa a favor da cidadanía, que está realmente recollido así na legislación e nos parece o máis axeitado. Desta maneira, o que realmente propicia, cando falaban da correcta utilización destes recursos, pois garantía unha continuidade de estabilidade, un control total sobre a oferta de servicios deportivos, mellora na transparencia tamén na xestión, maior protección dos intereses públicos, un maior control na xestión económica, principios de eficiencia e optimización de recursos públicos, tamén unha eficiencia administrativa. Con todo isto manteríase e xorrogaríase ese persoal que temos nos dous complexos, que son sobre 50 persoas. Temos 17 persoas no complexo de Meicende e 32 persoas no complexo de Arteixo. Polo tanto, aí do que se trata é de favorecer tamén o acceso aos nosos veciños, decir que estes complexos a día de hoxe temos máis de 2.000 persoas que entran nestes complexos deportivos. Estamos falando que un 45% da población de Arteixo está facendo uso destas instalacións. Estamos a falar que quizáis esta xestión de servicios nos poida ir na modalidade de 4 anos máis un incluso a 6 millóns de euros para poder xestionar estas instalacións. Polo tanto, redunda no beneficio porque non hai unha subida de tarifas na cuota dos veciños, senón ao contrario, facilítalle que poidan facer o uso e o acceso dunha instalación para outro. E vai a mermar sempre a cuantía a nivel nas arcas municipais, porque cando Martín falaba deses beneficios, a día de hoxe a concesión estamos falando que pode ter, é verdade que na época do COVID e demais sí que tivemos que facer reaxustes económicos, pero na fecha de hoxe posiblemente poida ter os beneficios dos 300.000 euros. Polo tanto, eses beneficios repercutirían nas arcas municipais e quizáis un dos déficits que poidamos ter na piscina municipal pois cos beneficios que se poidan recabar en Arteixo repercutirían no que son na piscina de Meicende. Estamos a falar que poida supoñer uns 150.000 euros
o ano, e esa inversión que comentaba Martín en canto a renovación do equipamento está prevista que haxa unha inversión de equipamento máis ou menos dos 400.000 euros na de Meicende, no complexo de Arteixo. Vale, moitas gracias. Bueno, nós estaremos atentos á licitación que se faga, tanto como se fai, como tamén a quen se lle axudique, evidentemente, como se fixo sempre. Nós queremos os mellores servicios para os cidadáns e creemos que ter as dúas piscinas cunha mesma modalidade é unha boa opción. Polo menos, nós imos a darlle o marxe oportuno para comprobalo se é así ou non. Se non fose, pois, bueno, xa tamén creo que todo ten que ter un marxen de poder comprobalo neste caso, non? Para empezar, creemos que uns deses beneficios desa xestión directa vai ser que todos os usuarios con o mismo carné podan acceder as dúas instalacións, e creo que iso xa é unha cousa que vai ser beneficiosa para os veciños, entre moitas outras. Tamén tendo control directo o Concello, creemos que pode haber unha transparencia máis clara, e, bueno, como dixen antes, nos vamos a dar ese marxe de ver como funciona con este tipo de réxime, esperar o tempo oportuno para que se poda levar a cambio este cambio e ver como funciona e, bueno, despois opinar, porque agora sería opinar sobre algo que non sabemos como vai a funcionar, non? Así que por eso o meu voto vai ser a favor. Eu vexolle máis beneficios que contras. O mellor estou equivocada, como dixo Martín, no seu día, pois se estou rectificarei, e se non estou, pois mantereime o que expuxen hoxe. Nada máis, gracias. Ben, comentar ao que dixo Inés, que a transparencia non se mellora porque vayan as piscinas unidas, nin se faga o mesmo convenio, contrato, nin a eficiencia é mellor. Eso simplemente vai a depender do traballo da xente, do traballo político, etcétera, etcétera. A transparencia nin vai mellor por separado, nin que vayan xuntas. Simplemente hai que ser o máis transparente posible e dar a documentación, bueno, que se pide, e tanto se é a oposición como as administracións correspondentes, non? Por outro lado, bueno, eu falei aquí da memoria, da xustificación do paso da piscina a explotación de explotación a prestación, e non se comentou nada, porque nos informes eu dixen que isto non poidera chegar a velo, non? E falou dunhas cifras aí que se vai a mellorar, non sei, centos de miles, etcétera, etcétera, pero, bueno, pois eso son, ao fin e ao cabo, non son palabras que convenzan, nin cifras que convenzan, porque, da mesma maneira, tamén dixo que íbase mellorar a transparencia, a eficacia, a eficiencia, etcétera, etcétera. E iso, bueno, pois quedou aí todo un pouco no aire. E entón, bueno, o noso voto vai ser a abstención a todo isto, a este tema. Gracias, alcalde. Eu, cando vostede fala de beneficios, supoño que eu non vin o mismo documento que vostede veu. O documento establece que vai haber unha pérdida de 150.000 euros na xestión. Establece o documento que fixeron os técnicos de deportes, nos cuales hai unha pérdida por parte da piscina de Meicende de prácticamente 400.000 euros e unha ganancia de Arteixo de 200 e pico mil, o cual sale unha pérdida de 150.000 euros que vai ter que aportar o Concello, non? Porque unha das fórmulas que ten esta prestación de servicios é que non se corre risco. O que a empresa que colle a prestación de servicios vai cun beneficio industrial garantizado, e se hai pérdidas o Concello, como está facendo actualmente o Concello en Meicende. Se a piscina non dá, que non dá esa realidade, o Concello pon con cartos de todos pois esa diferencia. E iso que ben establecido pois neste informe que eu si leín e si analicei dentro das posibilidades que ten un concelleiro nunha semana ou 10 días poder analizar pois a documentación de todo un pleno
cun informe de máis de 300 páginas, non? Pois, nesa línea, pois, sí que estuve mirando as cuestións e esa pérdida, volvo a repetir, se nós apostamos porque a xestión non sexa por parte dunha empresa, municipalicemos, ou fagamos unha empresa pública, ou metámola dentro de Sumarte, ou tal, non digo que sexa o que eu elixo, pero se vostedes van nesa línea, fan, ora, sacala por vía de prestación de servicios única e exclusivamente por motivos que eu creo que, bueno, que todo o mundo ten na súa cabeza, eu creo que, para min, é un auténtico erro, porque ao final o concurso, o pliego, hai que sacarlo, se sacar en concesión, sacarían as condicións que foran necesarias. Eu vou a repetir, non se conta unha vez máis cos clubes deportivos, creo que non se fixo ben a fórmula de facer a nova piscina de Meicende e agora estamos pagando. Bueno, voy a hacer yo el segundo turno de intervención del Partido Popular y después cierro, ¿vale? Y voy a controlar también lo que son los tiempos. Bueno, no sé, yo estoy seguro que si el sistema elegido para la gestión de las piscinas fuera por concesión, esa intervención que hizo el portavoz del Partido Socialista hablando de la empresa adjudicataria de la prestación de servicios sería la misma que diría la concesión. Diría aquí públicamente que la concesión se le va a llevar Big One, que es la actual concesionaria. Estoy seguro, lo puedo afirmar. Ahora, presuponer que en una licitación pública, en un procedimiento abierto, donde participan técnicos municipales, funcionarios municipales, secretario e interventor, pues oye, al final va a ser ganador o adjudicatario asiña, oiga, pues usted, Rafael, Dios mío, menudo adivino. Y además nosotros, oye, y nos planteamos esta licitación en procedimiento abierto a todo el mundo, que además, oye, una prestación de servicios importante, oiga, que se presenten todas las empresas que se tengan que presentar y si gana la actual concesionaria, pues estará en su derecho, digo yo, estará en su derecho. No sé, lo vuelvo a decir, si fuera en concesión, sacamos la concesión pública y pues vuelve a ganar el concesionario actual, Big One, pues no sé, a lo mejor usted estaba más contento. Pero bueno, y ya apelar a lo que hay veces que sí que nos llama la atención. Apela a la construcción de la piscina, a los clubs, apela... Oiga, cuando entramos nosotros aquí en este gobierno, ustedes, Partido Socialista, que estaban gobernando, no fueron ni capaces de reformar la única piscina existente. No fueron capaces. Eso sí, tenían un remanente importante. Tenían dinero para poder hacerlo, lo que pasa que fueron totalmente incompetentes para ejecutarlo. Y era una reforma de la única piscina que se hizo. Oiga, el gobierno del Partido Popular no solo reformó la piscina de Arteixo, ahora estoy en el turno de cierre, no solo reformó la piscina de Arteixo, sino que la amplió. Le hizo 2 vasos, le hizo la remodelación completa, ampliación del gimnasio. Lo consiguió hacer el Partido Popular, lo consiguió hacer. Consiguió que mejoraran las condiciones para los clubs. Lo consiguió. Y no solo eso, lo consiguió. Habiendo una demanda en la zona norte, inició un proyecto para ejecutar una piscina y una zona deportiva en la zona norte. Lo consiguió. Y oiga, tiene también 2 vasos. Un vaso de piscina y un vaso también para iniciación. Es que lo hemos conseguido, que la prestación de servicio y cada vez, pues, oye, tendrá que ir captando más socios. Tampoco es nuestra obsesión tener ahí una piscina saturada de gente, ¿eh? No es nuestra obsesión, ¿eh? Nuestra obsesión o nuestra preocupación es dar la mayor calidad del servicio, en este caso, para los vecinos de Arteixo. ¿Qué queremos decir con esto? Para que los propios vecinos puedan entenderlo. Muchas veces recibimos quejas de que la piscina, el agua de la piscina de la concesión está fría. Sí, muchas quejas, ¿eh? ¿Y sabe por qué está fría? Porque sí, porque ahí es una concesionaria quien decide la temperatura de la piscina. Y la concesionaria dice que entre lo que marca el reglamento, oye, entre 27 y 31 grados, pues la pone a la más baja. En una prestación de servicio,
quien decide la temperatura de la piscina somos nosotros, son los vecinos quien lo deciden. Y quien decide que a lo mejor que en los vestuarios hace frío, y hace frío porque no quieren encender el aire acondicionado, porque cuesta mucho dinero, porque ellos tienen que pagar la luz y que tienen que pagar el agua, pues a lo mejor quien decide son los vecinos para que, oiga, que en el vestuario tampoco no haga frío. Y quien decide también a veces por el estado de mantenimiento de la piscina, después de 10 años hipotecados en una concesión, que habría que ver, pues oye, pues el estado de mantenimiento último, hay quien va a decidir, pues van a ser los vecinos de Arteixo. Y los vecinos de Arteixo van a decidir cuáles son las necesidades. Y los vecinos de Arteixo van a poder decidir si quieren modificar las clases, si quieren ampliar clases, si quieren variar clases. Oiga, y hasta los vecinos de Arteixo van a decidir, en este caso, que se usen las pistas de pádel. Que les recuerdo que la concesionaria actual nos metió una demanda de 500 y pico mil euros por no usar las pistas de pádel. ¿Sabe lo que hacen ahora? Bailes. Es así. Bailes. Modelo de gestión del Partido Socialista. Concesión, hipotecarse a 10 años y después, oye, si hay frío, seguramente si estamos gobernando nosotros nos echarán la culpa a nosotros. Ya advertimos nosotros que el modelo de concesión sería tremendo y tal, no sería... Oiga, aclárense ustedes. Siendo, en este caso, es la zona deportiva de agua, la piscina municipal más barata de toda esta área municipal. La más barata. Las tasas más bajas. Piscinas nuevas, con una prestación y un servicio de calidad. Y usted también protesta y le parece mal. Yo es que cuando veo los ayuntamientos del PSOE subiendo las tasas de la piscina, 37 euros, 37 euros el bono único. Oiga, de verdad, es que yo creo que háganselo mirar ustedes. Lo que no puede ser es que ahora le conviene criticar la prestación de servicio y nosotros estamos seguros que si sacáramos el régimen de concesión, el Partido Socialista iba también a criticar el régimen de concesión. Todo lo que haga en este caso el Gobierno, que creo que tenemos una contrastada trabajo porque hemos puesto en funcionar la segunda piscina del norte, pues para usted todo lo que haga el Gobierno, mal. Y oiga, y de verdad, dejemos en este caso que discurran los procedimientos de licitación, adjudicación y ver y valorar si el modelo elegido, porque además la prestación de servicios, lo que cambia es que no hipoteca durante 10 años. No es a tan largo plazo. Es decir, que en algún momento, si vemos que la prestación de servicio puede dar algún problema, se puede revertir, se puede hacer concesionado. Ahora, lo que ya es el despiporre, es que pretendan municipalizar la piscina. Yo creo que, Dios mío, aquí hay que municipalizar todo, de boquilla, porque después, cuando tienen alguna responsabilidad de gobierno, cuando gobiernan en algún sitio, ustedes no municipalizan nada. Entonces, bueno, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto sexto. A aprobación se procede da participación na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, do POS adicional 4-2025 da Diputación Provincial da Coruña. Intervencións, Noé? Bueno, neste punto simplemente manifestar o noso voto a favor, nada máis, gracias. Sí, ben, pois traese aquí, bueno, a debate o Plan Provincial de Cooperación, o que é chamado POS adicional 2025, e entendemos que o Goberno, según a documentación, vai remitir todo o montante que supón que son casi 550.000 euros, vai nos remitir todo a gasto corrente. Entendemos, bueno, que se aforramos gasto corrente, o goberno local poderá aforrar estes cartos para realizar investimentos, obras e dar mellores e máis servizos. Entendemos eso e por eso o noso voto vai ser favorable. Sí, o noso voto evidentemente vai a ser favorable.
agradecerlle unha vez máis a Deputación da Coruña pois a súa forma de repartir os fondos que ten a súa disposición para os concellos da provincia, que, como xa dixen en outras ocasións, pois cada ano son máis e cun reparto máis obxectivo. Neste pos adicional sumamos outros 550.000 euros, que é o cuarto pos adicional e que xa suma máis de 1,5 millón de euros, nada que ver co reparto que facía o goberno do Partido Popular daquela con Diego Calvo e Carlos Calvelo tamén, que estaba no goberno, que repartía fondos a discreción e só un mínimo se facía con criterios obxectivos, algo que, por certo, se segue a facer en diputacións gobernadas polo Partido Popular, o caso de Ourense, onde os fondos se reparten desta maneira. E si, como non se abren os debates e non se pechan, si me gustaría dicir unha cousa. O goberno anterior, que, por certo, gobernou xa fai... Vostede vai a facer 16 anos xa cando acaba esta legislatura. Vostede que decía que só iba a estar 8. E Rajoy, pero si Rajoy... Vostede que decía que só iba a gobernar 8, pero vai a facer 16 anos. E vou dicir unha cousa. É certo que aquel goberno non foi capaz de reformar a piscina, pero é certo tamén que non tiña maioría, que o Partido Popular e o BNG votaban en contra sistemáticamente. Vostedes facían a campaña electoral para logo que vostede recollera esa maioría absoluta que lle chegou de balde, evidentemente, por este tipo de cuestións. Pero, bueno, son augas que non moven muiños. O que sí é a coherencia. Ano 2014. El PSOE Arteixán pide que se pare a gestión da piscina para que se faga unha gestión pública. Isto é o que opinamos no ano 2014. Non mentimos a ninguén. Nós seguimos na mesma línea que plantexamos no ano 2014, e volvo a repetir. Nós non temos nada en que as cousas tamén se leven por vía dunha concesión privada. Se é o caso e a mellor xestión, pois tamén pode ser oportuno que se fagan nalgúna situación. O que está claro é que vostedes están facendo as cousas, e volvo a repetir, vostede di que son mago, é curioso, mago non son, pero dificilmente me vou a equivocar cando digo que esta prestación de servicios a vai a levar a xiña dentro duns meses, porque vostedes é curioso, pero vou a repetir, esta empresa é curioso, ten 7 ou 8 contratos xa no Concello de Arteixo, e gana aqueles que ten a mellor oferta económica e aqueles que non ten a mellor oferta económica. Miren vostedes e analicen os pliegos e as mesas que eu o vin. E tamén incluso gana cando non ten solvencia técnica. E ten que ser outra empresa que denuncie, vostedes se dan conta e dicen, coño, esta empresa non ten solvencia técnica, pero non o detectaron anteriormente, tuvo que haber unha denuncia previa. Entonces, mira, hai cousas que pasan e que son unha realidade que non sei, xa lle gustaría a vostede ser Pedro Sánchez. Xa lle gustaría a vostede ser Pedro Sánchez. Hombre, José eu estou dicindo o que estou dicindo e sostener. Le faltan creo que teño, vostedes fan, vostedes son os heredeiros de Pose, nada máis. Aquí na tal, señores do Partido Popular, non vayan vostedes de tal que vostedes manteñen o goberno sin vergüenza como Mazón, teñen o señor Montoro aí, e non hai máis que ver, un Partido Popular que defende a Ayuso coa súa parella defraudando a Hacienda e os cartos de todos e todas. Pero, bueno, vostedes dan leccións, dan leccións de... Teñen sempre que dar leccións de ética. Son moi curiosos de leccións de ética. Por lo tanto, vou repetir, si vostede, o caso Coldo é unha desgracia, sin dúbida, pero esos personaxes están todos fora do partido. E outros siguen no seu sitio. Esa diferencia de actuar, cando se detecta un corrupto, se lle bota a rúa e que se vaya a justicia encima. E outros, curiosamente, teñen os corruptos. Tiñamos al POS si podemos, hombre. A nosotros ni nos va ni nos viene, ni Coldo, ni Cerdá, no vamos a solucionar nada de eso, venga. Estaba no meu tempo, que non había acabado. Unha persoa que probablemente sexa honrada e que facía o mismo que facían as mulleres do señor Rajoy e as mulleres do señor Aznar, porque tamén tiña asistente e tiñan todas as súas actividades. Que diferencia hai? Que hai algúns jueces que, por desgracia, están facendo política, están actuando ao mandato daquel señor Aznar que decía vostedes actúen, hai que actuar todos. Están indo a por cuestións que tal, pero siga vostede abrindo debates. Non hai ningún tipo de plan. Podemos falar de todo o goberno do señor Aznar que estuvo todo sentado no banquillo. Podemos falar vostedes o que queiran. Se acabou el tempo, venga. A ver, lo vuelvo a decir, nosotros
desde aquí no vamos a poder solucionar ni los problemas de Coldo, ni de Cerdán, ni de Ábalos, ni del hermano de Pedro Sánchez, ni de la mujer del presidente Sánchez, nosotros, ni de Ayuso, ni de Montoro. Nosotros desde aquí no. Nosotros sí que es verdad que no queremos parecernos a Pedro Sánchez. No. Estoy en mi turno. No. Con lo cual, lo vuelvo a decir, para nosotros, oye, creo que sí que debemos centrarnos en lo que es la política municipal. Sí que... No, pero si fue Martín. Pero bueno, Martín, vamos a seguir, que si no, no acabamos. Aquí cada uno el debate hace lo que quiere y lo vuelvo a decir. No lo vamos a arreglar, no vamos a arreglar la corrupción del PSOE, no vamos a arreglar lo del Peugeot, no lo vamos a arreglar, nosotros no. Ni la corrupción del PP, ni el tema de Montoro, y si se quiere ir a cuestiones de Aznar, a nosotros esos temas no nos interesan. A ver, centrémonos, por favor. Ahí tienes razón, centrémonos. Sí que, oye, pues nos vamos a, en este caso, pues a centrar en el POS. Y efectivamente, agradecemos a la Diputación que el dinero que le corresponde a los concellos, que se lo dé a los concellos. Y agradecemos a la Diputación, entidad o administración sin deuda, sin préstamo y con una tesorería en caja, que si hiciéramos los números que hizo usted en el anterior préstamo, 315 millones de euros en caja sin usar de remanente, pues no sé, yo creo que... ¿Cuánto dijo antes que salía cada habitante el préstamo aquí en Arteiza? 30 euros. Yo creo que aquí sale a 3.000 euros por habitante de la provincia, que está en la Diputación sin usar. Terrible. 3.000 euros, que está ahí, que no se puede reinvertir en cada... Y oiga, sí que es verdad que el POS adicional, es, lo vuelvo a decir, dinero de todos los vecinos, no es dinero de la Diputación. En este caso se decide dedicar a gasto corriente y que nos permita a nosotros, pues, poder liberar para otras inversiones. Pero claro, critican aquí, pero no critican la Diputación. ¿Noé? Bueno, simplemente, igual que os demais compañeiros, agradecer a Diputación os cartos que lle proporciona o noso Concello neste POS para mellorar a vida de todos os nosos veciños e veciñas, sin deixar de recordar que únicamente os cartos que nos corresponden por número de poboación, nada máis, non nos dan nada que non sexa noso. Igual que son os cartos de todos cando o Concello de Arteixo fai obras para os nosos veciños, favorecendo igualmente a vida deles. Son cartos de todos nós, non son cartos nin do goberno do PP nin de Carlos Calvelo. Hai que ser realista e non hai que mezclar cousas que únicamente confunden a veciñanza. Os cartos que nos dá a Diputación, evidentemente, son de agradecer, porque, como di Martín, noutras épocas había outro tipo de reparticións, pero, cando se fan as cousas ben, ou se intentan facer ben, son únicamente os cartos que nos corresponden por o número de poboación que ten o noso Concello, ni máis ni menos. Gracias. Xurxo? Sí. Ben, eu casi non iba a intervir nesta segunda oportunidade, non? Pero sí que hai que aclarar certas cousas que dixo o señor alcalde. Estes cartos non son do Concello de Arteixo, son da Diputación, que é unha administración pública que recibe, digamos, os seus cartos, ten os seus cartos, e recibe esos cartos que os traslada aos municipios, pero non son do Concello. Non son do Concello, porque a Diputación, se quixera, podería baremar e facer outras fórmulas para entregar eses cartos. E poderían recibir máis nin menos, porque estes máis de 500, casi 550.000, perdón, espera, que xa me perdín en a cantidad, pero eses máis de medio millón de euros que vostede vai destinar a gasto corrente poderían ser
máis ou menos dependendo da baremación que faga ou que faría esa administración. Por tanto, vostede solicita o POS. Por tanto, non pode dispoñer deses cartos porque son doutra administración. E vostede sábeo perfectamente. Vostede sábeo perfectamente. E se a Diputación ten un remanente de tantos millóns como vostede di 350 millóns, 315. Sí. Pois se a Diputación ten ese remanente é porque os 92 ou 93 concellos da provincia non executaron aínda as obras e non foron entregados. E sábeo perfectamente. Por tanto, non é un remanente, un depósito, unha bolsa que teña aí a Diputación. Tamén depende en grande medida dos municipios. E sábeo perfectamente. E volvendo ao tema que nos ocupa, vamos a votar a favor porque entendemos que independentemente de se vostede propuxera obras, servizos ou gasto corrente, evidentemente van ser unha axuda moi importante para seguir avanzando e progresando neste concello de cara aos habitantes do noso municipio. Martín? Sí, estou de acordo que os cartos da Diputación Provincial son dos cidadáns de toda a provincia, os do Estado son de todo o Estado, os do Concello son de todo o Concello. Pero aquí a única realidade é a que dan os números, e por iso ven o meu discurso. No orzamento do ano pasado, na discusión, eu decía, en transferencias directas, é dicir, en este tipo de plans, a Diputación lle presupostaba 1.295.000 euros, era o que temos nos nosos orzamentos para Arteixo, que, por certo, van 1,5 millón, porque se van asumando os pos adicionales. E o que digo é, isto este ano, claro que son cartos de todo, pero depende de como se repartan, señor alcalde. Quero recordarlle que no 2015, con vostede gobernando na Diputación, se transferían 250.000 euros. Se pasou de 250.000 euros no último goberno de Carlos Calvelo con Diego Calvo a máis de 1,5 millón no ano 2025. Polo tanto, o que digo é que hai formas diferentes de gobernar e hai formas diferentes de dar os fondos. Os cartos da Diputación son para, evidentemente, para darlle solucións aos problemas que teñen os concellos, sobre todo os concellos pequenos. Pero a realidade é que estes plans van abordando cada vez un maior número de cartos que ten a súa disposición a Diputación cuns criterios obxectivos para poder distribuílos. E creo que isto é algo positivo para todos e todos os concellos. E volvo a repetir, non é o mismo que vostedes facían no ano 2015, que o pode ser unha cousa moi pequeniña, ou o mismo que fai a Diputación de Ourense, que sigue dando cartos, pois con criterios subxectivos de que o presidente quere beneficiar a este alcalde ou este outro. Esa é a realidade. Cando son criterios obxectivos, o Concello de Arteixo vai a ter 1,5 millón de euros, goberne Carlos Calvelo, goberne Suso Couto. Igual, exactamente igual. Porque isto eu creo que é a forma xeitada de funcionar nunha administración pública. Vou repetir que vamos a votar a favor deste punto. Lo mismo que antes. No sé, yo creo que esto es una cosa interesantísima para los vecinos de Arteixo, en el sentido de que desde aquí se critica pues el reparto que hace la Diputación de Ourense. Reparto de la Diputación de Ourense para favorecer a determinados ayuntamientos. ¿Y la Diputación de Lugo? La Diputación de Lugo que reparte el dinero con un sesgo político brutal, la mayor parte nominativas a dedo. No, que va, mi madre. Pregúntelo a los compañeros del PP de la Diputación, que están escandalizados. Claro, para ponerlo un poco en el contexto, es la Diputación de Pontevedra, ¿no? Hasta el 2023, gobernado por el Partido Socialista, repartía a dedo, a dolor, Dios mío, lo que hacía, y si no, pregúntele también a lo que son los alcaldes, repartía a dedo, a dolor, la presidenta Carmela Silva, mandada por Abel Caballero, hacía auténticas, había concellos que no recibían nada porque tenían ese sesgo político, y en este caso, vamos a decir así, de revancha por parte de Abel Caballero, que era terrible. La Diputación de Pontevedra, la Diputación de Lugo, gobernada por... Claro, de verdad que es
que a los vecinos de Arteixo les aporta muchísimo. El debate de siempre, ¿y tú más? ¿Y tú más? Si gobiernan uno, gobiernan otros. Aquí nos vamos a... Mire, cuando gobernaba la Diputación de La Coruña el Partido Popular, tenían 100 millones de euros de presupuesto. Cuando gobernaba el Partido Popular, Cuando está gobernando ahora el Partido Socialista, tienen 215 millones de euros. Hombre, también, si doblan el presupuesto y tampoco no dan más dinero a los concellos, es que yo, de verdad, es que es hacernoslo mirar. Sí, 7 veces más de presupuesto que tiene, porque no es lo mismo... Mire, nosotros llevamos haciendo ejercicios presupuestarios desde el 2011. Oiga, de tributos del Estado, en comparación a lo que recibíamos en el 2011, a lo que recibimos ahora, es lo doble. También la recaudación del Estado aumentó, lo que son los impuestos aumentaron, lo que le corresponde al concello de Arteixo y a todos los concellos es que aumentaron. Es que aquí es el mismo hecho. Yo, como comprenderá, yo también sé cómo se dan aquí las subvenciones en la Diputación. Hasta Oleiro sabe cómo se dan las diputaciones en la subvención. La subvención en las diputaciones. Hasta a Carballo sé cómo le dan las subvenciones a Carballo. Y al gobierno. Sé, pues oye, gobierno del Partido Socialista, gobierno municipal del Partido Socialista, 400.000 euros de subvención. Gobierno del Partido Popular, 80.000. Y gracias. A ver, hombre, yo creo que, lo vuelvo a decir, el planteamiento principal que tiene que ser aquí es que reconocer que el dinero de la Diputación es dinero de los vecinos de Arteixo. Igual que dice usted, que los presupuestos municipales también son dinero de los vecinos de Arteixo que decidimos nosotros invertir. En el caso de la Diputación, no, pues por gracia de alguien, pues te da, ¿no? Que lo dijo Surso, la Diputación podría variar los baremos de otra forma. Hombre, sí. Lo que hace la Diputación de Lugo. Efectivamente. Sí. No, pero nosotros ahora no gobernamos. Nosotros ahora no gobernamos la Diputación. Con lo cual que yo creo que es muy importante en ese sentido que la agilidad de la Diputación a la hora de repartir los fondos, porque sí que esos 315 millones de euros en caja, parte son de los concellos, es verdad que tenían que hacérselo mirar por qué se tarda tanto en ejecutar las obras de los propios concellos, que es terrible todas las tramitaciones administrativas que hay, y luego que parte es remanente también, parte también en este caso es por la poca ejecución de la propia Diputación. Pero esto es una realidad, esto no es decir nada que no sea evidente. Con lo cual, bueno, pues por supuesto que nosotros agradecemos el POS a la Diputación, lo agradecemos, estamos en nuestro derecho y procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Sí, ¿no? Sí. Punto séptimo. Ratificación da adenda a un convenio de colaboración entre a exma Diputación Provincial da Coruña e o Concello de Arteixo para a financiación de infraestructuras como consecuencia da cesión do polígono de Sabón ao Concello de Arteixo. Bueno, simplemente decir que isto xa se trouxo a un pleno anterior, que o noso voto, nese caso o convenio PISA, foi favorable, e isto simplemente é unha ratificación do convenio e o meu voto vai no mesmo sentido. Nada máis, gracias. Sí. Bueno, como é unha continuación un pouco do punto anterior, vamos a matizar tamén algunhas cousas. Claro que os que gobernan na Diputación poden crear programas, poden variar os programas, programas como o POS, que en algún momento foi creado, porque en algún momento non existía o POS, pero noutros momentos, cando foi creado, xa existiu. Entón se aplicaron os baremos, que van matizando, variando, dependendo da demografía de cada concello e demais cousas, etc. Como fai vostede aquí, igual, ou non se traen modificacións aos programas de subvención, non se traen modificacións a... Claro que se fai, non lle vexo eu
ese argumento tan en contra da Diputación. Pero, bueno, polo que respecta á adenda, bueno, xa digo que o noso voto así de inicio vai ser favorable, obedece a un acordo, ademais, foron aprobadas pola Comisión de Seguimento, que ademais é do 30 de xullo deste mesmo ano. Entón, bueno, pois as dúas partes, tanto o Concello como a Diputación, están de acordo nesta adenda e así se deben facer as cousas. Non sei se se lembra cando vostede estaba, vamos a decir en palabras suaves, enfurroñado coa Diputación, vamos a decirlo así, e que botaba peste contra o seu presidente e tal. Nós aquí, e eu en particular, lle teño dito que esa non é a maneira de facer política. A maneira de facer política non é enfrentándose a outras administracións, senón que é debatindo políticamente, porque para eso somos políticos que estamos aquí. E a vostede tocoulle gobernar e xestionar e administrar o Concello de Arteixo. A confrontación non beneficia ás persoas de Arteixo, ás xentes de Arteixo, nin a ninguén. Na confrontación, todos sempre saímos perdendo. E por iso, todos estes acordos de adendas, de reunirse políticamente, decía eu hai meses que se tiñan que reunir, facer unha mesa técnico-política, pois a eso me refiro, que na discusión, no debate político, todos nos podemos entender, pero na confrontación non. E alégrome de que, bueno, que se cheguen a acordos na Comisión de Seguimento do Polígono de Sabón, e o noso voto, xa digo, vai ser favorable. Sí, recalcar eso, a necesidade de colaboración entre administracións para poder chegar a acordos beneficiosos para toda a ciudadanía. Eu creo que ese é o mecanismo oportuno para comunicarse entre administracións, e creo que dai se conseguido moito máis que de facer simplemente batallas a veces que non teñen moito sentido. Creo que xa falamos deste cambio no convenio, que é beneficioso para o noso Concello, por lo tanto está ben que sexa así. E volver a repetir, porque creo que eu estou falando de datos, señor alcalde. Eu non falo de outras administracións, se quere, tamén traería datos, porque, por desgracia, os teño. No ano 2015, a Diputación tiña 170 euros de presupuesto, datos oficiais. A día de hoxe, ten 240, é dicir, ten 1,6%, o sea, como se multiplicaras por 1,6. No 2015 o Concello de Arteixo recibía 250.000 euros. No 2025 recibe máis de 1,5 millón, que significa 7 veces máis. Entonces, vostede, o que nós queremos decir é que a Diputación de aquela utilizaba un reparto que non era criterios, había unha pequena parte, o pos era moi pequeno, e se utilizaban poucos criterios obxectivos para repartir os fondos. E o resto se daba, como vostede di, en convenios nominais, en obras que se facían a discreción por orden e mando dese presidente da Diputación e tamén, evidentemente, daqueles que o acompañaban, que un deles era vostede. Agora, evidentemente, sigue habendo algunhas partidas que síguense dando por vía de convenios nominais, pero o curioso é que o POS creceu exponencialmente e cada vez se reparten máis fondos de forma obxectiva. Os cartos da Diputación non son do Concello de Arteixo. Os cartos da Diputación son dos cidadáns da provincia de A Coruña. E vostede saberá, e supoño que compartirá conmigo, que as Diputacións, se teñen un sentido para existir, é para, sobre todo, apoiar e axudar aqueles concellos que máis problemas teñen, aqueles concellos pequenos que están sufrindo moitos problemas. Ese debe ser o principal obxectivo de funcionamento da Diputación da Coruña, evidentemente, sin olvidar o resto dos concellos. Tamén é certo. Por lo tanto, a Diputación pode repartir entre os cidadáns da provincia do xeito que crea convinte a súa maioría política. E nesa forma de actuar, está o repartir máis entre os concellos con criterios obxectivos ou non facelo. E volvo a repetir, no 2015 se facía moito menos e agora se fai moito máis. E por iso me felicitaba dese xeito de comportarse. Algo que sucedeu tamén nas Diputacións de Lugo e na Diputación de Pontevedra despois dos gobernos de Louzán e de Cacharro, que se aumentaron moitos fondos que se dan de forma obxectiva. Isto, se quere, facemos un monólogo e vostede e eu, diante dos medios de comunicación, debatimos con datos encima da mesa e eu podo demostrar, así como a Diputación de Ourense non o fixo. Non sei se o está facendo ahora con Luís Menor, non o sei. Con Baltar non o fixo.
Por lo tanto, eu creo que os cartos de todas as administracións son dos cidadáns a cales representan. A diferencia é como se invirten e como se manexa. Bueno, yo, monólogo de la Diputación, yo voy a ser más radical. Me gustaría que la Diputación no diera nada al Concello de Arteixo, nada. Que no haya ningún criterio de reparto, ninguno. Que de esos 215 millones que tienen de presupuesto que aumentaron, de verdad, no le den nada al Concello de Arteixo. Pero sí que me gustaría que, oye, que atendieran sus vías municipales, sus vías provinciales. Me gustaría que, en vez de darnos el POS de 500.000 euros para, en este caso, gasto corriente, arreglaran la carretera de Suevos. Me gustaría que, en vez de darnos el POS, arreglaran la carretera que va desde o que faltaba a Uses. Me gustaría que arreglaran también la carretera de Barrañán. Me gustaría que arreglaran la carretera de Armentón. Me gustaría que arreglaran también la carretera de Loureda. Me gustaría que arreglaran la carretera que va a Callón. No nos den nada, francamente. A lo mejor es una postura muy radical por parte del Concello de Arteixo, pero lo único que le pedimos, dentro de su generosidad, es que, oiga, arreglen su competencia. Arreglen su competencia. Porque no 2015 se facía moito menos e agora se fai moito máis. É verdade que tamén agora hai máis recursos, pero bueno, tamén hai que reconocer que se dá máis dinero a los ayuntamientos y se actúa menos donde es su propia competencia, que son en las vías provinciales. Pero eso no é. No, Xurxo. A ver, vostede pode ser moi radical. Ou, bueno, xa lle gustaría ser moi radical, porque se fose radical, diríalle a Diputación que non... Que non existiera, ¿no? Como vosotros. No. Como? Bueno, eso entre outras cosas, pero diríalle este ano mismo, mire, non queremos €500.000 de euros. No. Queremos que hagan sus carreteras. Si hubiera ese cumplimiento... Son 550.000 ou casi, me parece. Entón, bueno, pues se fose radical de verdade diríalle eso, pero vostede de radical ten pouco e a verdade é que, bueno, pois este é un tema xa de debatir por debatir, porque, bueno, entendemos que, como lle dixen, que bueno, que a adenda, que é do que se está a falar, bueno, pois está ben chegar a acordos e está ben que na comisión de seguimento pois se debatan estas cosas e se cheguen a acordos, evidentemente. Home, eu, se for alcalde, non me gustaría renunciar a eses fondos tan sustanciais de máis de €1,5 millón de euros que redundan en beneficio para todos os veciños, sexa en gasto corriente ou en obras. Incluso, vostede dice que non quere esos cartos e que quere que arreglen as vías. E o mete dentro do debate do que se facía no 15 ou 25. E por que no goberno de Diego Calvo non se arreglou a estrada de Suevos? Porque eu non recordo que se arreglara a estrada de Suevos, nin a estrada de Morás. Entonces, evidentemente todos estamos de acordo en que, por certo, a obra de Suevos que está en procedimento e que está en vías de poder realizarse. Nós estamos de acordo en que a Diputación teña as súas vías en correcto estado e que se traballe nelo. E tamén que reciban, pois, este, como decía, €1,5 millón de euros que vai recibir o Concello de Arteixo en fondos repartidos de xeito obxectivo, que, volvo a repetir, eran 250.000 no ano 2015. Eu creo que, ao final, a Diputación o que ten a función, vamos, isto é un debate máis amplio, é, sobre todo, atender a esos concellos pequenos, volvo a repetir, todos aquí moitas veces debatimos sobre certos concellos que non teñen capacidade económica para soportar nin os servicios básicos, e, por tanto, a Diputación, que é unha das cousas que está facendo, porque cada vez se pode meter máis en gasto corrente, cada vez hai máis programas de atención social, de atención de emprego, está un pouco, por decirlo así, implantando programas para axudar os concellos que non poden soportar a carga económica que teñen. De feito, hai concellos que en inversión o que fan é
o que lle dá a Diputación, ni máis ni menos, e logo, evidentemente, tamén pois, darlle unha parte tamén a aqueles concellos que non teñen esos problemas, pero que tamén teñen, evidentemente, que participar nesas inversións da Diputación. Eu creo que, volvo a repetir, como decía antes, que a colaboración e o diálogo saca frutos. O conflito do sí porque sí nunca soe salir. Bueno, y sigo matizando mi propuesta radical. Yo no estoy diciendo que los vecinos pierdan el dinero de la Diputación del POS. Oiga, pero sí que les hacíamos el cambio de que el POS que nos destinan este año que dedicaran a arreglar sus carreteras. Sí, no, ya se lo dije. Es más, es que sí que hemos llegado a un acuerdo con la Diputación, fíjense, para que, en este caso, tenga que ser, pues oiga, el Concello de Arteixo de sus recursos, no de lo que da la Diputación, no de la beneficencia de la Diputación, pues de sus recursos, pues tiene que, en este caso, hacerse cargo y arreglar y hacer la senda que va de Herbedíns a Barreiras. Y es más, de los recursos de los vecinos de Arteixo tenemos que hacer también la continuación de esa senda que va a ir de As Barreiras hasta o Foxo. Y eso lo va a hacer el Concello y lo va a pagar el Concello. ¡Guau! ¡Qué magnificencia el POS! ¡Qué generosidad en el POS! Es más, es que incluso con los recursos del Concello, vamos a hacer el arreglo de la senda, en este caso de la estrada, que va desde el Rozas ao que faltaba, carretera de competencia de la Diputación. Y es más, con esos recursos, con los recursos de los concellos, también vamos a tener que arreglar a continuación lo que son las aceras y las sendas que van desde o que faltaba hasta Uses. Es que si no, no hacían la de Suevos. Pues no sé. Qué generosidad por parte de la Diputación. Qué generosidad. Oiga, su casa, la casa de la Diputación, que tiene que ser mantenida por la Diputación, pues se la tenemos que arreglar nosotros en el 50%. ¿Por qué? Porque si no los hacemos, pues vamos a tener un día un problema de seguridad vial en Loureda, vamos a tener un problema de seguridad vial en Barrañán, vamos a tener un problema de seguridad en el... Pero bueno, eso no se cuenta, ¿no? Eso no se dice. ¡Qué generosidad por parte de la Diputación! Yo, de verdad, sinceramente, prefería que no me diera nada en el 25 y que arreglaran sus carreteras. Nos quitaría un montón de trabajo porque aún encima tenemos que asumir nosotros el trabajo, la licitación y la ejecución, pero sabemos que si no lo hacemos nunca se va a arreglar. Y es más, seguramente si no lo hiciéramos seríamos criticados por parte del Partido Socialista diciendo que ¿cómo están las sendas de la Diputación? No lo sé. Muchas dudas. Y sí que yo reconozco que la confrontación no beneficia y la injusticia tampoco. Y la Diputación, que ya es un tema superado, ha cometido una de las mayores injusticias con este Concello cuando fue el tema de denunciarnos por la venta de la parcela 24. No es confrontación, es una injusticia, es un daño al Concello de Arteixo. No, mira, es la segunda intervención mía que tengo 2 minutos y yo cierro 3 y tengo aquí, estoy en 1.07, ¿eh? No, pero acabé los 2, ahora estoy en el turno de intervención de los 3. ¿Vale? Y acabo, si no está aquí el secretario, para certificar. Entonces, cuando se produce una injusticia, se produce un daño intencionado al Concello de Arteixo, además motivado por otro partido político, que ya no está presente aquí, pero motivado por otro partido político, bueno, pues sí, vamos a la confrontación, decimos las cosas como son, decimos la realidad y bueno, se soluciona, que también hay que reconocerlo, pues en este caso, en una reunión pidiendo y reconociendo ambas partes los errores. Y para nosotros, para Arteixo, que ambas partes reconozcan los errores es de agradecer. Y cuando a lo mejor yo le digo al presidente de la Diputación que me he equivocado y el presidente de la Diputación me dice a mí que también se ha equivocado, pues eso es como se busca la solución. Y se busca sobre todo, en este caso, poder avanzar para un futuro. ¿Que no estaremos de acuerdo en muchas cosas? No estamos de acuerdo en muchas cosas. Pero por lo menos hay ese cauce de diálogo y sobre todo que siempre lo hemos trasladado así, en este caso, que vean el esfuerzo que ha hecho el Concello de Arteixo porque, lo vuelvo a decir, la mayor parte de las carreteras de titularidad de la Diputación las ha arreglado Arteixo
con sus recursos, no con los recursos de la Diputación. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto oitavo. A aprobación se procede do cambio de uso dotacional da parcela DZV do Plan Parcial Zapateira 1, Urbanización Montegolf. Bueno, simplemente decir que neste punto hai unha ratificación de erros á hora de haber transcribido o texto, simplemente hai que volvelo a votar, o noso voto no anterior pleno foi favorable, neste tamén o vai a ser, é un cambio dotacional das parcelas de Montegolf para que poida desarrollarse a zona deportiva, nós xa dixemos anteriormente que estábamos de acordo e así o mantemos. Gracias. Sí, da mesma maneira entendemos que é un erro que hai que volver a votar para, bueno, pois, darlle oficialidade a esa nova proposta e que, dada a trascendencia deste erro, pois, e por seguridade xurídica, como pon a documentación, pois hai que volver a votalo e nada, e decir que o noso voto vai ser favorable. Sí. Gracias. Bueno, igual non estábamos tan tolos no pleno pasado cando este que lles falaba se decía que nas peticións que pedía a Xunta de Galicia para subsanar con respecto a documentación nos decíamos, pero se no documento non cambia absolutamente nada. Foi algo que expuxen aquí porque estudiei o expediente. Bueno, a realidade, neso nos congratulamos, é que había un erro e se estaba volvendo a mandar o mismo documento a Xunta de Galicia. Por lo tanto, unha vez subsanado o erro e tendo en conta que esta actuación é beneficiosa para os veciños, vamos a votar a favor. Nada, en este caso, oye, Martín, tienes toda la razón. Tú ya lo advertiste en el pleno anterior y nada, agradecer también que lo advirtieras porque fue también la base que también después nos diéramos cuenta y traemos aquí a ratificación. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto noveno. A aprobación se procede do novo regulamento do Fondo de Acción Social para Persoas Traballadoras do Concello de Arteixo. Bueno, neste punto trátase o novo regulamento do Fondo de Acción Social para Persoas Traballadoras do Concello de Arteixo. Modifícase o regulamento cunha modificación bastante salientable para nós, a cal compartimos, que é o reparto de axudas sociais para os traballadores do Concello que así a soliciten. Anteriormente a repartición tiñana distribuída dun xeito e agora neste novo regulamento distribúen a repartición desas axudas en función da renta per cápita. Como dixen, é algo co que nós estamos totalmente de acordo. Despois tamén se fan modificacións de redacción axustándose ás actualizacións, pero o máis notorio é o que comentei, é o da repartición destas axudas que vai en función da renta per cápita, que para nós é bastante xusto, non? Polo tanto, o noso voto vai ser favorable, nada máis, gracias. Sí, no mesmo sentido tamén do que xa se está falando, a proposta é conxunta, tanto no Concello como se deu lugar na Mesa Xeral de Negociacións, que foi aprobada por unanimidade. Se os traballadores e os seus representantes están de acordo e o Concello está de acordo e os informes son favorables, evidentemente que decir nós, non? Pois evidentemente ese regulamento do Fondo de Acción Social, que ademais ten uns baremos ahora moito máis en función da renda, pois son benvindos e o noso voto tamén vai ser favorable. Sí. Isto nace dun acordo, evidentemente, na mesa de negociación cos sindicatos, aquí se di que por unanimidade. O cambio máis sustancial que creemos que está ben é que en vez de repartir dun xeito lineal se faga dunha forma máis proporcional e máis equitativa para os traballadores de Arteixo. Por lo tanto,
tendo en conta que nos parece unha medida que é oportuna e que os sindicatos, que son os representantes dos traballadores neste Concello, están de acordo, pois votaremos a favor. Pues acuerdo unánime de los sindicatos, procedemos a la votación. ¿Vale? ¿Votos a favor? Punto 10º. Moción do Grupo Municipal de non adscritos relativa á Estrategia de Xestión, Control e Erradicación do Plumeiro da Pampa. Bueno, estrategia de xestión, control e erradicación do plumeiro da Pampa. As plantas de xénero cortadoira axústanse á definición da especie exótica invasora en España, posto que foi capaz de establecerse nun ecosistema ou hábitat natural ou seminatural e supón un axente de cambio e ameaza para a diversidade biolóxica nativa, xa sexa polo seu comportamento invasor ou polo risco de contaminación xenética. Teñen unha gran capacidade invasora e transformadora do medio, afectando a espazos protegidos e hábitats de interese comunitario de zonas costeiras e sistemas fluviais. En concreto, a especie cortadoría selloana converteuse nun problema de emerxencia ecolóxica en case todos os países do mundo. Ocupa todo tipo de ambientes, tanto naturais, bordes de marismas, dunas, bordes de bosque, pasteiros, etc., como invertidos, prados de sega malmantidos, noiros, cunetas, rotondas, etc. O principal problema que expón as especies deste xénero é a súa elevada capacidade colonizadora. Deste xeito, por competencia, pode desplazar a flora autóctona, afectando gravemente aos ecosistemas e a especies autóctonas. Algúns dos impactos que produce a especie poden ser que disminuye a diversidade e a calidade forraxeira dos pastos, produce grandes cantidades de materia inflamable, aumentando o risco de incendio, disminúe o valor paisaxístico e limita o uso recreativo do terreo, especialmente en áreas naturais. En xeral, altera os servizos ecosistémicos que ofrecen os hábitats que ocupa. Supón tamén un impacto económico debido aos gastos de control e erradicación da especie que inclúen a restauración de hábitats. Afectan a saúde humana segundo proxectos de investigación que se están levando a cabo, constatouse un incremento nos casos de alerxia respiratoria en época de floración da planta. Somos coñecedores de que o noso concello está en gran parte do seu territorio invadido de plumeiros de pampa, xa non só na zona costeira, senón tamén na zona interior. Cada vez son máis os lugares do noso concello que se ven afectados por esta especie invasora, que se expande sen control. As empresas que se dedican á limpeza de cunetas e beirarrúas, tanto da rede de autoestradas de outras administracións como as do propio concello, non están a facer correctamente o seu traballo con respecto a estas especies, xa que non arrincalas de raíz, o que están a provocar é que esta especie aumente coa súa expansión de sementes. Isto todo sen falar na situación na que se atopan as zonas próximas aos areais, as parcelas cercanas ás vivendas, os montes e un largo etcétera de lugares do noso municipio que a día de hoxe xa están totalmente invadidas desta especie. Somos conscientes que dependendo do lugar onde se atopan será competencia dunha administración ou doutra, pero independentemente de a quen lle corresponda asumir esta xestión, control e erradicación, ou igual que o correspondente gasto que provoca, o goberno municipal ten que tomar as medidas oportunas para combater algo que afecta directamente o medio ambiente do noso concello. Por todo anteriormente, solicito que a Consellería de Medio Ambiente do noso concello cumpra cas súas obrigas e leve a cabo unha estrategia de xestión, control e erradicación do plumeiro da Pampa, así como tamén faga coñecedores ás administracións correspondentes da situación que está a provocar esta especie invasora en zonas que son das súas competencias. Gracias. Ben, nós estamos completamente de acordo con esta moción. Nos, aínda que xa hai tempo que non traemos a pleno este tema, nos acórdome que xa trouxemos non só neste caso ao plumeiro da Pampa, aos plumachos que se di normalmente, vulgarmente, non? Trouxemos tamén outras plantas invasoras como a unlla de gato, etc. etc. Entón, sí que estamos totalmente de acordo en que a Consellería de Medio Ambiente se poña as pilas neste sentido e que por fin teña unha estrategia e un control e a erradicación. Neste caso, como di a moción, sobre o plumeiro da Pampa,
e que tamén fagan coñecedores ou partícipes a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia para que se poñan as pilas todos para erradicar esta planta que é invasora. Entón, aínda que poderíamos facer extensiva ou enmendar esta moción con máis plantas invasoras que tamén están no noso concello e que son realmente perigosas no sentido en que comen toda a vegetación autóctona, pois, vamos a votar que sí a moción do plumeiro da Pampa, non? E nada máis pola nosa parte, máis que, seguir insistindo en que na zona norte do noso concello hai moitísimo plumacho que, está erradicando outros asentamentos de outras plantas naturais e autóctonas, como xa digo, non? E o noso voto, evidentemente, é a favor. Ben, bo día a todas e a todos. Ben, anunciar o noso voto a favor a esta moción. Recordar que o noso grupo municipal en setembro de 2021 trouxe unha moción similar falando do plumeiro da Pampa e de outras especies. Se aprobou aquí por unanimidade e recordarlle ao equipo de goberno que cando se aproban as cousas hai que cumplilas e en Arteixo non se está a cumplir o que vostedes votaron nese ano, non? Vostedes parece que teñen ganas de burlarse da democracia e que se pasan, como se suele decir, polo forro o que se aproba por unanimidade neste Concello, aínda que sexan temas locales, porque entendemos que cando hai temas que competen a outras administracións, pois se trasladen, pero aquí é un tema local e, polo tanto, tiñan que haber feito algo para erradicar esta especie. Como ben dice a moción, é unha herba altamente contaminante, altamente de un difícil control. É unha herba que perxudica moitísimo a saúde das persoas, lamentablemente, e que por iso é terrible que aquí non se fixese nada hasta o de agora, que o noso concello este invadido por esta planta, sobre todo na zona norte, e que as persoas que padecen alerxias ás gramíneas poidan seguir sendo infectadas máis tempo do que sufren habitualmente no outono. Dicen os estudios de investigación que pode aumentarse entre 3 e 6 meses máis nas zonas onde hai moitísimo plumeiro da Pampa, que pode traer infeccións virales e bacterianas respiratorias ao largo dese tempo, sobre todo as persoas máis sensibles a estas gramíneas, non? Estamos casi de acordo completamente ca moción que trae a compañera Noelia, excepto en culpabilizar as empresas que limpan as cunetas. Non, a culpa é da falta de dirección política que hai na Consellería de Medio Ambiente. Que o Concelleiro de Medio Ambiente non está a cumplir co seu traballo. Non, cumple solamente con cobrar o salario de dedicación exclusiva que cobra de todos os veciños e veciñas de Arteixo. Pero non cumple co seu traballo. Por iso, a oposición, todos os grupos desta parte, presentamos non fai tanto unha moción conxunta para pedir a súa dimisión, porque levan 20 anos aproximadamente vivindo da política local e non se nota para nada as competencias ás que ten dereito, as competencias ás que vostede ten que cumplir. Non as fai, non as cumpre. Pasa totalmente dos temas que se aproban aquí, incluso aprobados por vostedes mismos, votado por vostede mismo a favor. E dalle o mismo o que suceda en Arteixo co medio ambiente, con este tema e con outros temas. Polo tanto, é triste que teñamos que aguantar que unha persoa que ten unha dedicación exclusiva pagada por todos nós, por todos os veciños e veciñas, faga o que lle dea realmente a gana. E que o máximo responsable deste Concello, que é o señor alcalde, yo permita. Eso é triste. Sabendo, ademais, que a Xunta de Galicia colabora na redacción dos plans de acción e das estrategias de control sobre este plumeiro. E, por si non o sabe, que o debería saber,
Tamén existe un proxecto chamado LifeCop Cortadería, financiado pola Unión Europea, para controlar a especie invasora do plumeiro da pampa no arco atlántico de España, de Portugal e de Francia. Moitos concellos dese arco atlántico xa están formando parte deste proxecto para erradicar un problema que afecta sobre todo a esa zona. Eu creo que o señor concelleiro, cos anos que leva, debería de estar ao tanto de todas estas cousas e debería de actuar de unha vez por todas. E non mirar para outro lado, que entrar a silla, cobrar o salario, solamente. Pouco máis que decir. Votaremos a favor, evidentemente. Ben, en este caso, pois, efectivamente, nos preocupa a proliferación das especies exóticas invasoras pois, no territorio municipal, xa que constitúen, como xa dicían vostedes, unha forma de contaminación biolóxica que compite directamente coa flora autóctona, altera a paisaxe natural e pode ser impactos económicos derivados tanto da perda da biodiversidade como dos custos asociados das accións e controls de eliminación, que xa o dixemos aquí, como ben dicían vostedes, en plenos anteriores que xa tratamos neste pleno, non con anterioridade. Pero neste contexto tamén compre salientar que a Administración local dispoñemos de competencias limitadas en materia de flora e na xestión de especies exóticas invasoras. Xa que esta materia depende fundamentalmente tanto a nivel autonómico como a nivel estatal, así como das directrices técnicas que establecen esas administracións competentes. En concreto, a normativa vixente a nivel estatal está recollida no Real Decreto 630/2013 do 2 de agosto, polo que regula o catálogo español de especies exóticas invasoras. Este Real Decreto proíbe a posesión, o transporte, o comercio, o cultivo e a introdución no medio natural de especies incluídas no catálogo, como é o caso da cortedeira silloana. Mais non establece unha obriga directa de erradicación destas especies, nin a terreos públicos, nin en privado. Por eso que, Ana, debes de revisar toda a normativa polo que acaba vostede de manifestar e, sobre todo, e quizáis pedirle desculpas tamén ao meu compañeiro concelleiro de Medio Ambiente que nos está acompañando aquí e que está no seu día a día traballando e dirixindo a Consellería de Medio Ambiente. Tamén eu lle podería pedir aquí que o Pedro Sánchez, o seu presidente, que tamén dimita por a labor que está facendo, que está destruindo ao noso país, e que aquí sí que tería competencias, en este tema para, de alguna maneira, establecer obrigas a que lle corresponde erradicar estas especies. Polo tanto, a eliminación das poboacións do caso concreto da herba da pompa depende na práctica da bondade e na capacidade dos titulares dos terreos, o que dificulta unha actuación eficaz e coordinada, mesmo cando algunhas administracións ou particulares realizan labores de control de carácter altamente invasor desta especie, fai que se non se executan accións simultáneas e completas en toda a contorna, pois a súa expansión se reproduzca con facilidade, reducindo a eficacia dos esforzos realizados. De todas maneiras, no caso concreto, aquí en Arteixo, que o falaba demais con Víctor e co equipo técnico do Medio Ambiente, co concelleiro de Medio Ambiente, tense actuando de maneira exhaustiva planificado sobre as zonas costeiras e demais espacios públicos afectados, desenvolvendo campañas específicas de eliminación e control da especie, así mesmo a través dos servicios municipais de sardinería e mantemento. Procédese desa forma continua a retirar eses brotes detectados tanto en parques como en zonas verdes en outras áreas municipais, co obxectivo de evitar a súa expansión. Pero, mentres non sea unha actividade coordinada, pois seguramente volvan a proliferar. No relativo ás faixas laterais da estrada, que tamén comentaban vostedes, aí o que se fai habitualmente, como son labores de desbroce, resulta unha medida máis ben de contención, pero non de erradicación, porque habería que ir pois unha por unha económicamente, a día de hoxe, pois eso hai que facer un estudio moi exhaustivo e económicamente teñen que repercutir e teñen tamén que, de alguna maneira, actuar as outras administracións públicas. E, ademais, incluso se acometen actuacións intensivas a nivel municipal ante esa ausencia de norma. A obriga xeral de eliminación por parte de todos os titulares dos terreos fai que os esforzos illados teñan unha eficacia
é máis limitada. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable, como fixemos anteriormente, porque estamos traballando en isto, non dunha maneira radical con todas elas, pero sí que se teñen en conta en todas as actuacións que se está facendo na medida do posible, e tamén se fai un chamamento, pois en este caso os veciños nas zonas privadas, que poidan actuar tamén mentas eles poidan. Grazas. Bueno, primeiramente decir que eu non era consciente de que isto xa se trouxera a pleno, evidentemente, porque eu nese momento non formaba parte da corporación, nin que fora aprobada por unanimidade. Eu simplemente plantexo esta moción e a trouxen novamente, como din os compañeiros, para solucionar un problema que a día de hoxe é visible e real, vamos, que non me estou inventando nada. Eu si creo que as empresas, como explico na moción, non están a facer ben o seu traballo, porque non se están arrincando as especies, estánse solo cortando, e isto fai que cada vez se expanda máis e máis, non? Evidentemente, a Consellería de Medio Ambiente está para controlar, supervisar e cambiar o que non se fai ou non se está a facer ben, iso é evidente, supoño que xa sabrán as súas funcións, as súas funcións son esas. E tamén, como dixen na moción, a Consellería de Medio Ambiente está para dar traslado, como indico, e facer coñecedores ás administracións correspondentes da situación que está a provocar esta especie invasiva, que, como ben dixen, hai lugares onde está esta planta invasora instalada que sei perfectamente que non son competencias do Concello e que eles non poden actuar. Por iso nombro que se faga coñecedores ás administracións que teñan a correspondente competencia. E, bueno, por último, agradecer o voto favorable de todos os membros da corporación, porque, como dixen, creo que é un problema visible que a invasión desta especie ten uns prexuicios, xa non é que nos guste máis ou menos como queda no noso Concello, senón que, bueno, que ten uns prexuicios, como expuxen na moción, pois que teñen que poden provocar incendios, que prexudican a saúde das persoas, e que, bueno, que creo que son cousas complexas, evidentemente, porque non é unha planta que se vai a sacar de hoxe para mañán, pero, bueno, creo que deberías empezar por eso, por haber unha xestión, un control e intentar erradicalas na medida do posible, non? Nada máis, gracias. Ben, bueno, como xa dixen, o noso voto vai ser favorable. É un tema que nos preocupou, que nos preocupa e que nos vai preocupar no futuro. Se o Concello está traballando en este tema, impliquen a administracións superiores, por decirlo así, porque é un tema que nos individualmente como Concello non imos dar atallado. Non imos dar atallado. O que se precisa é que outros concellos da comarca e administracións como a Xunta se impliquen, se involucren e poñan os seus técnicos a disposición tamén deste tema. Hai concellos na comarca que intentaron por activa e por pasiva erradicar tamén poñendo moitos recursos humanos e económicos e non o deron logrado porque un concello solo non pode actuar. Por iso, independientemente de quen teña as competencias e a quen toque menester facelo no Concello de Arteixo, evidentemente, isto é unha labor de varias administracións. E xa digo, e canto antes empecemos, antes a erradicaremos. Nada máis. Ben, está claro que ten que haber un plan de erradicación destas especies invasoras. Por eso, repito, e o enseño aquí, a Xunta de Galicia, que son o mesmo partido que vostedes, está a traballar cos concellos para facer estes plans, para utilizar en conxunto as estrategias para erradicar esta especie invasora en concreto. E está a traballar, a Xunta de Galicia, dice aquí, Ángeles Vázquez recuerda que el gobierno gallego colabora con el proyecto Life Más Stop Cortadería.
Entonces, aqueles concellos como Bergondo, que se trasladou aquí nesta foto, están en Bergondo, están aquí ao lado, que queren, de verdad, erradicar isto, que se queren poñer de verdad en marcha para traballar, para erradicar isto, que é complicado, sabémoslo todos, que é moi complicado, como dice o compañero Xurxo, incluso se debería contar coa colaboración da comarca, de outros concellos da comarca, evidentemente coa colaboración cidadana é imprescindible, e coa colaboración tamén das empresas que poidan traballar para erradicalo e ver como se pode sacar as raíces e tapar as zonas, o mushing, que se chama, para que non volvan a vir, para que non volvan a medrar. Hai sistemas, hai sistemas. É complicado? Sí. Pero o que hai que poñerse, o que hai que ter é dirección política para querer facelo. E, dende logo, non lle vou a pedir disculpas a ningún concelleiro de Medio Ambiente desta corporación porque non as merece, vale? Porque non leva demostrado en todos estes anos que se pon as pilas. E, polo tanto, non lle vou a pedir disculpas. En canto ao que vostede dice que o Pedro Sánchez acabou co país, pois menos mal que está Pedro Sánchez, porque desde que está, fíjese que a moitas mulleres como a min, subiu-nos o salario mínimo máis dun 50%. Menos mal, porque senón a día de hoxe, no ano 2025, seguíamos cobrando 738 euros. Fíjese, que desgracia para o país. La pena es eso, no, yo comparto y apoyo lo que es la moción. Además, creo que la presentas bien fundamentada y con un objetivo claro. Entiendo también la postura de Xurxo. Da igual ya lo del PSOE, pues lo del PSOE es... Yo creo que aquí es insultar, en este caso, al concejal. Es lo que les va, lo que les gusta. No voy a pedir disculpas. No sé, yo creo que seguramente el problema de la Pampa en otros concellos gobernados también por el PSOE también es culpa del concelleiro que está allí apoltronado y que no trabaja y que tiene la adecuación y que lleva... Es culpa también del concelleiro, eso sí, gobernado por el Partido Socialista. Es que así les va. Es que así les va a ustedes aquí en Arteixo. Yo creo que, de verdad... Solo le faltó decir que Víctor es el culpable del cambio climático. Es más, que lo es. Es más, yo creo que hasta Víctor es culpable de la sequía. Entonces, no haces tu trabajo, no sé lo que hay que hacer. Es más, es que yo creo que si se arreglara lo de la sequía y vinieran las inundaciones, yo creo que el Partido Socialista de Arteixo diría que Víctor es el culpable también de las inundaciones, donde antes dijeron que era culpable de la sequía. No aportan nada ustedes a este concello, nada, nada positivo. Sí, no aportan... Pero lo volvemos a decir, es que... Por supuesto, a mí sí me rebaten sobre la moción y tal, pero aprovechan el speech para decir aquí yo pido la dimisión de no sé qué, que será culpable de todo. Patos, gatos, ratas, cans, faixas secundarias, no secundarias, nada, es culpable de todo. Sí. Sí. Noé, ahora te queda 2 minutos a ti y cierro yo, ¿vale? Si quieres decir algo. No, eu a verdade que non sabía que me quedaban estes 2 últimos minutos, pero bueno, repetirme e agradecer o voto favorable. Creo que é un problema visible para todos, que non é nada irreal, nin nada. Eu non quixen pisar a moción de nadie, ni moito menos. Non tiña constancia deso, como dixen, por non formar parte da corporación nese momento. Tróixeno porque a día de hoxe o problema sigue sendo pois, o que era no seu momento, ou supoño que maior, porque Arteixo está completamente invadido desa especie por moitos lugares, xa non só no interior, sino tamén no exterior do noso núcleo. Bueno, creo que é algo que sí que é verdad que deberíamos poñernos as pilas neso, porque, como dixen, ten uns prexuicios. Espero que a moción non quede en saco roto, que, bueno, que se quedou nese momento, espero que neste non, eu teño a esperanza de que sí, porque somos conscientes da problemática que provoca. E nada máis, gracias.
insisto, creo que la tienes bien planteada y creo que sí que hay que hacer. Lo que nos extraña es eso, pues vamos a decir, el insulto continuo y permanente, en este caso del Partido Socialista de Arteixo, porque yo podría decir, tampoco se esfuerzan mucho. No, casi mejor. Sigan por el camino que están, que lo están haciendo muy bien. Porque fíjese el grandísimo esfuerzo que le supone al Partido Socialista, el grandísimo esfuerzo, coger internet, que es lo que les va a ellos, lo de Bergondo está bien, pero Dios, qué difícil es ir a hablar al técnico de medio ambiente. Qué difícil es preguntarle su opinión sobre esto. Dios, no vamos a... Es que queda lejos, hay que andar. No tengo internet. Oiga, hasta existe una cosa que se puede utilizar, ustedes lo pueden utilizar para bien, no como lo hacen generalmente, que es el teléfono. Pueden llamar al técnico municipal y decirle al técnico de medio ambiente, a Óscar, al vigilante medioambiental, gente que está completamente implicada, gente que lleva trabajando con Víctor muchísimos años. Estamos hablando de políticos. Y si no hay competencia municipal sobre medio ambiente, ¿para qué los vecinos de Arteixo le tenemos que pagar el salario a un señor que no tiene competencia? Vale, ¿puedo continuar? Además es sistemático. Cuando en este caso a Ana Cedera, pues oye, se le dicen las cosas y no les gusta, pues a decir, a interrumpir. No, oye, Víctor, de verdad, vete tú a quitar la pampa, venga. Vete tú. Vete tú personalmente a quitar la pampa para que esta gente esté tranquila y para que no te estén insultando constantemente. Mientras esté yo aquí gobernando, Víctor va a ser concejal de medio ambiente. Mientras esté yo. Y le tengo que dar el traslado y el agradecimiento de todo el trabajo que ha realizado todos estos años. Porque además, que es un trabajo, que lo vamos a reiterar y que varias veces le dijo, que está a pie de calle con el vecino y yendo a todos los sitios, cosa que no hacen ustedes. Así les va también. Es que es más, casi mejor no decirles nada, porque no vaya a ser que rectifiquen y que sean capaces de preguntarle al técnico de medio ambiente, oiga, ¿cómo entra el Concello de Arteixo en fincas privadas a cortar la pampa? ¿Cómo entra? ¿O cómo entramos nosotros en las carreteras de la Diputación a cortarlas? O, según lo que pretende, en este caso el Partido Socialista, todo por culpa de Víctor, no sé, si viene un rayo, un trueno o una tormenta y un huracán, es culpa tuya que no haces tu trabajo y que estás en la poltrona. Es que es incomprensible. Oiga, ¿cómo entramos en fincas privadas? Para erradicar, porque es lo que digo, para erradicar este tipo de problemática, ¿por qué no hablan con el técnico municipal, el técnico de medio ambiente? ¿Por qué no se informan más? ¿Por qué no se asesoran un poco? Y de verdad, ¿por qué no lo valoran? Y por alguna vez, por una vez en su vida hacen lo que es una defensa de una moción o vamos a decir, cualquier tipo de reproche sin insultar y sin atacar. De verdad, ¿por qué no se esfuerzan algo en eso? Tan difícil es no insultar a un vecino que además tiene el apoyo. Decir que está na poltrona, que non fai o seu traballo, que leva 20 anos... No, vale. Bueno, continuamos, para terminar, y le vuelvo a decir, vamos, en este caso, a hacer el trabajo desde medio ambiente. No sabemos después si de las pulgas, si de los gatos, si de los perros, si de las inundaciones, si de la sequía, si de las fajas secundarias, si hay que cortar o no hay que cortar. Oye, no sabemos cuándo lo vamos a hacer. Porque, Dios mío, el trabajo que ustedes desconocen, que hace la Concejalía de Medio Ambiente, que hace el concejal y que hacen sus técnicos. Procedemos entonces a votación de la moción. Punto 11º. Moción do Grupo Municipal Socialista relativa ao desenrolo da Unidade de Actuación 5 e da construción da Casa das Artes. Gracias. Sí, gracias. Xa sei, non fai falta que me recorden todas as súas intervencións. Era moito mellor que yo recordara a vostede mismo. Era moito. Yo intento ajustarme al tiempo, para eso lo modifiqué porque y me de verdad, limité yo en el tiempo. De verdad que non creo que seamos o problema en excedernos de tempo. Ben, a moción dice, o PSOE de Arteixo, como todo o mundo sabe, leva máis de 10 anos propoñendo a construción dunha nova infraestructura cultural
no noso Concello para desconxestionar o saturado centro cívico do núcleo de Arteixo e dotar de novos espacios a magnífica comunidade cultural que ten o noso Concello, ademais de mellorar a calidade da nosa escola de música con máis espacios, mellor horario e novas actividades como pode ser a danza. O noso grupo presentou en 2019 unha proposta concreta que acompañamos coa moción, despois dun acordo co Grupo de Goberno do Partido Popular na aprobación dun modificado de crédito que contemplaba a dita construción, no cual o propio alcalde decía que esta infraestructura que iba a realizar por acordo con o noso grupo teria que situarse na unidade 5 ou 8 preto do centro de saúde. A nosa proposta que fixemos e achegamos vinculábase ao documento de reforma interior da unidade de actuación 5 do noso Concello, que conta cunha parcela dotacional para aproveitamento do noso Concello, e ademais incluíamos a posibilidade de construir un aparcamento subterráneo ante o crecemento do noso Concello e a falla de prazas de aparcamentos que poden axudar a dinamización social e económica do noso Concello e a nosa hostelería. O Grupo de Goberno do Partido Popular asumiu a necesidade da construción desta nova infraestructura cultural que eles xa propuxeron que se denominara Casa das Artes e comprometeuse no seu programa electoral de 2019 a poñela en funcionamento, tal e como podemos observar nos medios de comunicación. Acabamos de ver nestas datas como a Consellería de Medio Ambiente deu luz verde ao proxecto de urbanización da Unidade de Actuación 5, pero tamén observamos como o Grupo de Goberno do Partido Popular pasou de pactar, porque isto foi un pacto con o noso grupo, a construción da Casa das Artes, e despois prometera na campaña electoral do 2019 a esquecela completamente na actualidade. Por lo tanto, eu creo que xa é reiterativo, pasou ca moción que acabamos de debatir anteriormente con un acordo que se chega despois dunha moción do Partido Socialista para que se fixera un plan de erradicación de plantas invasoras. O que pedimos é ao Grupo de Goberno do Partido Popular que cumpra o acordo co Grupo Socialista e a promesa electoral do seu partido no 2019 para construir a Casa das Artes e dotar de máis e mellores espacios ao noso tecido cultural e á Escola de Música actual. E logo pedimos tamén que se tome en consideración a proposta que o noso grupo facía para aproveitar o desenrolo desta unidade de actuación, a unidade de actuación 5 do noso Concello, para dita infraestructura e estudiar a posibilidade de construción dun aparcamento para dinamizar a vida sociocultural e comercial do noso casco urbán. Evidentemente, facemos dous puntos diferenciados. Un é que se cumpra o acordo para a construción da Casa das Artes, outro que se tome en consideración a proposta que nós fixemos con toda a boa vontade, cando vostede dice que non facemos as cousas de boa vontade, tan de boa vontade era que lle trouxemos a ese estudio que fixemos e vostede incluso chegou a falar co arquitecto. Nada máis, gracias. Bueno, en primeiro lugar, decir que nós imos a votar a favor desta moción porque creemos que todo o que faga referencia á cultura e á súa mellora é beneficioso para os nosos veciños e veciñas e, por suposto, tamén para o noso municipio en xeral. Crear a Casa de Artes onde se poidan ter máis espacios, mellorar os horarios e crear novas actividades consideramos que é algo beneficioso. Pero sí que non quero deixar pasar a ocasión desta moción que para facer un apunte que non é unha crítica, por suposto, a esta moción que xa acabo de dicir que a vou a votar favorablemente, nin tampouco é unha opinión, neste caso, para tirarlle flores ao equipo de goberno, que xa todos sabedes que, bueno, discrepo en moitas cousas con eles, senón é máis ben unha opinión persoal que teño sobre crear máis espazos, non? Sempre decimos que este goberno só invirte en cemento e que se olvida os servicios básicos. Eu, neste caso, referíndome a esta moción, sigo pensando o mesmo. A veces non se trata de construir máis, senón de sacarlle proveito o que xa hai feito. Teño que decir que a Escola de Música de Arteixo tamén ten a día de hoxe, supoño que xa todos o sabemos, unha nova sede que se atopa no Centro Sociocultural de Meicende, algo co que estou totalmente de acordo, porque tamén se dinamizan outros centros que quizás, se non fose porque agora ten ubicada ali a Escola de Música, non tería tanta afluencia. Eu considero que facer este tipo de desgloses noutros centros é beneficioso para o noso Concello. E creo que xa falamos aquí moitas veces en moitos plenos sobre construir centros sociales. Temos un Concello conformado por 13 parroquias, creo que cada unha delas ten un centro social, algunhas hasta me atrevería a decir que ten 2 espacios públicos, e despois criticamos que non están dinamizados,
teñen as portas cerradas a maior parte do ano, pois tamén é normal que os teñan, a veces no rural, porque se construímos e despois en cada centro temos un usuario, evidentemente o Concello non pode soportar eso. Entonces, creo que é de valorar este tipo de cousas, como, por exemplo, no caso da Escola de Música, que se fixo un desglose e se puxo, pois, por chamalo de alguma maneira, unha segunda Escola de Música no Centro Sociocultural de Meicende, que creo que pois, empezará a funcionar co tempo. Ahora ten, pois, creo, se non me equivoco, poucos usuarios, pero creo que co tempo habrá máis, porque ao final do que se trata é de ter as actividades sexa donde sexa, e creo que a veces a xente tamén ten pois que aprender un pouco a desplazarse a outros sitios. É verdade que está moi ben concentrar todo en Arteixo e ter todo ao pé da casa e chegar ao centro cultural do paseo fluvial e encontrarnos ca Escola de Música e con todos os servicios, pero entonces, para que temos os outros espacios? Pois a veces hai que aprender tamén un pouco a valorar o que hai nos outros centros socioculturales e a desplazarse, porque ao final está todo dentro do noso Concello, non? Bueno, despois a moción tamén fala da posibilidade de estudar a construción dun aparcamento para dinamizar a vida sociocultural e comercial do casco urbano. Nós estamos totalmente de acordo en eso. Creo que é algo do que todos somos coñecedores. Arteixo cada día crece máis e o aparcamento, pois, é unha problemática visible e real que temos que buscarlle unha solución, que creo que se van a crear pois, algún tipo de aparcadoiros ou que se están plantexando facer que vai a solucionar pois, unha parte desa problemática, pero que non vai a ser a suficiente. Entonces, bueno, a construción de aparcamento sempre vai a contar con o noso apoio, porque, como di a moción, pois dinamiza a vida sociocultural e, por suposto, o comercio pois menor que temos no noso Concello, non? E nada máis de momento. Gracias. Sí. Ben, avanzo que tamén o voto do BNG vai ser positivo, vai ser a favor. Entendo que no fondo da moción, e isto ven a raíz do que comenta Noelia, entendo que no fondo da moción está que se creen esos servizos, como poden ser unha potenciación da Escola Municipal de Música ou a creación dunha escola de danza, locais de ensaio, asociacións culturais onde os veciños e veciñas poden desenvolver e promover a cultura, porque Aínda que hai edificios, bibliotecas, centros sociais, centros cívicos, etc., pois sí que hai necesidade dunhas infraestructuras municipais. Eu tampouco sei se se deben crear ou construir edificios. Pásame un pouco como Noelia, pero sí que creo que no fondo da moción está en que se promocione non a cultura tal como está concebida neste Concello, tal como a concibe o Partido Popular, pero sí de desenvolver moito máis, porque ademais a nosa sociedade é moi dinámica e moi activa neste sentido. Hai asociacións de todo tipo, deportivas, culturais, e a verdade é que a dinamización é importante, é promover esa dinamización o fondo desta cuestión. Por tanto, eu voto a favor desta moción, que o que pretende que o goberno local, pois lle dé unha volta a esta situación que necesitamos e que, evidentemente, se propoña un novo proxecto cultural para este Concello, que creo que está a necesidade. Eu creo que levamos xa anos anquilosados nas mesmas cousas en canto a cultura, e non vexan vostedes a información que hai de Arteixo por outros lugares, por outros arquivos, que ben poderían ser, e avanzo aquí tamén, pois
un ben para o noso Concello, para sentirnos orgullosos de pertencer ao noso Concello, de documentación patrimonial que hai por outros lados, por outros arquivos, e que sería interesante que nos puxéramos as pilas para traballar a prol deste patrimonio, desta cultura que tanto necesitamos e que tan orgullosos nos fai de pertenecer ao noso municipio. Nada máis. Hola, bons días a todos. A ver, adiantar que o Partido Popular sí que está de acordo ca creación de calquer novo espacio cultural dentro do Concello. O que me sorprende é que alguén pida que se construya unha dotación en unha unidade de actuación que vota en contra. Isto é algo raro, non? Pero, bueno, vendo de que queremos solucionar o tema da vivienda sin construir casas, política do BNG, porque o hormigón cheira, madre de Dios, como vamos a usar o hormigón para facer casas e solucionar o tema da vivienda? Hai outras solucións. Eles teñenas, nadie as conoce, pero que eu sei que as teñen. Algún día diránnos como se vai. Desta mesma maneira, extrañame de que en unha unidade de actuación que votamos en contra, porque volvemos ricos a todos os millonarios que se son máis millonarios, e que somos así de malos malísimos, porque o único que nos preocupa é que haxa máis cemento en Arteixo, que ahora queiran en ese espacio dotacional generado co seu voto en contra, queiramos facer algo ali. Claro, o Partido Popular, cando está movendo unidades de actuación, é ca única finalidade de conseguir espacios dotacionales, máis aparcamientos, máis espacio público. Calquera outra visión, pois, bueno, é tan torticera como primeiro votamos en contra, pero ahora queremos que se fagan cousas. Non entendo. Tiño unha conversación pendiente para que alguén, dame igual quen, valme a señora Pontón, pero calquera outro, que me explique eso de solucionar o tema de vivienda sin usar o cemento, sin construir viviendas, porque seguro que hai viviendas escondidas que nadie sabe. E nada, pois gracias por esta moción, porque realmente sigue a línea do noso traballo, e nós sí que estamos de acordo en que se fagan espacios culturales para os veciños de Arteixo, porque así o imos demostrando no andar día a día. É unha pena que estea a unidade de actuación un pouco retrasada por o tema dos cambios normativos en medio ambiente, porque ahora os proxectos de urbanización precisanse a tramitación, que curiosamente veu a semana pasada, parece que nos chegou a autorización de medio ambiente para facer a unidade de actuación. Por outra banda, tamén sí que é interesante estudiar o tema de aparcamentos, en xeral, en Arteixo. Facer un aparcamento público entra unha discusión en concesión, non concesión, gratis, non gratis. Sí que está ben o estudiarlo. Non ali na unidade 5 en concreto, ou mellor sí na unidade 5 en concreto, non se sabe, pero sí. O Ayuntamento de Arteixo, sobre todo o núcleo de Arteixo, ten un problema de aparcamento que hai que solucionar e hace solucionar, pero moitas veces vai polo desarrollo, esa cousa tan fea que é desarrollar as unidades de actuación que generen a posibilidade de dispoñer desos espacios. Gracias. Sí. Ben, partir da base de que nós non votamos en contra do desenrolo da unidade 5 e que esta é unha cuestión que se empezou no ano 2013, como ben decía o Concelleiro de Urbanismo, e nace dun compromiso. E os compromisos en política, igual que ca cidadanía, se deben cumplir, sobre todo cando un partido político, que é certo que os nosos votos non significaban que se aprobara ou non aquel modificado de crédito, pero se chegou a un acordo. E aquel acordo, que está ratificado por os propios actas e vídeos daquel pleno, pois o alcalde recoñecía que entre todos íbamos a construir a Casa das Artes. Ese era un compromiso. Estamos falando do ano 2018, fai 7 anos. Eu, así como se decía aquí que hai certas infraestructuras que a veces poden facer falta ou non facer falla, eu creo que sí que necesitamos unha nova infraestructura cultural potente no casco do noso concello. Creo que sí,
non só polo que significa para medrar a escola de música, porque é certo que tamén se pode descentralizar, pero tamén é certo que podería crecer no número de horas que se dan, no número de especialidades. Eu en algún momento trouxen aquí este tipo de cuestións de como se pode mellorar as clases que se dan, porque non se dan todas as clases que se poderían dar por alumno e as horas que se poderían dar por alumno para ter unha mellor educación musical, senón tamén para outro tipo de entidades culturais en Arteixo, que algunha delas vemos como hasta está ensayando en locales privados, antigas librerías, outro tipo de restaurantes. Por lo tanto, as entidades culturais ou grupos de música se lles podía dar tamén un servicio importante a aqueles xóvenes que queren innovar e que queren facer o seu grupo, ter un local de ensayo e poder ter un centro de grabación, por exemplo. Se poden facer planes fermosos con respecto a eso. E tamén, evidentemente, algo tamén esencial que todos concordamos, e o temos falado tamén co Partido Popular, que é mellorar o que significa o auditorio do centro cívico actual, que é un auditorio que eu creo que pode quedar xa un pelín pequeno, se podría facer unha instalación un pouco mellor para un concello como Arteixo, tendo en conta o crecemento. Non xa no ano 2025, senón planificando de cara aos vindeiros anos. Eu creo que a proposta era boa. Nos a levamos a unidade 5 porque foi o propio alcalde o que o dixo nese debate, e, polo tanto, dende aquela, e nós con toda a boa intención, se pedimos a alguén dun estudio de arquitectura daqui do noso concello, si tería ben facer unha proposta. Esa proposta eu creo que pode ser esa ou non pode ser. Nós creemos que a unidade 5 podría ser un bo sitio pola súa situación, por unificación de zonas, no sentido de que esa vai ser a zona de paso entre a travesía de Arteixo e o centro de Arteixo. Eu creo que non era un mal lugar para facelo, e sobre a marcha, e elaborando a nosa campaña electoral, dixemos, concho, tamén como é esa zona, a zona de pasillo entre a travesía de Arteixo e tal, non sería malo, ubicar un parking subterráneo, porque, bueno, todos sabemos, e todos os que facemos vida habitual en Arteixo, non é sempre, pero a moitas horas é moi difícil aparcar no centro do noso concello, e a verdade é que non só volvo a repetir para o ano 2025, para o 35, para o 45, de banditos anos, sería bon planificar este tipo de infraestructuras xestionadas, non sei se por vía de concesión, non sei se por vía de un pago menor. Eso sería outra cuestión a estudar, pero creo que podría ser positivo para o futuro, sobre todo da hostelería e o comercio do noso concello, que sobre todo o comercio si necesita dun pulo importante para que a xente veña a comprar no noso concello, non sexamos única exclusivamente un núcleo de dormitorio. Eu creo que está feita coas mellores das intencións. É unha moción que simplemente se aproveita a oportunidade de esa luz verde que dá a Xunta de Galicia na urbanización desta unidade, que vou repetir, ese proxecto naceu no ano 2013, ten dúas partes. Unha, ratificar ese compromiso por parte do Popular de Arteixo, porque é certo que no 2019 o prometía, pero no 2023 xa non falaba moito do tema. E, por outro lado, que polo menos que se analice, se tome en consideración esa proposta de facer a unidade 5 e tamén esa proposta de poder facer un parking subterráneo. Por eso eu creo que está plantexada en línea de darlle crecemento a este concello. Creo que as entidades culturais seguro que agradecían ter un novo espacio para poder ter dotacións para poderlles dar sentido, e tamén os novos creadores, que tamén creo que deben de ser atendidos, así como esa ampliación da Escola de Música, non só no ámbito da música, senón tamén da danza ou cualquier outra cuestión que poderamos valorar dende o goberno, ou poderamos valorar dende o goberno. Nada máis e gracias. Bueno, dicir que dixen e digo que comparto totalmente a mellora da cultura, que se fagan moitas actividades, por suposto comparto que tanto asociacións, escolas, grupos ou veciños en sí teñan os lugares adecuados, por suposto faltaría máis para desarrollar tanto as súas actividades como formarse en todo o que se expoña no noso concello, non? Pero, bueno, sígome remitindo á miña exposición inicial, que cantos espacios públicos temos creados e cerrados. Eu creo que era bo facer unha valoración tamén de todo iso, porque nós, como dixen, queremos cultura, só faltaría, aparte, eu son unha persoa partícipe da cultura do noso concello, pero tamén queremos priorizar. Cando falamos de priorizar, para nós, neste caso, priorizamos unha residencia de maiores, queremos vivenda de protección oficial, queremos aparcamentos, que é unha necesidade evidente que ven nesta moción, por suposto,
Entonces, bueno, eu, na miña opinión, que xa digo, persoal, que non é unha crítica a esta moción, que para min está ben proposta e conta co meu voto favorable, quería, pois eso, facer dar a miña opinión persoal ao que me refiro nestes tantos espacios públicos que moitos deles están cerrados prácticamente todo o ano e sin a dinamización adecuada, non? Referente aos compromisos que se nombran nesta moción políticos, creo que a día de hoxe xa deberíamos ter, non sei, asumidos que son case todos pantalla para chegar a donde se pretenden e despois facer o que se plazca, porque se de compromisos falamos, que yo pregunten ao plan xeral, que supoño que é outro destes compromisos. Sin máis, sin poñer máis leño ao fogo e referíndome exclusivamente a esta moción, por suposto que conta con todo o meu apoio. Nada máis, gracias. Ben, pois xa me dirá a que ven o discursillo do señor Alberto Castro acerca do formigón, acerca da vivenda, cando se está a falar de infraestructuras culturais, xa me dirás a que ven. A verdade é que sabemos a que ven, porque cando non se sabe ou non se ten nada que dicir, pois calquera cousa vale para cubrir o tempo, non? Entón, bueno, pois é o que hai e o señor Alberto Castro pois xa nos ten deleitado con outras historias parecidas, non? Eu voume centrar basicamente no tema da moción, porque do que se hai que debatir. E, como dixen antes, hai moita entidade cultural, moito que facer aínda no eido da cultura, se se quere traballar na cultura e a pro da cultura. Tampouco foi unha crítica o de si na parcela 5 se debe construir ou non, simplemente que me remito a que no fondo da moción está o dar estos servicios e, por tanto, a min pareceme correcta e o noso voto vai ser favorable, evidentemente. Nada máis. Perdón. Vale. A que ven, a que sempre queremos dinamizar a cultura sin formigón, a que parece que a construcción é un mal, e pois choramos pola vivienda. A iso viña, o sea, ese discursillo que non sei a onde vai, non? Pois, bueno, pois que non pinta aquí nada, porque realmente sí que hai que facer infraestructuras en Arteixo. Sí que sai. Claro que hai que dinamizar. A mí me parece moi ben a primeira intervención de Noelia, a segunda xa, bueno, pois non comparto moito. Na primeira sí que estou perfecta, porque sí que analizou perfectamente a situación de Arteixo. Claro que nós temos carencias en infraestructura e temos carencia en dinamización, que en eso se está traballando. En eso, pois cada día se están logrando avances, pois porque cada vez funcionan mellor as cousas, se deslocaliza unha escola de música que aí perfectamente é unha persona que reconoce de que é un traballo ben feito e de que se axuda non só a Meicende, senón a xente que é usuaria dese servicio. Pero, bueno, o que quero deixar sempre moi claro que en este xogo democrático a abstención na maioría simple é votar a favor e a abstención na maioría absoluta é votar en contra. Vale? Porque senón non se aproba. Entón, eso quero que quede claro. A persona que se abstén no momento que se necesita a maioría absoluta está votando en contra do acordo, porque sin maioría absoluta non se aproba. Da mesma maneira, cando nos abstenemos na maioría simple, estamos votando a favor. Bueno, eso quero que quede claro, porque aquí todo o mundo colabora e todo o mundo é moi digno e todo o mundo se quere apuntar ao carro. Vale, pois, a xente que mo demostre andando e así eu verei o seu movimento. Mentras tanto, pois, terei que facer este tipo de actuacións que non gustan, pero non teñen que gustar. É a libertad de expresión democrática que dá o sistema que nos tocou vivir. Moitas gracias. Perdona, Martín, un segundo, pero voulle solicitar ao señor alcalde un traductor para o próximo pleno para saber o que di o señor Alberto Castro. Si, o uso da retranca tamén é parte da nosa
nosa cultura. Eu agradezo pois, que se teña unha chegada desta moción pois, positiva por parte do Partido Popular, sen dúbida. Non estou de acordo. Unha abstención é unha abstención. A interpretación que vostede quera dar é a que vostede quera darlle. Unha abstención é precisamente non posicionarse igual ou non tomar acción sobre unha decisión. É certo que isto ten moito máis recorrido cando non hai maioría absoluta. Unha abstención pode ser un voto en contra ou pode ser un voto a favor. Depende do que se vai a aprobar e todo este tipo de cuestións. Eu o que si opino é que non estou falando ni siquiera da oportunidade, da necesidade, estou falando de cumplir compromisos. Isto é un compromiso non do ano pasado, estamos falando dun compromiso do ano 2018, o sea, pasaron 7 anos. 7 anos. Creo que é máis que suficiente como para que o Partido Popular estuvera pois dentro de outras iniciativas que ten e que está levando a cabo, pois contemplar, porque hasta ahora non está nin contemplada esta construción, nin planificada, nin proxectada, e, polo tanto, creo que é tempo suficiente como para que o Partido Popular pois cumpra comprometido con este partido, cumpra comprometido tamén a cidadanía no ano 2019 e faga unha infraestructura que, volvo a repetir, eu creo necesaria, independentemente da descentralización de servicios que nos parece correcta e a dotación daqueles centros que están nas nosas parroquias e tamén da dinamización cultural. Non son cousas que sexan incompatibles. A creación dun novo espacio para todos os artistas, para todas as entidades, para o crecemento da Escola de Música e tamén para ter un mellor auditorio municipal, eu creo que é positiva, algo que compartíamos co grupo de goberno e que esperemos que se cumpla non só en verbas, senón tamén en accións. Bueno, yo sí que comparto la primera intervención de Noelia. Además, la comparto de manera muy positiva y creo que has hecho una de las reflexiones más importantes en los últimos tiempos en lo que es la intervención municipal, ¿no? Y sí que es verdad que todos podemos querer quedar guay anunciando macroedificios y sí que es guay que efectivamente en este caso pues se anuncie que sea pues una propuesta de todos los partidos, después hay que ejecutarla, después, ojo, que muchas veces hay que dejarlo. Nosotros ya tenemos un centro cívico-cultural que tiene personal, mantenimiento, limpieza y tal, que ahora habría que hacer otra casa de las artes y que tendríamos que destinar otro personal, conserjería, limpieza, mantenimiento. Habría que hacer un auditorio superior a las 300 plazas del que hay ahora. Tendría que ser un auditorio mayor. Habría que hacer un parking subterráneo. Pues estamos hablando tranquilamente de 10-12 millones de euros. 10-12 millones de euros. Y probablemente un coste de mantenimiento anual pues puede estar rondando los 300-400.000 euros. Está bien la propuesta y yo digo de aquí, pues oye, traslado que se hará, en algún momento se hará. Lo que sí que anunciamos es que inmediatamente que el Concello pueda disponer de los terrenos de la UA5, de los terrenos destinados para dotación y para equipamiento público, lo que sí que vamos a hacer es un aparcamiento en superficie libre para todo el mundo. No un aparcamiento subterráneo de pago, no. Un aparcamiento libre en superficie para todo el mundo. Si podemos tener 80, 90 plazas, perfecto. Y estará ese aparcamiento para uso y disfrute de los vecinos, pues oye, durante un tiempo. No, eso dice que en un futuro se pueda plantear, oye, si realizamos allí pues un equipamiento, una infraestructura. Pero Noelia lo dijo bien. Hay entidades culturales y hay nuevos creadores que viven en las parroquias. Los hay, ¿no? O viven todos aquí en el centro de Arteixo. Los hay, ¿no? Un ejemplo, Trisquel, ¿no? Trisquel, pues oye, hace su actividad cultural en Armentón, centro social. Y nosotros tenemos una red de centros sociales pues enorme y que muchas veces con dificultad para dinamizarlo, ¿no? Y grandes centros también, como Villarrodriz, como Meicende, que podríamos un poco potenciarlo.
Está bien el planteamiento de futuro. ¿Es necesario una Casa de las Artes? Sí. Ahora, ¿destinar en estos momentos 10, 12 millones de euros para hacerla? Pues no lo sé. No lo sé. Habría que... Y sobre todo, la primera reflexión e intervención que hiciste, yo la comparto completamente contigo, Noelia. Has hecho una muy buena, a mi opinión, muy buena intervención. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Eh? Discútelo con Alberto, Martín. Bueno, continuamos. Hola, continuamos. Sí. Imos merendar, se va a alargar esto. Tú continúa, ya se incorporarán, ¿vale? Punto 12º da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista solicitando a paralización da subida na taxa do lixo ata a implantación dos programas de incentivo ambiental anunciados. Intervengo eu. Paso a ler a exposición de motivos. Fai xusto un ano que o goberno local do PP aprobou en solitario unha subida da taxa do lixo dun 28% á cidadanía de Arteixo, pasando nunha vivenda normal de 49,63 euros a 63,54 semestrais. Unha subida que deberá de facerse efectiva a partir do mes de abril deste ano 2025. Nesta proposta, o Goberno local figuraba unha bonificación para os participantes en diversos programas de incentivo ambiental que promoveran prácticas de xestión de residuos máis sostibles, tanto para as actividades como para as vivendas. No caso das vivendas, a participación nos programas de compostaxe individual ou de fracción orgánica suporía unha reducción do 15% da cota fixa ata os 53,73 euros e no caso daqueles que teñan a taxa do lixo por actividade económica terían a súa disposición varios programas que terían bonificacións dende o 5% por a participación nun programa, o 9% en 2 programas e o 12% en caso de participar en 3 programas ou máis. Chegou o momento da subida da taxa e o Concello de Arteixo non puxo en marcha ningún dos programas anunciados e tampouco fixo unha campaña de información sobre o seu funcionamento. Cunha cidadanía que pasará a pagar un 28% polo seu lixo sen que o Concello implantase os programas prometidos e que son descoñecidos para a cidadanía. A veciñanza do rural segue sen ter colectores para a separación dos seus residuos e en moitos casos nin tan siquiera ten a fracción dos restos a unha distancia oportuna. Tampouco se informa sobre o programa da compostaxe individual, como apuntarse non teñen composteiros a súa disposición. A veciñanza do urbano segue sen ter os colectores de materia orgánica co sistema de peche proposto e sen información para coñecer un programa no que se garante o depositado no colector, posto que unha vez aberto o colector, este recibirá o que a veciñanza deposite sen poder analizar quen fai uso responsable do sistema de reciclaxe. E no ámbito comercial seguen sen implantarse os múltiples programas anunciados.
A mala xestión da recollida de residuos por parte do Goberno, que parte dunha mala xestión do persoal, como denunciamos en plenos anteriores, agora chega aos usuarios que pasarán a pagar case un 30% máis, sen data coñecida para poder integrarse nos programas anunciados e sen que estes sexan garantes dunha reciclaxe efectiva. Diante desta situación, propoñemos un acordo desta corporación. A Corporación do Concello de Arteixo insta ao Goberno local a paralizar a subida da taxa do lixo ata implantar os programas de incentivo ambiental prometidos, poñer en marcha os programas de incentivo ambiental anunciados en outubro do 24 e comenzar unha campaña de información e captación de usuarios e usuarias para ditos programas. Bueno, sin dúbida que vou votar esta moción a favor. Estou totalmente de acordo ca súa exposición, a cal comparto e tamén cos puntos de acordo. Está claro que a subida da taxa do lixo é un sablazo en toda a regla aos veciños e veciñas de Arteixo. E os programas de incentivo ambiental prometidos, que non dudo que se levarán a cabo nun futuro, foron utilizados para tapar esta subida abusiva. Unha subida que para algúns non terá significancia, pero para outros será un problema máis añadido. Este Concello ten os medios financeiros suficientes para evitar este tipo de subidas abusivas. Unha vez máis, creemos que o servicio de recollida de residuos é un fracaso que estamos a pagar os veciños e veciñas de Arteixo. Por un lado, temos o servicio desmantelado co descontento e desacordo dos traballadores deste servicio e, por outro, un imposto abusivo por un servicio que nen tan sequera se lle pode chamar de calidade. Que pretende o equipo de goberno? Que os veciños e veciñas de Arteixo paguemos cos nosos cartos o que cada día está máis claro que foi unha mala decisión? Deberían haber implantado como mínimo os programas de incentivos ambientais, facer campañas informativas para concienciar a población e facelos coñecedores tanto da importancia da reciclaxe como o beneficio que poderían obter. Votaron vostedes por algo que nada se acerca ao que publicitaron e foi subir unha taxa nun porcentaxe que supón ni máis ni menos que 28 euros a maiores por vivenda. Vai devolver ao Concello estas cantidades cando os veciños e veciñas poidan adherirse a estes programas? Debería deixarse de mentir tan descaradamente e poñerse a traballar e deixar de prexudicar a unha población que bastante ten con chegar a fin de mes. Gracias. Sí. A verdade é que, con respecto a esta moción, totalmente de acordo na exposición de motivos, de acordo tamén coa exposición que fixo Noelia, e a verdade é que, bueno, nos puntos de acordo estamos tamén convencidos de que necesitamos que se paralice esta subida da taxa do lixo. Entre outras cousas porque hai voces xa a nivel estatal e a nivel europeo que xa poñen en dúbida todas estas cuestións. E é máis, soubemos, aínda non hai moito, que, por exemplo, a Organización de Consumidores e Usuarios denunciou esta taxa de lixo ante a Comisión Europea. Por tanto, hai indicios máis que suficientes que esta taxa pois non é de todo legal, vamos a decirlo así, ou alegal, e a verdade é que, bueno, pois esta subida, este subidón da taxa necesita unha revisión, necesita a sentarnos e evidentemente, bueno, pois o que sí necesita é unha paralización a día de hoxe hasta que se solventen todos os problemas que xenera e que xurden con todo este tipo de leis nas que se basa a Unión Europea, mais a OCUS tamén xa recordou que a transposición que levou a cabo a Lei 7/2022, onde se establecía esta obriga para os municipios de máis de 5.000 habitantes de establecer esa taxa de xestión, xa reflexara o coste real aplicando no citado principio. Entonces, hai máis de un indicio a que esta taxa, bueno, pois ou se modifica ou debe paralizarse hasta que ese momento, bueno, pois se decida que facer con ela, non? Porque parece ser que xa estaba argumentada noutra disposición, nada máis. Bueno, afirmar que o noso voto vai ser favorable á moción.
Cando falamos de demagoxia política, isto é un claro exemplo diso. Véxase caso Cangas, BNG e outros concellos, nos que lle tiraron basura, pedras, bueno, eu chamaría política perrallenta. No meu povo chamase política perrallenta, vale? E dame vergonza. Populismo puro e duro. Onde os políticos, según lles conveña, postúlanse dunha forma ou doutra. Normal que o povo este farto do teatro dos políticos. Eu gustaríame que fosen coherentes que a realidade. Quero lembrarlle que a subida que está afrontando de forma generalizada toda Galicia e toda España debido a unha lei estatal que puxo o seu partido, a Lei 7/2022, a cal obriga a repercutir o tratamento dos residuos aos usuarios. Obligación legal, vale? Noelia di que é unha subida abusiva e non necesaria. Obligo a lei, Noelia, vale? A tarifa proposta para o exercicio 2025 tan só recupera o valor que existía fai 10 anos, o sea, estamos pagando ahora o mismo que fai 10 anos, cando estábamos no consorcio, vale? Pese ao incremento dos costes do servicio e a obrigatoriedade legal vixente de agora. O PSOE de Arteixo presenta unha moción criticando a subida no 28% na taxa de basura, acusando o goberno local dunha mala xestión. Sin embargo, a realidade demostra que en municipios galegos gobernados polo PSOE as subidas son significativamente superiores, en moitos casos duplicando a porcentaxe de Arteixo. Vigo sube o recibo da basura un 47%, Cangas un 80%, A Coruña un 43%, dígalle a Inés Rei que devolvo o recibo. Carballo un 50%, paradóxicamente a Laracha sube un 30% e os compañeiros vosos do PSOE abstéñense na votación por considerar que se trata dunha obriga que impón a lei. Todos estes concellos sin bonificacións, Arteixo sube un 28% e con bonificacións, vale? Vostedes son conscientes de que a subida é xeral para toda España e que a media está nun 36%. Superior a que aplicamos en Arteixo, e casi ningún concello ofrece ningún tipo de bonificación. Esta solicitude que fan vostedes de paralización do cobro da tasa non se pode levar a cabo. Se deixásemos en suspenso a subida ata implantar os programas estaríamos incumplindo a lei estatal e os prazos máximos exigidos pola Directiva Europea. Non sería correcto vincular a suspensión da tasa á participación nos programas de recollida selectiva, porque estes programas teñen un obxectivo distinto. A súa finalidade é promover a separación correcta dos residuos e reducir a fracción resto, aplicando o principio de pago por xeración. En cambio, a taxa de residuos reflite o custo global do servicio, distribuído entre todos os usuarios para garantir a súa suficiencia económica. En outras palabras, os programas de recollida selectiva funcionan como un mecanismo de incentivo ambiental, recompensando os usuarios que xeran menos residuos de fracción resto, mentres que a taxa garante que o servicio sexa sustentable e cubra os custos de xestión. Polo tanto, ambas cuestións teñen funcionamentos diferentes e non son intercambiables. O Concello ten aprobado e diseñado programas de bonificación ambiental coa reducción do 15% da cuota fixa anual para vivendas e de ata un 12% para empresas. O retraso prodúcese no programa de depósito de orgánicos nos núcleos de poboación suxeitos á disposición dunhas cerraduras intelixentes instaladas nos colectores, pero tanto no rural como nas empresas xa se pode optar por esta bonificación. Para o rural basta con solicitar un composteiro o que se entregará de forma totalmente gratuita e baixo unha declaración responsables. Sexan vostedes conscientes que a instalación deste tipo de cerraduras requiren dunha serie de procedementos técnicos e administrativos. Non é un capricho político, require licitación pública, instalación, probas iniciais e expansión progresiva por zonas, ata chegar á cobertura total. Dita implantación será correctamente comunicada e faránse campañas públicas e sesións informativas a toda a cidadanía. Como todos vostedes saben, Arteixo pertenceu ao consorcio desde o ano 2000 do Consorcio das Mariñas, consorcio que abandonou no ano 2018 para asumir de forma directa a xestión do servizo. A tarifa que pagaban os habitantes de Arteixo nesta data era exactamente a mesma que pagan agora, 10 anos atrás, vale? Con todo este escenario que vostedes provocaron. Se vostedes saben botar contas, vale, porque as matemáticas están para eso, collen a calculadora 8 anos, desde o 2018 ao 2025, por 30 euros de diferencia e 17.000 suxeitos pasivos, hai un aforro para a cidadanía de Arteixo de 4.080.000 euros. Son datos reales, digan que é mentira. A tarifa actual do consorcio é un 32% superior á de Arteixo, 169,88 euros. A de Arteixo, 126 e sin bonificacións. Esta comparativa non se refire tan só ao precio. O servicio de basuras do Concello de Arteixo é o máis avanzado da contorna. Temos 250 isletas con 5 fraccións. O primeiro concello de Galicia
en establecer a quinta fracción. Todas as parroquias teñen isletas e temos 387 contenedores de carga traseira para zonas rurais, onde a densidade de poboación é inferior aos 160 habitantes. Evidentemente, en zonas de 12, 13 casas non pode haber isletas por temas de eficiencia de costes. Cando vostedes van pola Coruña, ven isletas tan abundantes como en Arteixo? Non, ven 2 contenedores, como moito, ou noutras cidades da contorna. Perdón, sigo despois. Non. Ben, bueno, eu creo que a moción é moi clara, señor concelleiro, moi clara. A min importame pouco que pase en Cangas, en Vigo, na Coruña, etc. Son vostedes... Ponga orden, non sei usted o que hace de Julio, hombre. Foron vostedes que fixeron esta subida e a lei... Sí, non. A lei xa ven da lei do 2012 e tuveron moito tempo fora, desde 2012 ou fora de 2022, tuveron moito tempo para estudiar o sistema de implantar nos contenedores, etc. Mire, leccións de recollida de reciclaxe de basura, a mí non me de ninguna, porque fai máis de 35 anos que xa reciclaba por xeración en outro país europeo onde vivín. E sei moi ben o que é reciclar. Algo do que España, de momento, non pode, non pode chegar a ese nivel todavía, ou non dá chegado. Por tanto, leccións de reciclaxe e de basura, poucos. O único que lle digo é o que fala a xente na rúa. É o que vostede dixo aquí neste pleno, que dixo que con estes sistemas que iban a implantar de bonificacións, a subida serían 6 euros aproximadamente cada semestre. 6 euros. Eu, dende logo, vostede non sei o que pagou, pero eu paguei completo. E estou disposta a reciclar. Son unha persona que recicla. E como a min, moitísimos veciños e veciñas de Arteixo. Moitos, incluso, que viven no rural e que teñen un contenedor de restos a 800 metros da súa porta, que teñen que meter a basura no coche. Que eso é intolerable. Deberían ustedes, ao mellor, revisar onde teñen moitas islas que sobran e onde non as teñen. E darlle facilidade a todos os veciños do concello e tratalos por un igual e darlle a mesma facilidade para poder reciclar. Subimos a basura, ahora a culpa é da lei do Partido Socialista, a culpa é dunha normativa europea, a culpa é de quen sea. Vostedes subiron a basura sin ter o sistema implantado. Estamos acabando o 2025 e o sistema sigue sin estar implantado. E outra máis, nin está o sistema implantado para que poidamos os veciños e veciñas acollernos a unha bonificación e nos suben a basura. Volvemos a pagar o mismo que vostedes prometeron que non íbamos a pagar cando estábamos no consorcio, que, por certo, lle vou a recordar a vostede que no consorcio non se pagaba só a tarifa de basura, contiña outros servicios para este concello, como temas de servicios sociais, como temas de turismo, e a lacería, que agora pagamos a parte. Eso é verdad. Eso é verdad. Bueno, eso es totalmente mentira, porque a mayores, pero eso no es mentir, eso sí que es mentir. Ya lo sé de dirigir, non estou mentindo, esa é a realidade. Ya sé que querrías eso é a realidade, mire, é máis. É tal realidade que un antigo concelleiro de turismo que formou parte do seu goberno iba a aprender sobre turismo ao Consorcio das Mariñas. Por favor, pero déxeme falar, que estou no meu turno de palabra. Animaros, hombre. No, hombre, pero é que, vamos a ver. Podéis mentir lo que queráis, venga. Non estou mentindo, esa é a realidade. Que estaba mal xestionado ou que estaba mal ou que era moi caro, podo compartilo con vostede, pero a realidade era esa. Non se basaba solo no recibo da basura, tiña outros servicios. Esa é a realidade. E vostede prometiulle... Se pagaba mayores de los 128 euros. Mentira, vostede prometiulle... Pero es que estaba en el consorcio y usted no estaba en el consorcio. En el consorcio se pagaba recibo, igual que todos os 128 veciños. euros por la basura y a mayores se pagaba por la latería, se pagaba por los servicios sociales, se pagaba por todo. Mira, a mayores. Pode intervir ou me vades a quitar o meu turno de intervención? Saca as copas. Tamén, tienes tu turno, tamén. En que estamos? Pero vamos a ver, teño dereito a intervir ou non teño dereito a intervir? Pois entón descarado un poquinho a boca e ten un pouco de respeto. É que de verdad. Non estou mentindo, sei do que falo. Se para ti minto, a mellor para mí mintes ti. Entendes? Cada un ten o seu dereito de opinión. Pero ti non tes dereito de intervir agora. Teño dereito eu, que estou no meu turno de intervención. Perfecto.
con isto que lle digo, señor concelleiro, é que os veciños e veciñas de Arteixo estamos esperando esas bonificacións, ese sistema que vostedes lanzaron con bombo e platillo de que íbamos a ter, e non temos, está acabando o ano, e non temos. Díganos cando van a impoñelo. E mentres non o impoñan, o que pedimos, que creo que é coherente, é que paralicen a subida. Cando vostedes teñan o servicio, volvan a subir o recibo e incentiven, fagan campañas para que veciños e veciñas e empresas deste concello reciclen e reciclen máis. E busquen un sistema coherente, un sistema que, cando eu abra o contenedor dos orgánicos, non poida meter papel ou non poida meter outro tipo de basuras, que teña que ser orgánicos. Eu xa lle digo, eu xa vivín, se chama por xeración de basura. O que xenera menos é o que menos paga. E sería ao revés, que xo temos falado aquí, incluso co seu compañeiro Pena, de meterlle ese lector ao contenedor de restos, non ao outro, porque o que paga menos é o que menos xenera. Ou outros sistemas que existen en moitos sitios. Hai países europeos que os están implantando ahora mesmo debido á normativa europea que lles obligan a ter o quinto contenedor. Hai países europeos e cidades en España que non teñen islas. Non teñen islas. Que, quizá, pois, ao mellor cando valoraron. Sí, por tanto, pero entonces busquen un sistema mellor. Busquen un sistema mellor. Pero denos a oportunidade de esa bonificación que vostedes venderon a bomba e platillo é que non a temos. É que nos subiron o recibo da basura e seguimos sin a bonificación e con uns contenedores que, por certo, están ben cheos de merda, que esa era outra promesa de que se iban limpar e nunca se limpan. Bueno, eu dicir que comparto cos compañeiros da oposición sobre este tema. Eu non ataco a nadie directamente, ataco o tema en concreto, a moción do que fala. Eu postúlome do lado dos veciños e das veciñas de Arteixo da opinión que teñen sobre este tema. É verdade que sí que pasa noutros municipios, pero a min personalmente sí que é verdade que me importa ben pouco que pase nos outros lados, aínda que lle deseo que lle vai o mellor posible, pero bastante temos cada un con defender o do noso municipio, non? Neste caso, fostedes vós os que nos vendestedes que a salida do consorcio e a municipalización do servicio de recollida do lixo como el Nova Más, vamos, que prácticamente pouco faltou para dicir que salindo do consorcio collendo o noso servicio iba a ser de balde, cousa que evidentemente non pode ser, porque todo o servicio, e máis se é de calidade, pois ten que supor un custo, evidentemente, porque hai que mantelo. Pero vos fostedes o que non lo vendestes desta maneira, e non foi así, evidentemente. Eu estou de acordo, como dicía Emilio, con cumplir as leis e ca regularización das tasas. O que non estou de acordo é cas subidas que supoñen tapar buratos dun servicio que hasta vostedes mesmos din xa case que poderían afirmar que foi un erro. Entonces, non estou de acordo con ese tipo de subidas abusivas. Estou de acordo con que hai que regularizar diferentes tasas porque así o obliga a lei, pero con esta subida abusiva non. E tamén sinto decir que os que nos venderon estes programas foi o voso goberno, que a día de hoxe nada se sabe del. É verdad que se levan uns plazos facer as cousas, pero non se pode vir aquí a decir que se te ires a un programa que vas a ter unhas bonificacións e non avisarlle a xente pois que, por exemplo, neste recibo pois o iban a ter que pagar por completo porque non iban a ter ningún tipo de bonificación. E tamén é verdade que sí que hai moitísimas isletas e moitos contenedores, é verdade, hai que recoñecelo, pero tamén siga habendo zonas, sobre todo no rural, que non dispoñen das isletas necesarias para reciclar. Que falábamos moitas veces que esa xente terá que transportar pois, a súa basura nos coches e tal, pero, bueno, sabemos todos perfectamente que hai veciños que por diferentes cuestións ou circunstancias non o van a facer e non se van a poder adherir a eses programas e seguirán pagando o pato. Gracias. A ver. Evidentemente, nós no seu día non votamos a favor da subida da taxa precisamente porque era un taxazo en toda regla. Incluso falábamos de
Sí, agora falamos. Falamos de que fose incluso progresivo. Sabemos que ven dunha lei europea que hoxe está en dúbidas, pero moitas dúbidas. De feito, xa puxen como exemplo que a Organización de Consumidores e Usuarios denunciou esta taxa. Por tanto, o que compre é paralizala, como di a moción, e agardar a ver que se resolve. Porque senón sería seguir cobrando, bueno, pois ao mellor algo que non debe ser. Por tanto, non ten nada que ver co de Cangas, en absoluto. Non ten nada que ver. Recórdolles... Podo falar? Recórdolles que en Cangas, goberno BNG, e hai disturbios, porque os levan a cabo, os moviliza o Partido Popular. O Partido Popular. Sí, efectivamente. E máis, aquí cando se sube non hai ninguna movilización popular promovida pola oposición. En Cangas sí. En Cangas, por que en Cangas? Por que en Cangas? Por que? Por que pasa eso en Cangas e non pasa no resto dos concellos? Eso é, reflexionen... Claro. Reflexionen esta tarde a ver por qué e non se engañen a si mesmos. Por tanto, e é máis, no seu argumento nos estivo explicando o procedimento administrativo disto. Por qué? Si o que se trata é de paralizar a subida da taxa. Eu non entendo realmente. Por tanto, o BNG vai a votar a favor desta moción. Creo que sería o máis acaído, por si, bueno, pois esta lei acaba revertindo, non? Porque a ver que facemos, digamos, despois coa subida. Vale, díganme un solo concello que paralice a subida da taxa. Absolutamente todos os que a subiron, a ver se hai un que o paralice. Vale. No consorcio, Noelia, fai 10 anos pagábamos a mesma tarifa que agora. É dicir, se foi un erro ou non, os números son claros e as verdades son claras. Si desde que salimos do consorcio, vale, botando contas matemáticas, non engañan, aforramos 4.080.000 euros por os veciños, hai que dicilo, e dicir se é verdade ou non é verdade. Eu digo que é verdade. E ahora mesmo no consorcio pagan 170 euros, vale, 40 euros máis que nós, un 32% máis que nós, e non teñen bonificacións. A mala xestión da recollida de residuos por parte do goberno fíxolles aforrar eses 4 millóns aos veciños de Arteixo. A mala xestión duplicou a frecuencia de recollida que se facía antes co consorcio. Duplicouna. A mala xestión da recollida de residuos por parte do goberno renovou e incrementou a flota de vehículos. Cando estábamos no consorcio había un camión de carga lateral e un camión de carga traseira. Ora hai 4 camións de carga lateral novos do Trinque que se renovan cada 4 anos e 2 de carga traseira. A mala xestión implantou a recollida de voluminosos 7 días á semana. No consorcio había un día á semana. Mira que malo se está facendo, que cambio a mal está indo. A mala xestión da recollida fixo que fose o Ayuntamento de Arteixo pioneros en Galicia no quinto colector. O primeiro ayuntamento de Galicia en instalar o quinto colector. A mala xestión da recollida de residuos fixo que se implantara a recollida porta a porta de cartón para comercios e veciños, que non o había no Consorcio das Mariñas. E agora estamos mirando de implementar a recollida porta a porta de bioresiduos, vale, para grandes produtores. E a mala xestión tamén subiu a taxa menos que a media e ten un precio un 32% inferior á do Consorcio. Para concluir, e non me enredo máis, a moción do PSOE é hipócrita desde o meu punto de vista, xa que Vigo, Cangas, A Coruña e outros municipios galegos que eles gobernan aproban subidas moi superiores e sin bonificacións. En Arteixo, aforramos millóns aos habitantes, melloramos o servizo, somos pioneiros e cumprimos coa lei e seguiremos sendo referentes na xestión de residuos de Galicia. E agradecer aos compañeiros de residuos toda a labor que están facendo en este caso. Mire, Cangas é coñecido polo que é.
Eu recordo como apedreaban no enterro da muller dun alcalde, como apedreaban. Isto foi fai moitísimos anos, seguramente que vostedes non se atopan. E non vou entrar no debate de onde ven isto. Isto ven dunha directiva europea que se transpón e que di que temos que adaptarnos porque senón vamos a sufrir multas da Unión Europea por non facer ben o noso traballo. E dende o ano 2008 que hai esta directiva, a Xunta de Galicia pudo facer moito traballo en vez de queimar todo en Sogama e buscar formas e incentivos para programar eses centros comarcais para a transformación do lixo e buscar, pero non fixo absolutamente nada, que por certo é competente na materia do tratamento do lixo. E logo, vostedes queren difuminar o debate real. Nos estamos dicindo perralleiro é mentirlle aos cidadáns, señor Maceiras. Eso é tal. E vostede está grabado, xe hai un vídeo circulando por aí noso, no cual vostede di, vostedes están enganando a ciudadanía. En Arteixo só van a subir 6 ou 7 euros porque vamos a implantar estes sistemas ambientais. E non o fixeron. Entón, o que decimos nós é, cumpran co que dixeron. Hai que subir o lixo? Hai que subir o lixo. Hai que implantar os sistemas ambientais porque vostede o dixo aquí e vostede se comprometeu a eso? Sí, é certo, está grabado. Está grabado, está nos vídeos que hai por aí. Entón, nos dicimos, paralicen eso hasta case a esos sistemas de xestión ambiental, porque é o que dixo vostede aquí. E nos o que dicimos é, paralicen hasta ese momento, pongan en marcha esos programas e, por certo, publicítenos. Porque non é só poñer xa o cierre nos contenedores orgánicos que a ver se funciona. E non é só dar composteiros, e non é só utilizar varios programas tamén para o comercio, a hostelería e negocios. E tamén informar a xente para que os vaya a utilizar. E non se está facendo ninguna desas cousas. O que pedimos nós é cumpran co que vostedes dixeron aquí. Vostede nos acusou a nós de estar dicindo que subía 20 e pico euros a factura cando subía 6 ou 7 euros. Está grabado. Entón, nós o que pedimos é o que vostedes propoñeron, léveno a cabo. Responsabilidad a la hora, mira, la colocación de las cerraduras y la comprobación de que funcionan bien es la clave que este servicio funcione. Es la clave. Nosotros ya tenemos experiencia en lo que es la gestión. De verdad, no tenemos ningún tipo de duda, de miedo en hacer las cosas bien. Y sabemos que todo este debate es un debate hipócrita, demagógico y político. Y sabemos perfectamente quién implantó la tasa es el Partido Socialista. Todo el mundo lo sabe. Y sabemos que a mí, oiga, que me diga Noelia que es un sablazo aquí en Arteixo, cuando, oiga, antes 170 euros en Oleiros, 170 euros en Carral, es verdad que a lo mejor los de Carral no llegan tampoco a fin de mes, o no le importa tanto que lleguen a fin de mes. Cuando está usted cuestionando el fracaso del servicio, al revés, es un éxito del servicio como está funcionando actualmente. No había calidad en el consorcio sí que no había calidad. Dice que nosotros fue un error, no, somos el único ayuntamiento además que lo hace de manera municipal. Sí. No, nosotros lo que decimos y podemos y estamos valorando que a lo mejor el error fue hacer este servicio municipal. A lo mejor fue hacerlo municipal a la hora de los trabajadores, no de la gestión del propio servicio, que el servicio es un servicio de calidad. Mala decisión salir del consorcio. Si no saliéramos del consorcio, seguramente las familias de Arteixo habrían pagado cerca de 500 euros más. 500 euros más. ¿Qué es lo que están pagando en Oleiros, en Carral, donde gobierna Alternativa 2 Veciños? Eso no se acuerdan. O donde está gobernando el Partido Socialista, como es en este caso, es Betanzos, Culleredo y Bergondo. Ahí no pasa nada, ahí no hay tasazo. Y no hay tampoco ni medidas de reciclaje ni nada. Y los contenedores aún encima no se puede reciclar. La hipocresía ya, o el cinismo, o más perralleiro que la intervención. Perralleiro literal, que la intervención del bloque es que, oiga, en Carballo es que acaban de subir un 50% la tasa. ¡Un 50% la tasa! No tienen ni los 5 contenedores. No hay medidas tampoco para poder reciclar y poder tener las bonificaciones. No tienen cerraduras. ¿Y sabe cómo están los contenedores y las isletas de Carballo? Que están llenas de mierda el fin de semana. Que lo sabe todo el mundo. Pero no. Política, oye, el PSOE de la Aracha hay que agradecerlo. Coherente. Se abstienen. Oiga, un vecino de Arteixo que quiera reciclar puede reciclar. Es falso y mentira que haya un vecino que tenga un contenedor a 800 metros. Es falso.
Totalmente falso. Y es falso y mentira que un vecino del rural no pueda reciclar porque tiene una isleta próxima o en el entorno próximo. Y es más, y las bonificaciones fiscales del rural las pueden obtener los vecinos acogiéndose al programa de composteros. Entonces, oiga, el programa de composteros ya está implantado, es que lo pueden solicitar. Está implantado. El de composteros está. Y lo pueden hacer, sí, lo puede solicitar composteros. Lo puede hacer. Y es lo que decimos. Y no nos tiembla el pulso y ya tenemos la experiencia de la hora de implantar este servicio e implantar el recogida de puerta a puerta dentro de lo que es el debate político de la hipocresía, el cinismo, un debate perralleiro. Lo que importa es que cuando un vecino, ojo, que esto no es fácil hacerlo, cuando un vecino vaya a un contenedor de orgánica, tiene que funcionar y funcionar bien. Y hay que darle una tarjeta y tiene que dar unos datos y lo hay que hacer bien. Y eso lo vamos a hacer en los próximos días. Y vamos a ser un concello como somos siendo de referencia. Pero no es cogerlo a lo loco e implantarlo cuando ustedes digan o por la hipocresía y el cinismo político. Es que nos llevará el tiempo que nos tenga que llevar. Nos llevará el tiempo que nos tenga que llevar, porque hemos conseguido, a base del trabajo realizado por todos, que los vecinos de Arteixo, que una familia de Arteixo haya ahorrado 250 euros. 250 euros un vecino de Arteixo. Y si ustedes, que es lo que les gustaba, quisieran mantener el modelo del consorcio, habrían pagado mucho más. Mucho más. Y el servicio es un servicio que no... Dios mío, que hablen ustedes de limpieza de contenedores que cuando estábamos en el consorcio no venían nunca a limpiar. ¿Pero qué clase de hipocresía? ¿A quién quieren engañar? Nosotros estamos convencidos, estamos convencidos y llevamos mucho tiempo y ha sido una apuesta por parte de este gobierno y la mayor parte de la población está de acuerdo con nosotros que tiene un servicio donde puede bajar a la puerta y puede reciclar, que no lo tiene ningún ayuntamiento. Es más, hay ayuntamientos del Partido Socialista que aún encima incumplen completamente la ley. Pero eso no dice nada, eso no importa. Oiga, de verdad, sean ustedes coherentes, de verdad, este proceso y que se va a iniciar en los próximos días, no que queremos concretar, porque, oye, si a lo mejor hay algún tipo de retraso, en los próximos días y nosotros lo que vamos a hacer es tener un sitio físico donde pueda ir un vecino a solicitar la tarjeta para poder hacer el reciclaje del orgánico. Un sitio físico. Y además estamos, en este caso, concienciados y con la experiencia de que además hay que hacerlo con prudencia, con tiempo y con cuidado. No podemos permitirnos de que en el momento que nosotros hagamos la solicitud de las tarjetas, que pueda haber 10, 20, 30, 40 personas esperando. Esto hay que hacerlo con mucha calma y después verificar si después esa tarjeta funciona en el orgánico, porque es importante que después las tapas funcionen. Es más, ya les digo aquí que será la próxima crítica que nos mande nosotros y efectivamente por distintas cuestiones, por algún tipo de acto, pueden fallar las tapas y a lo mejor habrá en algún momento que no abra el contenedor. Es que esto es una situación que realmente conlleva que todos nos concienciemos y que todos lo apoyemos. La hipocresía, el cinismo, lo que decíamos también que llevamos en este debate. ¿Y tú más? En Coruña, pues critica el tasazo el PP. En Carballo critica el tasazo el PP. En Arteixo critica el tasazo, en este caso, el Bloque. Tenemos que estar orgullosos del servicio y el modelo que tenemos implantado aquí en Arteixo. Mira, ya sé que vais a decir que no, pero es la votación por puntos, porque el primero no lo vamos a aceptar, aparte no lo permite la ley, no se puede paralizar, ojalá paralizar a Carballo, pero Carballo, bueno, es lo que sí que estamos totalmente de acuerdo y ya lo vamos a hacer con el punto 2 y el punto número 3. No tenemos tampoco mucha esperanza de que nos permitan, pero bueno, sí que es verdad que en los próximos días, con información, con difusión, con campañas de publicidad, con calma, ubicando lo que es el sitio, se va a proceder, en este caso, al reparto y a dar de alto las tarjetas para que puedan hacer el orgánico. No sé si permitís lo que es la votación por puntos. La moción es completa.
Bueno, ya lo suponíamos. Bueno, el punto número 2 y número 3 en los próximos días se pondrá en marcha aquí en este Concello de Arteixo. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto 13º da orde do día. Moción do Bloque Nacionalista Galego relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para hacer fronte á violencia machista. Ben, paso á exposición de motivos. Neste 2025 cumpríronse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada en 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo, completou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que o sofren. Aspectos recollidos na lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise, as axudas económicas son aínda menores, as aprobadas hai casi 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as víctimas de violencia sexual, non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista, o ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revitimización, falta financiamento de persoal para os CIN e en ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo sexual, eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán de 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 18-22. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galiza só destina á prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi descasando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos e privatizando servizos. Así, no período 18-22, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas profesionais e o BNG no ano 24, a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Mais de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. Por iso, os acordos son instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas, como atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre o 18 e 22 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade, concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega do CIN e reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención ás mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no 26 unha axuda periódica e específica para vítimas de violencia sexual.
Bueno, nós mostramos o noso apoio absoluto a esta moción. O día 25 de novembro converteuse nun día de reflexión e sensibilización para expresar o rexeitamento máis profundo a todo tipo de violencia contra as mulleres. Son moitas vidas as que se quedaron e seguen quedando polo camiño a causa da violencia machista. Cifras terribles e incompatibles ca democracia, que esconden as vidas truncadas das mulleres, dos seus fillos e fillas e dos seus seres queridos. A violencia de xénero é a representación máis extrema da desigualdade que segue a existir entre homes e mulleres, unha violencia estrutural que supón un atentado contra os dereitos humanos. Contamos cunha lei integral de lucha contra a violencia de xénero. Debemos recordar a loita realizada por las asociacións feministas, o gran traballo realizado e o papel fundamental hasta que esa lei foi unha realidade. Non nos podemos olvidar que a lei integral foi unha reivindicación histórica do movemento feminista. Supuxo a mobilización de todos os recursos públicos, non só a elaboración de leis específicas, sino tamén a dotación presupuestaria e a inclusión de todos os niveis da administración pública, xa sexa estatal, autonómica e local. Contamos tamén ca Lei Orgánica de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, unha lei que incluye medidas de prevención, sensibilización, protección e reparación para as vítimas, unha lei destacada polo seu enfoque integral ao dirixirse aos distintos ámbitos da nosa sociedade, como é o sanitario, o laboral, a vivendo, o educativo e o institucional. Neste tempo fixéronse moitos avances e melloras en algo tan importante como é evitar a violencia machista. Quedan moitas cousas por facer, non é un camiño fácil, pero non nos podemos permitir retroceder. Débese incrementar cada ano os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. A violencia de xénero é un problema de todos e de todas, non entende de cores nin de ideoloxías. Debemos remar todos na mesma dirección para acabar con esta lacra e debemos esforzarnos cada un de nós en colaborar e construir un mundo máis solidario, máis equilibrado e sen discriminación. Imos apoiar a moción, os puntos de acordo e recordarlle ás administracións, ben sexan do Estado, Xunta ou locais, que non se debe rebaixar presupostos en algo tan importante. A mellora está na incrementación de recursos para seguir avanzando. Gracias. Ben, anunciamos o noso voto a favor a esta moción, ca cal non podemos máis que estar de acordo en todos os seus puntos de acordo e na súa exposición de motivos. Vou a ir un pouco polos 3 puntos de acordo que os compañeros do BNG presentan. Co referente ao Consello de Contas, pois non fai falta máis que ler o informe do propio Consello, non? Pégalle un tirón de orellas á Xunta de Galicia porque rebaixa os importes destinados, o importe económico destinado a proxectos de prevención e sensibilización en este tema. Ademais, comprobou o Consello de Contas que algunhas das actuacións que tiñan que ir destinadas a isto, a prevención e sensibilización, se destinaron a políticas de igualdade home-muller. Isto non debería ser así, porque recomenda o propio Consello de Contas á Consellería que dedique máis recursos á sensibilización e á prevención contra a violencia de xénero, xa que estas actuacións contribúen á erradicación si se fan de maneira continuada a toda a poboación. E falando de toda a poboación, como ben dicen e sempre fan fincapé as organizacións feministas, os técnicos especialistas en estos temas e cos que estamos totalmente de acordo, é que a violencia de xénero está a crecer, desgraciadamente, entre a xente máis nova. E, por tanto, esta xente que ten acceso ás novas tecnoloxías moi rapidamente, ás redes sociais, internet, etc., cada día acceden os máis novos á pornografía con edades máis temperás. Non están preparados para distinguir entre a realidade e a non realidade. Polo tanto, é moi importante que se faga unha educación afectivo-sexual nos proxectos curriculares dos centros de ensino en toda Galicia, como unha liña fundamental para previr a violencia de xénero. Non pode solamente quedarse en campañas publicitarias
con carteles, con folletos, con moitas radios ou teles, etc., que están ben, pero que non son suficientes. E despois tamén habería que valorar certas campañas que se fan, que, bueno, podrían ser moi cuestionadas, como aquelas de no corras sola de noche, etc., non? Deben aumentarse as charlas nos centros educativos, debe de haber equipos preparados para, sobre todo, concienciar a nosa xuventude, que é o futuro, de que a realidade da violencia de xénero debe erradicarse de unha vez por todas. En canto ao tema dos CIM, que puntualizan os compañeiros, pois un estudio da FEGAN revelou que un 26% dos concellos non dispoñen de CIM, sobre todo na zona rural, detéctase que un 40% do noso territorio non ten ese servicio, que hai un certo exemplo, o sea, que hai falta de persoal nos CIN en xeral, témolo visto aquí en Arteixo tamén, e, bueno, creemos que o que piden os compañeros un aumento de dotacións económicas e de persoal para os CIN e a creación de máis CIMs en toda Galicia é importante. Con respecto aos centros CENVI, pois totalmente de acordo, se inauguraron 5, pero se privatizou este servicio dando concesións a empresas privadas. Están en Lugo, Ferrol, Ourense, Santiago, Vigo. Preguntámonos que pasa na Coruña, que non existe violencia de xénero na Coruña. Creo que a Xunta xa debería de estar ampliando estes centros, que son moi importantes porque as mulleres que sufren esta violencia reciben atención psicolóxica, xurídica, social, con personal cualificado as 24 horas do día e os 365 días do ano. Son moi importantes e esperemos que se doten mellor, que se fagan públicos con atención pública de persoal público e que se aumente. Ben, pois efectivamente está a chegarse ao 25 de novembro, non? Que hai plenos atrás e anos atrás falábamos de traer aquí unha moción institucional e, bueno, agora vemos que xa levamos uns cuantos tempo que cada un vai por libre, non? O sea, que sería bo que realmente aquí non hai cores políticas, que traballáramos na línea de traer pois o que é unha moción institucional. Desta maneira, pois nada, decir que a violencia de xénero pois sí que é un problema público e social de primeira magnitude, cuyas raíces pois se atopan pois na propia estrutura da sociedade, non? E non nos queda máis que seguir traballando e adoptando medidas necesarias para facer reais e efectivos. De cara á argumentación do BNG non estamos de todo de acordo, non? Porque realmente o compromiso do Goberno galego e do Partido Popular na erradicación da violencia contra as mulleres pois é firme e proba disto é que se conta ca Lei de Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, ca nova Lei de Igualdade de Galicia, está a elaboración a futura lei tamén de acoso a violencia digital, que é un pouco que comentaba Ana, que está elaborándose esa futura lei que consideramos que é fundamental. Sen embargo, este compromiso vai máis aló do ámbito normativo, por iso os orzamentos dedicados superan os 24 millóns de euros no ano 2026, cando vostedes falan de recortes, e dado que a loita contra a violencia de xénero ten que ir acompañada dun reforzo das políticas de igualdade, tamén se destinarán máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade, é dicir, un total de 53 millóns de euros dedicado a este eido, tanto a prevención da violencia como tamén de cara á igualdade. Un incremento que permite non só manter os recursos, os servizos, as prestacións que xa temos a dispor das víctimas, senón tamén de reforzalos e ampliálos para tallar esta lacra, como son as axudas directas e periódicas ás víctimas de violencia de xénero que ofrece a Xunta en exclusiva, así como as axudas de pago único tamén ás víctimas, que tamén son xestionadas e solicitadas dende o noso Centro de Información á Muller de aquí de Arteixo. Axuda para darlle unha solución tamén habitacional do problema de vivenda que tamén estamos a ter e que falamos antes. Axudas para a inserción laboral para que logren unha plena independencia do seu agresor. Axudas a asistencia psicolóxica de xeito integral e tamén esa asistencia xurídica totalmente gratuita. Ese apoio incondicional do Goberno galego e, por suposto, do Concello de Arteixo a todas as mulleres que sofren violencia de xénero maniféstanse tamén na creación deses 5 centros de crise 24 horas
que vostedes mencionaban. Uns centros que ofrecen servicios de atención psicolóxica, xurídica e social, un apoio a asistencia ás víctimas, tamén ás súas familias e a persoas do seu entorno, e inclúen información telefónica e presencial ás 24 horas do día. Vostedes falan da xestión, é unha xestión totalmente lícita, como falábamos anteriormente, se queremos sacar unha xestión indirecta é unha prestación de servicios. Trátase de centros que contan cun protocolo de funcionamento elaborado e confeccionado pola Xunta de Galicia, que tamén supervisa, controla e resolve as incidencias que poidan existir nestes centros de crise. Polo tanto, falan vostedes tamén dos centros. Non podemos esquecer a importancia e a labor que levan a cabo os centros de información á muller, do que sí dispoñemos no noso Concello e que temos que poñer en valor do equipo do que contamos e a labor que fan no seu día a día. Na actualidade existen no territorio 84 CINS que dan un servicio a 200 concellos e proporciónase unha atención integral e de proximidade a máis de 16.700 persoas cada ano. E xa neste ano 2025 se destinaron 770.000 euros a entidades locais tamén para mellorar os CINS. En este caso, o noso voto vai a ser favorable porque hai que seguir traballando e erradicando esta lacra. Moitas grazas. Sí, vou comezar un pouco por recordar, porque a concelleira do Partido Popular pois insiste en que a Xunta o está facendo moi ben. Entón, o Consello de Contas ou minte ou non sabe de que fala, cousa que non nos creemos. O Consello de Contas sabe do que fala e sabe cales son os déficits e as necesidades que temos. Sabe, como agora o sabemos todos, que a Xunta de Galiza recortou en persoal e que falta un sistema de público e directo coas vítimas, non? Sabe tamén que o goberno galego foi descansando as funcións nos concellos, que iso é o que máis lle gusta á Xunta de Galiza, ir as súas competencias que as teñan outros, como os concellos. Eso sabémolo perfectamente aquí en Arteixo, sabémolo perfectamente, e o imos ver na seguinte moción. Sabemos tamén que a Xunta privatiza centros de crise de 24 horas para a atención á violencia sexual. Sabémolo agora grazas ao Consello de Contas, a pesar de que vostede diga que o Partido Popular e a Xunta de Galicia que o fai moi ben na Xunta de Galiza. Pois non sei que resultados verá vostede, non? Pero tamén quero ir comentando, se o fai tamén, dicir que no ano 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres no noso país. E hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Biogen e no que vai de 2025, varios feminicidios e intentos de feminicidios aquí en Galiza. Entón, a Xunta non o fai ben. E iso estamos falando de 2018-2022, segundo o informe do Consello de Contas. Por tanto, estamos falando que faltan nos datos de 2023, 24 e 25, bueno, o 25 ainda non rematou, pero que a política do Partido Popular na Xunta de Galicia sigue ese mismo debalo, non? Por tanto, isto é así, digan o que digan desde o goberno local do Partido Popular. E, bueno, pois é o que hai. Agardo que lles fagan que o voto a esta moción sexa positivo, que atendan ao problema que teñen hoxe en día as mulleres no noso país e no Estado e pódese decir que no mundo, e que temos que empezar pola educación. Sin a educación non imos a bon porto con todo isto. A verdade é que as nosas crianzas deben ter un apoio
para que a educación sexa fundamental nos centros, nos colexios, nos institutos, para, bueno, pois, que non se nos vaya de mans todo este problema, porque, como comentou Ana, as crianzas, os nosos adolescentes, bueno, pois aí teñen moita precariedade neste tema, non? Nada máis. Dicir que eu neste caso comparto ca compañeira do Partido Popular que para min este é un tema, é un problema, a violencia de xénero, do cal deberíamos ir todos da man, comparto 100%, respeto, profundamente a moción do Bloque Nacionalista, que non podía ser de outra maneira, pero creo que en temas tan importantes como é a violencia de xénero, creo que as mocións institucionais, onde todos estamos de acordo e, como digo, vamos da man, son importantes, non? Porque creo que con eso é máis fácil acabar con este tipo de problemas. Para min hai que incrementar os recursos para atallar unha problemática que, por suposto, se leva por diante vidas. Como xa dixen na primeira intervención, mellorouse moito neste tema gracias ás leis existentes, os recursos que hai hoxe en día e que antes non había, pero tamén comparto co compañeiro Xurxo que non se poden paralizar recursos existentes ou evitar melloras por falta, neste caso, de presuposto, non? A Xunta de Galicia, o Goberno de España e tamén, por suposto, os concellos nunha medida máis básica, pero tamén contribúen a mellorar, deben contribuir, deben apoiar con recursos varios para acabar ca violencia machista. E, por suposto, o tema que tratou Xurxo no final da intervención, a educación, para min, nestes temas, é fundamental concienciar a población de algo tan importante como é a violencia de xénero e facer visible estes temas nos colexios para que os nenos e nenas desde edades temperás sean conscientes destas problemáticas, pois é algo no que tampouco se debe escatimar, porque creo que as persoas se forman desde unha base moi temprana cada día se ve que, aínda que é un problema visible, pois que se evitan apoiar este tipo de recursos para facelos visibles, non? Entonces, simplemente decir que faltaría máis que nós non apoiáramos esta moción e co meu voto vai ser favorable. Nada máis, gracias. Ben, simplemente reincidir en que non é un invento dos partidos da oposición nin aquí, nin no Parlamento de Galicia, que é un informe do Consello de Contas. Eu penso que é algo serio, que lle pega un tirón de orellas porque especificamente dice, ademais vostede o debería ler, señora concelleira, que as dotacións económicas en prevención e sensibilización baixaron e dedicáronse a outros temas, a temas de políticas de igualdad, e non debe ser así, que tamén están ben, pero que non se pode rebaixar de esa parte de prevención e sensibilización para facer políticas de igualdad, porque esa prevención é moi importante. E, ademais, tamén lles dice que hai pouco personal, que se refiere ao personal de eso en concreto, o personal destinado a esas campañas de prevención, de sensibilización, rebaixouse, e que non o deben facer. E dice tamén que se recomenda á Consellería que impulse procedimentos para conseguir unha maior dotación nos postos de traballo na Dirección Xeral competente nesta materia, que se planifique adecuadamente os procesos de contratación, a convocatoria de subvencións, e se evalúe en que medida nos anteriores exercicios as axudas poida, como por exemplo o alquiler, que vostede mencionaba a vivenda, etc., contribúen á recuperación e integración das vítimas. Eso tamén é moi importante, que haxa unha boa evaluación do que se fixo antes para ver por onde hai que redirixir ao mellor estes temas, non? En canto ao que vostede dicía de traer unha moción institucional, eu creo que estamos a tempo, no mes de novembro, de traela. Eso non significa que haxa ninguna ruptura
de pensamento. Creo que todos os que estamos aquí sentados temos unha mesma sensibilización no tema de violencia de xénero. Creo que todos somos coherentes en eso. Ahora, xa o dubido moito da posición do Partido Popular en xeral, cando se apoia en outros partidos ou deixa que outros partidos interfiran na súa ideoloxía para negar a violencia de xénero. E vostedes sabeo como a min, todos os ciudadanos o sabemos. Logo tamén podería decir aquí que violencia hacia as mulleres tamén é poñernos ecografías, en fin, antes de decidir se abortamos ou non, falar dos pos-abortos e das consecuencias, ou que nas clínicas teñamos que ir a abortar a clínicas privadas e non públicas en certas comunidades, que se nos vete, por exemplo, na Comunidade de Madrid, a poder facer un aborto digno, con seguridade na sanidade pública, e que nos digan que é o que temos que facer ca nosa vida, vale? Eso tamén é unha certa violencia, non é violencia de xénero, pero é unha violencia contra as mulleres. Bueno, vou a intentar atallar, porque senón co que acabas de comentar, Ana, tería moito que dicir en canto a violencia de xénero do Partido Socialista en este país. Podería estenderme e estaríamos cenando aquí, ou se non acabaríamos, se nos poñemos a falar da violencia de xénero, ven vostede a darnos aquí discursos da violencia de xénero e voume a limitar. Porque é vergoñento. Pero bueno, o dixen unha vez aquí, e o repito, que levanten a man os homes que están aquí sentados que non utilizaron a prostitución algunha vez na súa vida. Se hai algún que levanta a man. Respetei o seu turno de palabra, entón teñan un pouquiño de educación. Por favor, só lle digo que están os feitos aí, non o digo eu. Poderíame estender largo e tendido. Volvendo á moción, reitérome que en total son preto de 53 millóns de euros dedicados a este eido, tanto a prevención como a igualdade. E vostede mesmo decía na súa intervención, Ana, en canto que hai que facer unha evaluación e hai que redirixir. Pois efectivamente, posiblemente se vostedes están falando que estes cartos foron redirixidos para outros conceptos, non quere dicir que estén mal utilizados ou case recortes. Se non hai que facer unha evaluación, hai que facer unha boa xestión, hai que facer unha boa evaluación e ver para onde van destinados. E non por ter maior dotación, o servizo está mellor xestionado. Polo tanto, o noso voto Xurxo vai a ser favorable igual a esta moción porque consideramos que hai que seguir mellorando, sin dúbida algunha, neste aspecto e estamos a favor non de todo o que vostede redacta neste tema porque é verdade que hai que mellorar a capacidade de detección temperá de todos os tipos de violencia contra as mulleres e os menores de todos os recursos municipais e a coordinación coa Policía Municipal e os servicios sociais e sanitarios. Tamén podemos falar que o Goberno de España ten que impulsar medidas para fortalecer o sistema Biogen, garantizando a súa eficacia real na protección das mulleres víctimas de violencia de xénero, asumir a responsabilidade ante o gravísimo fallo nos sistemas de control de pulseiras antimaltrato vinculadas ás ordes de afastamento en procesos de violencia de xénero, denunciado recentemente pola Fiscalía. Isto non lle parece cando realmente estamos falando dun escándalo do Goberno central. Polo tanto, agotei o meu tempo e non vou a seguir porque senón diría que non nos chegaría o pleno de hoxe para falar sobre este tema. Moitas grazas. Ben, agradecendo o voto positivo e intentando que todas estas medidas que se falan no punto de acordo pois saian adiante. Pois agradecer o voto, como digo, pero nós traemos aquí esta moción, pero non vexo ningunha outra moción neste pleno acerca do 25N, por eso, para non ir cada un polo seu lado, incluso podemos facer institucional, que a nós non nos parecería mal. Por tanto, bueno, pois esta é a única moción que se trae previa ao 25N neste pleno, non? Por tanto, bueno, pois eso, un pouco máis que agradecer o voto. Eu creo que, como decía Ana,
eu creo que todos os que estamos aquí estamos sensibilizados con este tema e, aínda que temos puntos de vista diferentes sobre o mesmo, non? Por eso tampouco, que haxa diferentes mocións tampouco sería nin extraño nin anormal, vamos a decir, non? Camiñando todos por esa senda, non? Vamos a proceder a votar porque aunque quedan bastante puntos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Pena abandona también. Quedan dos puntos. Espera, hay 2 puntos de urgencia, ¿verdad? Sí. Hay una moción y 2 puntos de urgencia más, vale. Sí. Punto 14. Moción do Bloque Nacionalista Galego para exigir un financiamento xusto do Servizo de Axuda no Fogar e unha revisión dos sistemas de xestión que garantan un servicio digno e público. Ben, o Servizo de Axuda no Fogar é un dos piares fundamentais do sistema público de atención ás persoas en situación de dependencia, maiores ou con dificultades para manter a súa autonomía. É un servizo esencial sustentado na dedicación e profesionalidade de centros de traballadoras que día a día atenden as persoas máis vulnerables dos nosos concellos, do que a nosa sociedade non pode permitirse a súa desaparición. Porén, ademais da súa importancia social e humana, o SAF segue a ser un servizo mal financiado e un mal tratado polas administracións que teñen as competencias e os recursos, o Estado e a Xunta de Galiza. De feito, a aportación conxunta en ambas administracións é actualmente de 12 euros hora, cando o custe actual chega aos 26 de mínimo. Co que Arteixo ten pensado sacar a licitación o servicio nunha das dúas zonas na que está dividido agora mesmo. O Goberno do Estado leva anos en cumprir a súa obriga legal de financiamento do 50% do custo de atención á dependencia, descargando, xunto coa Xunta, sobre os concellos a responsabilidade de garantir un dereito básico sen o financiamento necesario. Pola súa banda, a Xunta de Galicia está no mesmo caso transferindo, despois de recibir parte do Estado, unha achega claramente insuficiente que nin cobre o custo real das horas de atención nin garante a estabilidade do persoal. Ademais, está o goberno local que prefire o cómodo seguir privatizando o servicio coa de problemas que dá antes de traballar por ofrecer unha mellor calidade na axuda do fogar para os usuarios e usuarias municipalizando o servicio. Esta situación, sendo suaves, é insostible, injusta e gravemente irresponsable. A tensión de caixa de moitos dos concellos que, como todos, están asumindo cos seus orzamentos o que debera ser unha obriga compartida con outras administracións está a punto de estoupar. Mentres tanto, as traballadoras seguen soportando as condicións laborais precarias e as persoas usuarias ven como os servizos atrasan, recortan e externalizan, como no caso de Arteixo. O BNG defende un modelo de servizo público digno e de calidade, onde a atención ás persoas non dependa de intereses empresariais nin de contratos á baixa, senón do compromiso colectivo dun dereito social básico. Compre revisar o fondo das actuais sistemas de xestión, en moitos casos, como en Arteixo, privatizados e apostar decididamente pola xestión directa e pública, garantindo condicións laborais xustas, estabilidade e mellor control da calidade do servizo. Por todo o exposto, o BNG propón ao Pleno os seguintes acordos. Se exixir ao Goberno do Estado o cumprimento inmediato da Lei de Dependencia e o financiamento na parte que lle corresponde do custo real do SAF, exixir á Xunta de Galiza que aporte de xeito urxente e significativo as contías que destina ao SAF até as cantidades que lle corresponde e que as actualice anualmente en función do custo real, reclamar á Xunta de Galiza que abra un proceso de avaliación e revisión dos sistemas de xestión do SAF nos concellos galegos, crear así mesmo no Concello de Arteixo unha comisión formada polos grupos políticos e demais actores cara a avaliar a municipalización, o mellor sistema e o único por estudar da xestión do SAF. Demandar que tanto o Estado como a Xunta establezan un marco estable de financiamento e coordinación coas entidades locais que garantan a continuidade, calidade e equidade do servicio. E, por último, dar traslado destes acordos ao Goberno do Estado, á Xunta de Galicia e á FEGAM e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e do Congreso dos Diputados.
Bueno, eu estou a favor desta moción e dos puntos de acordo. Penso que a boa gobernabilidade dos servicios sociais, como dixen antes pola anterior moción, non debería entender de cores nin de ideoloxías. Considero que debería ser algo intocable á hora de prexudicalos e, máis ben, os servicios sociais deberían verse incrementados ano tras ano para as melloras de prestacións que leva consigo dito servicio. Non facelo está a castigar a unha poboación moi vulnerable que sofre as pésimas xestións tanto do Goberno, Xunta de Galicia como dos concellos en sí. Dentro da carteira dos servicios sociais atópase o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, que debería a día de hoxe ser un servicio modelo e todo o contrario. As persoas usuarias deste servicio e as súas familias necesitan un servicio de calidade que garanta un bo servicio por parte de quen o presta. O mesmo que os profesionais que desempeñan este servicio tamén necesitan unhas condicións axeitadas e unha seguridade de protección á hora de desempeñar o seu traballo. Non podemos permitir que servicios esenciais e imprescindibles estén en mans de empresas ou xestores que simplemente son os mellores postores. Creo que é un problema a nivel xeral onde as administracións competentes non poden mirar para outro lado. Non se pode andar parcheando algo tan importante e non se pode estar cada moi pouco tempo con un problema que prexudica o benestar social e neste caso a unha poboación case sempre indefensa e sen recursos ou con moi poucos. Débense cumprir as leis e, sobre todo, débese invertir nos servicios sociais para avanzar e mellorar. Nada máis, gracias. Sí, vamos poñer un pouco todo en contexto, porque hai un debate que é falso, no sentido de que a lei do 39/2006 é a que establece o servicio da dependencia a nivel estatal, e sobre ele, evidentemente, colga o servicio de axuda a domicilio. Esa lei, como aquí se repite moitas veces, non establece ningún punto, animo a calquera ler, que se teña que financiar o 50%. O que establece no artículo 9 claramente é que o Estado financiará un mínimo de protección, que está tasado en 2.628 millóns de euros. Este ano o Estado pon 3.478 millóns de euros. E tamén establece no artículo 32 que a aportación das autonomías cada año non pode ser nunca menor co Estado. É dicir, teñen que complementar sempre en cifra maior ao Estado. Eso é o que pon a lei. Outra cousa é o espírito. E o espírito, evidentemente, ten que ir a unha cofinanciación co Estado. É unha realidade. Que pasou? Que, mentre estaba financiando e se iba aumentando a financiación do servicio de dependencia en España, no 2012 chegou Montoro e Rajoy e eliminaron a aportación do Estado. É unha realidade. Está tasado en 5.000 millóns de euros o que deixou de invertir España nos anos de goberno de Rajoy por non financiar a dependencia. Cousa que este goberno, cando chegou, empezou a medrar e estamos, como decía anteriormente, nos 3.500 millóns de euros, que é a cifra récord da aportación do Estado a este sistema. Que pasa por outro lado? Que a Xunta de Galicia está a cola. É a autonomía que menos aporta o sistema de dependencia de toda España, só empatado máis ou menos con a Rioja. Evidentemente, a séculos de Navarra, de Extremadura ou do País Vasco, que xa, evidentemente, é a que máis está. E mentres, que escoitamos? Tanto ano 2023, 94 como 25. La Xunta ahorrará aos gallegos 1.300 millones de euros en impuestos. No ano 2024, la Xunta apuesta por un modelo fiscal propio con rebajas. No ano 2025, os gallegos ahorrarán 793 millones de euros. Por certo, que esos impostos, mentras unha pequena parte moi pequeniña lle toca a cidadanía común, os ricos son os que se benefician desa baixada de impostos. E que pasa cando non hai impostos? Que non hai cartos para financiar a dependencia nin outras cousas. Esa é a realidade. Os servicios públicos se financian con tasas e impostos. Non hai outra vía. Por lo tanto, entrar nese debate ficticio para intentar sacar a responsabilidade de quen ten a competencia para levar o servicio de dependencia e, no seu caso, o servicio de axuda a domicilio, que é unha competencia compartida na xestión por parte dos concellos. A Xunta de Galicia non pode xestionar o servicio de axuda a domicilio, ten que facer os concellos por vía daqueles contratos que sexan oportunos, pois evidentemente ese é o debate real. Pero agora vou entrar xa no tema de Arteixo. En Arteixo, evidentemente, como todos, aquí unha mala financiación do servicio de axuda a domicilio afecta, pero non tira a nosa economía, non vai tirar os nosos orzamentos. En Dodro, sí. En Dodro deixa a reunión ao Concello, pero aquí non. Aquí cal é o problema real? Non está na financiación, está na xestión. Aquí o problema real está na xestión que fan as empresas privadas do servicio. Estas últimas, as anteriores máis. Hai unha mala xestión por parte de todas as empresas que collen o servicio de axuda a domicilio en Arteixo que fai que pase o que pasou, por exemplo, neste verán. É unha realidade. Entonces, ante esta situación
que é repetitiva, que pasa ano tras ano, que non damos solucionado, eu creo que un servicio esencial básico. Eu creo que, así como falamos da sanidade, da educación, eu creo que os servicios sociais, neste caso a axuda á dependencia, é un servicio básico, esencial para os nosos maiores e os nosos dependentes, como dixemos en máis ocasións, se podría estudiar a municipalización ou a inclusión dentro de empresas públicas para poder xestionalo, é dicir, sumarte. E nós seguimos mantendo que, se queremos ter un servicio de atención á dependencia, neste caso da axuda ao fogar, que sexa modelo, eu creo que a única fórmula posible sería que o Concello a xestionase directamente, tanto sexa dende a Administración como sexa dende a empresa pública Sumarte, porque poderíamos ter unhas condicións laborais para as traballadoras que son nefastas na actualidade, ter unhas condicións axeitadas, ter un sistema axeitado que se cumplan cos seus dereitos e, por outro lado, facernos fortes en cuanto ao que se lle dá aos usuarios. Eu creo que é a única fórmula que daría unha solución tal como está o sistema actualmente. E volvemos a repetir, é posible, outros concellos o fan, falábamos aquí do informe da FEGAN, que fala de cantos concellos en Galicia o xestionan directamente por vía de empresas mixtas ou outras fórmulas. Sabemos que non é doado, pero garantizaría que un sistema básico esencial para os nosos maiores, sobre todo, se desen unhas condicións idóneas, tanto de calidade para os usuarios, como tamén de calidade para unhas traballadoras que, tendo baixo o sistema en Arteixo un modelo, seguro que as mellores viñan a traballar aquí. Bueno, outra vez aquí o servicio de axuda no fogar, non? Levamos falando deste tema e mentras non se cambie o discurso e mentras non tomemos isto en serio, pois, dende logo non se van a quedar ningún tipo de solucións, non? Aquí falan vostedes de financiamento, que posiblemente non sexa problemática real tampouco do servicio, si das condicións posiblemente que queren vostedes demostrar das traballadoras, que en este caso non sería neste contexto, como dixemos máis veces, sino que realmente hai que negociar un convenio colectivo, hai que negocialo, que en este caso iniciáronse mesas de negociación e dende o 12 de marzo que houve esa segunda xuntanza non se sabe nada ao respecto. Por tanto, aquí habería que deixar de utilizar a demagoxia, ser serios cas persoas profesionais que están a traballar no sector e manter tamén ese respeto de cara ás persoas beneficiarias do servizo. Mentre se utiliza aquí a demagoxia, o tema político e os temas sindicais e demais, aquí nunca se vai a buscar unha solución. En este caso, cando Martín tamén mencionaba o tema do financiamento, é certo que na lei da dependencia sí que recolle que o 50% é a nivel do Estado e o 50% é a comunidade autónoma e o Goberno de España ten unha débeda ca comunidade galega. Eso é así, porque mentras que Galicia, o Executivo de España, disminuiu a súa achega baixando do 40% ao 34,9% en un só ano. Vale, eso hai que dicilo. E, en cambio, de maneira bilateral co País Vasco, asumiu a metade do custo. A que se debe todo eso? A que se debe todo eso? E logo, se queremos poñer en valor o traballo que está facendo desde Galicia, non é que o digamos nós de que estamos facendo un bo traballo ou non. Temos o último informe da Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais no que se sinala que Galicia é a comunidade autónoma que máis aumentou o número de persoas dependentes que reciben un servicio a prestación durante o último ano. Un 12% máis, superando as 86.000 persoas atendidas. Nunca na historia da nosa comunidade houbo tanta xente con dependencia recibido atención. Estamos esperando aínda por o Estado, por o Partido Socialista. E parece que o BNG neste caso aínda os apoia. A ratio de cobertura é do 98,6% entre as 4 primeiras do Estado e 6 puntos por riba da media nacional. Pero saben unha cousa? Pois que o Goberno de Madrid, en este caso, acaba de presentar incluso un recurso para paralizar e poder seguir axilizando estes trámites. Por eso lles digo que estamos de broma e así non vamos a arranxar nada. Cando fala de Arteixo, da mala xestión e de municipalizar o servicio, recórdolle que no ano 2018 fixemos unha licitación con un coste hora de 15,75 euros. Foi un precio de adxudicación de 15,27. Xa fora un contrato en aquel momento de 1.200.000 euros. No ano 22 fixemos unha licitación
coa empresa SIAD. No ano 22 tomáramos a decisión de facer 2 lotes. E en ese caso tiñamos o coste hora en 18,40, a hora festiva a 20,80 e no outro lote 2 era con protección geriatra asistencia era 17,95 e 21,15. Todas as empresas son malísimas e todos os costes son malísimos. En este caso, na actualidade, que temos os ventos na zona norte, que está con un precio, sacamos o precio de apertura de 23,57 e o precio de adxudicación foi de 20,90. Vale? E no ano, este foi o lote 1. No lote 2, en este caso, temos o precio de licitación saliu a 22,96 e o precio de adxudicación está a 22,50. Con isto que lles quero dicir que neste ano que temos un presuposto dos máis grandes do Concello destinados a este servizo, estamos ca nova licitación e isto se vai incrementar unha auténtica barbaridade. E unha vez que dotemos económicamente este precio, non vai a ser a solución. Porque vostedes van seguir nas calles manifestándose, vostedes van seguir de alguna maneira querendo destrozar o servizo. Por tanto, hasta que sexan serios, o servizo non vai a cambiar. Dende aquí o noso apoio ás traballadoras para poder negociar un convenio colectivo que mellore as súas condicións laborais e poñan en valor o seu traballo como profesionais e todo o seu respeto hacia elas e tamén hai que pedir ese respeto de cara aos usuarios e ás familias. Vale. O voto, Xurxo, en este caso, o punto non estamos de acordo, non sei se o vedes, o punto 4, cando mencionan o da municipalización, pois, non sei como vedes, se se pode retirar o punto 4, o noso voto sería favorable á moción. Xurxo, es lo que te decimos. Si el interés de la moción, en este caso, es reclamar la financiación Xunta-Estado, estamos de acuerdo y vas a tener el apoyo. Si no quieres, en este caso, nosotros no vamos nunca a municipalizar este servicio, nunca. Y no queremos mentir, ni engañar a nadie, ni jugar a hipocresía. Es más, puedo aquí, y lo afirmo públicamente, que nunca esté gobernando quien esté gobernando va a municipalizar este servicio. Porque es imposible. Con un 50% de bajas, es totalmente imposible. Y es engañar a la gente. Te apoyamos en lo que es el contenido de la moción, nos vale también, si nos permites votar por puntos, también nos vale, pero si nos obligas a votarla completa, pues entonces ya vemos que tampoco no hay intención de llegar a acuerdo. No, eu creo que a intención de chegar a acordo é votala por puntos. A ver, que di o punto 4? Que di o punto 4? Crear unha comisión para avaliar a municipalización. Non di municipalicemos, di avaliar, estudar a municipalización. No vamos a hacer, porque eso es engañar, claro. Es engañar, entonces, mentir, jugar con... A demagoxia está en que o votemos por puntos, porque ni siquiera queredes estudiar a posibilidade. A única posibilidade que non se ofreceu. Es que es imposible municipalizar este servicio, es que es imposible. Por eso te pedimos, oye, la posibilidad de votar por puntos. No tenemos que estar de acuerdo en todos los puntos. Sí, oye, si realmente dentro de lo que es el debate constructivo es reclamarle al Estado quien es el debe el dinero, a la Xunta de Galicia, quien también debe dinero, es eso. Solo pedimos, oye, si tú aceptarías en este caso la votación por puntos. A ver, eu non acepto a votación por puntos, porque simplemente se está pedindo que se estude, que se avalíe. Sí, y te entendemos, no vamos a engañar a nadie. Nin entrar en demagoxias, Xurxo. Claro, es que no vamos a engañar a nadie. Nadie va a municipalizar este servicio, nadie. Bueno, sí, hombre, sí. Claro, é que esa bola de cristal que vostede ten, sí, fala como se fora o ostentador da verdade e non é así. Carballo, que están gobernando ustedes, nunca va a municipalizar este servicio. Mire, Pontevedra nunca lo va a municipalizar. ¿Por qué? Porque el porcentaje de bajas... Perdona, estoy hablando... Martín, estoy hablando con Xurxo. Sí. Ya, no, pero Martín,
Ya sé que lo quieres organizar tú. Tienes que esperar. A ver, Vale. tócame Y estoy hablando- falar a min. Ya, Martín, yo ya sé lo que tengo que hacer. Martín, ya sé lo que tengo que hacer. Vale. Entonces, se hace la propuesta, en este caso, Surso. Sí, no, pero en este caso, se hace la propuesta a Surso, sí. Lo vuelvo a decir, es que estoy hablando con él, no con usted, Surso. A ver. Nosotros, si tienes alguna finalidad de que salga, en este caso, pues oye, un acuerdo positivo entre todos, nosotros lo decimos. Te pedimos la votación por puntos, nada más. A ver, póñame aí o tempo, veña. ¿Eh? Póñame aí o tempo que vou falar. Vale. ¿Y qué tiempo te queda ahora? Pois non me acordo. É a primeira, é a primeira. Vale. Xa ni me acordo. Ben, a ver, por empezar por isto último, eu creo que a auténtica demagoxia é querer retirar ou non aprobar o punto 4. Porque, a ver, estou falando eu, porque do que se trata é de avaliar, de estudar, de debatir se é posible a municipalización. Xa lle digo que sí é posible. Outra cosa que vostedes non queiran. Porque vostede non ten ninguna bola de cristal, nin é o maior dos pitonisos para decir que isto non se vai facer no futuro. Non. Por tanto, en principio, os puntos de acordo son un todo e quero votar a moción completa. De todas maneiras, non acepto o que dixo Inés, de que queremos destrozar o servizo. Eso é demagoxia e hipocresía. Eso sí que é demagoxia. De que o resto queremos destrozar o servicio, por favor. O servizo non é exactamente un destrozo, pero sí dividilo en lotes xa me parece un exceso, como se fixo hai algúns anos. E, por favor, decir que non hai unha mala xestión, a min pareceme que ano tras ano, se houbera un bon servicio, unha boa xestión, un bon servicio para os usuarios e usuarias, e iso conleva a que as traballadoras esteñan a gusto, contentas, a verdade é que eso redundaría en que as empresas volverían a ser as que se presentaran as licitacións, pero ninguna, unha vez chegada aquí, quere volver a prestar ese servicio aquí. Por qué? Por qué? E máis, hai algunha que solicitou que lle deran de baixa antes de finalizar o contrato. Non entendo eu este asunto. Por tanto, eu creo que a moción, e seguiremos traendo as mocións do SAF, porque a calidade do servizo, nin o servizo é en sí positivo nin bon. Por outro lado, se o goberno central ten unha serie de millóns adxudicadas para este servicio e as comunidades autónomas teñen que poñer non menos desa cantidade e os concellos non teñen competencias, evidentemente aí hai un 50% a cada un. Sí. Entón, quen pode ter ese 50%? Claro. Entón, deixarase o servicio sin dar. Pero bueno. Por tanto, a moción é a que non se vai dividir, non se vai votar por votos, perdón, por puntos, e hai moito que decir sobre este tema, porque incluso vemos na conta xeral que está reflexado algo que non debería haber, que non debería facerse, porque se na conta xeral do Concello de Arteixo hai un crédito orzamentado no ano 24 de 2.429.000 euros e recoñecidas unhas obrigas netas de 1.947.000, quere decir que para o remanente marcharon 481.000 euros. Por tanto, que non se deron ese servizo. Que non se deu ese servizo. Y hay servicios que no se prestaron y que no los vamos a pagar si no los prestaron. ¿Entiendes?
eran cartos 481.000 euros, xa digo, 481.000 euros, que estaban destinados á partida do SAF nos créditos orzamentarios que non se deron e, por tanto, pasan ao remanente. Entón, que se podería facer con eses cartos? Casi medio millón de euros que non se utilizaron. Por tanto, a ver, é posible dar un servicio mellor con eses cartos? E incluso se o municipalizas co crédito, perdón, co beneficio industrial que ofrecen que gañan as empresas sumados a estes cartos, non se podería dar un mellor servizo? Penso que sí. Bueno, como dixen antes e creo que todos compartimos, os servicios sociais, neste caso o servicio de axuda no fogar, debería ser intocable, responsable e respetuoso. Sí, a verdade é que debería ser responsable e respetuoso. Creo que é un servicio que se debe incrementar ano tras ano para mellorar tanto os servicios aos usuarios e as súas familias como tamén as traballadoras e traballadores que forman parte deste servicio. Creo que é algo no que todos estamos de acordo, hai que exixir que se cumpran as leis e que tanto o Goberno, Xunta e Concellos debemos contribuir e mellorar algo tan importante como é o servicio de axuda no fogar. E a verdade xa o dixen en outras ocasións, porque isto é verdade que é un tema reiterado, pero tamén é verdade porque é un tema reiterado porque nunca se chega a unha conclusión. Pero é que sempre estamos na mesma tesitura, tirándonos os trapos sucios uns a outros, e a verdade é que nunca se busca unha alternativa que a verdade acabe por mellorar algo que sí debería encontrarse nunhas boas condicións, non? Eu tampouco comparto, como dixo Xurxo, que alguén de nós queira destrozar este servicio, neste caso, porque creo que para todos os maiores son algo que debería ser unha prioridade, non? Para todos. Entonces non creo que haxa nadie que queira destrozar un servicio tan importante. Bueno, eu considero que non, pero bueno, non sei. Porque creo que despois de que esta xente leva toda a vida traballando e pagando impostos, debería vivir a última etapa da súa vida tranquilo cun servicios de calidade e os correctos. Eu respeto neste caso a Xurxo porque, vamos, é a súa moción que non permita votar por puntos, pero tamén entendo e valoro neste caso de forma positiva pois que neste caso o Partido Popular solicite votar por puntos porque me parecería máis hipócrita que non pedir a votar por puntos e votar a favor neste caso o punto 4 cando eles xa teñen clarísimo que nunca van a municipalizar este servicio. Eles, os demais, se algún día gobernamos, pois farémolo da maneira que consideremos, pero eles xa están adelantando e xa o teñen claro que nunca ese servicio, non? Creo que é máis xusto que o digan que lle creen a xente unhas falsas esperanzas en algo tan serio e responsable como debería ser o SAF. Nada máis, gracias. Sí, é imposible oír tantas mentiras en tan pouco tempo como as que dixo Inés, de verdade. Mira, eu saco aquí algo a tal. Quen sexa capaz de convencerme con papéis de que o Estado ten que aportar o 50%, con lei na mão, cos papéis, que os traiga aquí. Porque volvo a repetir, o que establece a lei, o Xurxo, é que o Estado pon a parte dunha protección mínima que está establecida máis por uns criterios que son 2.628 millóns de euros. Ben, e o artículo 32 o que dice é que as comunidades autónomas teñen que aportar o sistema sempre máis co Estado, co cual o Estado pode aportar o 20% e as comunidades o 80%, é unha realidade. Outra cousa é que todos exixamos que o goberno do Estado teña que aumentar a aportación por sistema de dependencia, o cual estou completamente de acordo. De feito, vou a votar a favor desta tal, pero non hai ninguna obriga legal. E a realidade, que é o que estaba falando anteriormente, cando dice Inés, decía non sei que dos gerentes de servicios sociais. Sabes que dixeron este ano os gerentes de servicios sociais? Galicia está entre as comunidades autónomas que menos aporta a dependencia con un 65,1% según os gerentes de servicios sociais. Esa é a realidade. E a realidade é que no ano 2014, con Mariano Rajoy, se invertían en dependencia en España 1.100 millóns de euros. E no 2024, 3.500 millóns de euros. Non sei se se dan conta de que é máis do triple.
evidentemente hai que pedirle máis esforzo ao Estado? Seguro que sí. Pero o responsable de ter toda esa débeda que sempre dice o alcalde nos debe Pedro Sánchez, non, o debe Montoro e Rajoy. Eses foron os que destrozaron o sistema de financiación da dependencia durante os seus anos de goberno. Esa débeda é deles. Eu creo que debían de ir a pedir ao señor Montoro de todos esos cartos que ganou que dera parte para financiar eso que vostedes demandan. Esa realidade, pero o problema en Arteixo non está na financiación, aínda que poda estar. O problema está na xestión. E volvemos a decir que sí é posible xestionar por vía dunha empresa pública o servicio de axuda a domicilio. E que, ademais, este sería o sistema axeitado e que nos comprometemos, se algún día gobernamos, evidentemente, a leválo a cabo. Campaña electoral, Martín. E demagosia. A realidade é que, en este caso, o Estado baixou do 40% ao 34,9%. Esa é unha realidade. O resto, insisto, é demagosia, serán mentiras súas. Eu non estou a mentir porque son datos reais do que estou a dicir aquí. E logo, cando lle pedimos a Surso a votación por puntos, é porque realmente Surso, a moción, fala de exixir un financiamento xusto. Se falamos dun financiamento xusto, evidentemente quen nos está a financiar é o Estado e é a comunidade autónoma. Polo tanto, estaríamos a favor de todo iso porque estamos de acordo, pero logo, a hora de xestionar, o que non estamos de acordo, e o dicimos claramente, xa o dixo o alcalde, é o tema das comisións, perder o tempo. Non vamos a perder o tempo. Eu creo que este servizo, o Concello de Arteixo, que estamos gobernando o Partido Popular, apostamos por este servicio de calidade. E por iso agora mesmo estamos traballando xa nun novo prego, estamos facendo unha auditoría do servizo, estamos facendo un estudio económico do servizo e vaise sacar unha nova licitación do servizo. E con isto que pretendemos é dar apoio ás traballadores para que teñan unhas condicións dignas de traballo que non depende de nós, senón do convenio colectivo, non confundamos, pero dende aquí sí lle brindamos todo o noso apoio, pero tamén depende delas de poñer en valor o seu traballo, que yo digo sempre, vale? E por outra parte, de facer un servicio de calidade. Polo tanto, Martín o dicía, no Concello de Arteixo non é un problema de financiación. Haberá que focalizar e haberá que ver realmente cal é o problema. Por iso digo que nos negamos xa a temas de comisións, a temas de pérdidas de tempo, senón realmente a ser operativos, prácticos e a traballar e ofrecer o servicio. Cando vostede falaba o tema de ese desvío que vai para o remanente, non? Aquí sacamos un contrato a licitación e vai por prestación de servizo. Vostede sabe que a empresas da zona norte non se executaron moitos servizos. Se non se prestan os servizos, eses servizos non son facturados. Se vostede me dixera que temos a persoas en Arteixo sin atender, entón podería haber un problema. Pero non temos persoas sin atender. Ao contrario, con este contrato que fixemos foi aumentar as horas de prestación de dependencia. É dicir, que unha persoa, por poñerlle un exemplo, se dispuña de 20 horas e está aprobada a dependencia, se lle está ampliando ata un máximo de 45 e máis horas. Esa non é o problema. Polo tanto, o contrato está en casi o 100%, está executándose. Daí que nesta nova licitación incluso se van a ampliar máis horas para que non nos quede nadie atrás e todos os veciños estén atendidos. Por iso que non é a dificultade esa. Por iso que non queremos entrar en demagosias. O digo en este contexto, o digo abertamente en mesas de negociación cos sindicatos e cas empresas e tamén cos traballadores. Deixémonos de utilizar a demagosia, poñamos en valor este servicio e co esforzo de todos, isto pode funcionar. Gracias. Sí. Bueno, puxemos todas as cartas en riba da mesa. Eses cartos que van para o remanente, por que non se reinvirten no propio servicio? Por que non? Entón, a iso é o que me refiro eu. Eses cartos que estaban dotados para o servicio de axuda no fogar, ao final van para o remanente. Ainda que non se deran servicios, por que non se reforzan os servicios que se dan? Por que non? Por que non? Por que non se reinvirten no propio servicio? A iso me refiro eu. Entón, eu non estou de acordo en que vostedes se poñan un muro diante e non podan ni siquiera estudiar
unha fórmula que nunca se estudou, porque sabemos que hasta ahora, desde que se creou o sistema do servizo de axuda no fogar aquí en Arteixo, non deu un bon servizo. Non se deu un bon servizo. Entonces, por que? Pois a eso é o que hai que estudiar, coa municipalización como posibilidade fundamental e interesante, evidentemente, pero con esa... Pero hai que estudiar o sistema. Ben vin nas resolucións que hai unha auditoría aberta sobre este SAF. Pero, bueno, temos, porque non só hai a auditoría vai estudialo desde un punto de vista técnico, pero hai no que estudiar desde un punto de vista político. Por eso falamos de que hai que abrir un proceso de avaliación no sistema de axuda no fogar. E a eso me refiro. Bueno, ¿por qué no se refuerzan los servicios del SAF? Hombre, yo ya le digo, primero de contratación, porque existe un contrato adjudicado, que hay que cumplir el contrato. ¿Cómo se va a reforzar? Es que no se puede reforzar habiendo un contrato adjudicado. ¿Qué es lo que va a hacer el Concello? Sacar un contrato nuevo. Y un contrato nuevo que creemos que va a estar rondando los 25-26 euros la hora. ¿Sabe lo que es eso? ¿Y sabe por qué nosotros no engañamos a nadie? Y porque sí que estamos ante una situación que deberíamos un poco reflejarle a todo el mundo. Que el Concello de Arteixo, un usuario del SAF con grado 3, 90 horas al mes, 3 horas al día, el Concello va a poner 2.340 euros al mes. 2.340 euros al mes. ¿Sabe cuánto pone el Estado? Que fue quien hizo la ley. ¿Cuánto pone Pedro Sánchez? 6 euros. 6 euros. Es que todo lo va a asumir lo que es el propio Concello. Todo. Ni Xunta, ni Estado, ni nada. Pasamos a un contrato a 26 horas. Hay que decirle a un vecino, hay que decirle a una familia que lo que pone el Concello son 2.340 euros. Y aún encima para que el servicio no funcione. Y luego, lo que es, pero esto sí que es para analizar, esto sí que es para que quede reflejado, para recordarlo todo. Me acuerdo, hace poquito en la moción de la limpieza de la basura, se nos criticó que haciendo el servicio público municipal que también lo damos que lo damos mal. Es que ya no sabemos qué es lo que quieren. Si lo hacemos el servicio municipal de basuras, lo hacemos mal. Somos incompetentes, mala gestión. Si lo hacemos en externalizado, también lo hacemos mal. Hombre, de verdad nadie podrán, y a lo mejor querrán engañar a las trabajadoras. Yo creo que muchas son conscientes de la situación que hay y no creo que les vayan a entrar en el trapo y creer las mentiras que le van a hacer. Porque nadie con este servicio es capaz de gestionarlo de manera municipal. Lo vuelvo a decir, no nos hagan caso a nosotros. Pregúntenle a las trabajadoras sociales de este concello. Pregúntenles. Y dígale que cuando la trabajadora social se siente en su puesto de trabajo a las 8 de la mañana y tenga una llamada diciéndole que, mira, estoy de baja. Y dígale a esa trabajadora social nuestra cuál es la respuesta, qué puede hacer, a quién quiere mandar o si directamente no damos el servicio. Porque yo estoy seguro que aquí, inmediatamente, si hiciéramos municipal y el servicio, tendríamos una moción para todo lo contrario. O para llamarnos a nosotros incompetentes porque dejamos sin atender el servicio, dejamos sin atender a las familias y, oiga, Dios no lo quiere que pase algo que también sería culpa nuestra. Pregúntele a las trabajadoras sociales, es decir, a las trabajadoras del concello, a las trabajadoras de servicios sociales, si ellas querrían que este servicio fuera municipal. Porque ninguna les va a decir que sí, porque con un porcentaje de bajas del 50% es materialmente imposible dar respuesta inmediata dentro de lo que es un proceso de municipalización. Tendrías que tirar de lista y a lo mejor el tirar de esa lista te tardas 3, 4 o 5 días.
y dejarías a un usuario sin atender 5 días. Mientan ustedes a la gente, miéntales, díganle la verdad. El concello probablemente sea el coste ahora más elevado de todos los concellos del área. Totalmente. Es 2.340 euros que va a destinar el concello a una familia al mes. Hay que replanteárselo desde todos los aspectos y desde todas las administraciones. Y efectivamente este sistema no funciona. No funciona. Es que esto es gravísimo. Tal coste le supone a los vecinos de Arteixo que aún encima que el sistema no funcione. Y luego, de verdad, que venga el Partido Socialista, que venga Martín a decir que él se compromete a municipalizarlo, y es verdad que usted en este pleno defendió a Pedro Sánchez, defendió usted a Pedro Sánchez, efectivamente, y usted es alma gemela de Pedro Sánchez. Y usted dice aquí que va a municipalizar lo mismo que dijo Pedro Sánchez, que no iba a pactar con Bildu, que no iba o tenía miedo de dormir por la noche con Pablo Iglesias o que no iba a haber amnistía. Tiene exactamente la misma credibilidad. Es los vecinos de Arteixo. Usted puede decir aquí públicamente que va a municipalizar. No dije nada, no lo dije a lo personal, Jova Martín. De verdad, no lo dije. Hice una comparación entre Pedro Sánchez lo que hace y esto. Jova, no es nada personal, Martín. Bueno. La misma credibilidad. Y, de verdad, esto sí que no fui a lo personal. Bueno. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Asuntos de urxencia. O primeiro asunto de urxencia é a cesión gratuita á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia da parcela P11 da UA 43 para a construcción de vivendas de promoción pública dentro da Estrategia Galega de Solo Urbano. Procedemos primero a ratificar la urgencia. Vale, ¿votos a favor de la urgencia? Y procedemos ahora a intervencións. Es la misma parcela del punto que se aprobó de la bonificación del litio. ¿No? Bueno, eu simplemente dicir que vou a votar a favor desta cesión. É verdade que non puden ver este punto hasta ahora pola mañán porque non me aparecía cargado, pero bueno, é algo moi sinxelo. Si evidentemente estamos continuamente pedindo que se fagan vivendas de protección oficial, en este caso hai unha cesión dun terreo para poder facelo, pois evidentemente o voto claramente vai ser favorable. Nada máis, gracias. Sí, pois no mesmo sentido, a verdade que, bueno, é un pouco complemento do punto que debatimos e votamos hai unhas horas e, bueno, pois o noso voto vai ser favorable a esta cesión para que se podan realizar vivendas de promoción pública. Evidentemente vamos a votar a favor. Casi vou evitar entrar en máis polémicas porque neste caso cando falamos de vivienda de protección escoitamos ao alcalde que Arteixo era modelo. Eu recordo que aquí non se fixo, no goberno de Carlos Calvo non se fixo ninguna vivienda de protección autonómica pública de ningún tipo durante moitísimos anos e que agora parece eso, hai outros concellos que se está facendo. Non quero recordar ningún, pero no noso entorno hai concellos que están facendo vivienda de protección. Hombre, yo me gustaría saber las viviendas de protección oficial de Culleredo, 0, de Cambre, de Oleiros. Bueno, no entramos en polémicas. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? O segundo punto de urxencia é a aprobación das bases para a implementación e desenvolvemento de proxectos de innovación educativa. Arteixo Innovación. Procedemos primero también a ratificar la urgencia. ¿Votos a favor de urgencia? ¿No hay?
Sí, pois neste punto tamén moi rapidamente decir que se establecen canles de colaboración cos centros de ensino públicos do termo municipal a través de subvencións, neste caso de concorrencia competitiva. Este ano ábrese un pouco máis o abanico, as subvencións non só quedan para equipamentos, sino tamén para proxectos educativos innovadores, algo que nos parece moi beneficioso para o bo facer dos centros educativos e que influirá de maneira positiva no ensino dos nenos e das nenas dos diferentes centros do noso Concello. Os informes, tanto técnico como xurídico, son favorables e o noso voto, por suposto, tamén o vai a ser. Gracias. Sí, pois da mesma maneira, as bases teñen por finalidade regular estas axudas nas modalidades de concorrencia competitiva dirixidas aos centros de ensino públicos de Arteixo, do término municipal, e que van destinadas a cubrir eses gastos de implementación e desenvolvemento dun proxecto de innovación educativa que son necesarios para conseguir esos obxectivos concretos de coñecemento, capacidades, destrezas e habilidades. Por tanto, o noso voto vai ser favorable. Sí, curiosamente levábamos moitos anos dicindo que o proxecto estaba perdendo a súa identidade, posto que o Concello de Arteixo creemos que non debe de ser o financiador do material informático dos nosos centros educativos. A iso ten que dedicar a Consellería de Educación, que, por certo, estes días vemos coas folgas que están convocadas, que cada vez a ten peor atendida a propia comunidade educativa. O objetivo, creemos, do programa, tal e como naceu, é primar a excelencia da utilización das tecnoloxías na educación pública do noso Concello, polo que nós sempre abogamos e se utilizou, podríamos traer aquí debates de outros tempos, porque se utilizase para financiar aqueles proxectos e centros educativos que traballan precisamente nesa excelencia e fan proxectos que logo levan o nome de Arteixo por todo o territorio español e tamén incluso mundial. E non fóramos simples financiadores dun material que tiña que poñer a Xunta de Galicia e que en algúns casos, en algúns colexios onde non se facía, non servía prácticamente para nada. Polo tanto, entendemos que este xiro é positivo para tal proxecto, tal como está concebido de inicio, e tamén entendemos que isto sí que busca e prima a búsqueda dunha educación de calidade, polo que as pensas de ver as cuantías que se van a establecer, creemos que é un voto que vai a ser positivo e, por lo tanto, vai a ter o noso voto afirmativo. Creemos que se debe apoiar precisamente a esos profesores e equipos didácticos que están realmente utilizando o tempo do seu lecer para implementar este tipo de actuacións na nosa mocidade. Sin nada, agradecer de primeiras que aceptarades que viñera hoxe por ausencia este punto e simplemente era porque outra das novidades do que xa vostedes avanzaban que precisamente a innovación vai máis alá, vai de poder apoiar dende a nivel municipal a todo o equipo directivo e docente neses proxectos de innovación educativa e que redunden na educación dos nosos nenos e nenas e, polo tanto, queremos que sexa da maneira máis inmediata e que cubra o curso escolar, non? Por iso trouxemos hoxe aquí, porque xa se van a poñer, unha vez se publiquen, poderán presentar xa estes proxectos e xa poderán facer unha exposición pois que está prevista xa posiblemente no mes de xaneiro ou así, con todos os centros educativos tamén con boas prácticas para que entre eles tamén poidan traballar e logo tamén que eso se poida facer extensivo ás familias para que sepan realmente pois como estamos a traballar cos nosos nenos e nenas do Concello de Arteixo. Por lo tanto, nada, darvos as gracias e seguiremos apostando por estas líneas de financiación. Vale, procedemos a la votación. Votos a favor. Parte de control. Dase conta dos decretos 2591 ata o 3023/2025, así como das actas das xuntas de goberno local de 19 de setembro e 6 de outubro de 2025. A continuación, rogos e preguntas. Empezo. Vale.
Primeira pregunta. Prazas de aparcadoiro de mobilidade reducida no lugar de Rañobre, Oseiro. Uns veciños do lugar de Rañobre levan varios meses solicitando 2 prazas de aparcadoiro de mobilidade reducida. Dita solicitude foi presentada polos veciños ante o Concello e foi informada favorablemente polo Servicio Municipal pertinente. Preguntamos cal é o inconveniente para que esas prazas de mobilidade reducida a día de hoxe sigan sen estar pintadas para que estas persoas poidan ver mellorada a súa calidade de vida? Segunda pregunta. A fonte da Avenida do Apóstolo Santiago Arteixo. Fai varias semanas a fonte da Avenida do Apóstolo Santiago de Arteixo atópase cunhas cintas de prevención. A simple vista non podemos observar cal é o motivo. Preguntamos cal é o motivo da colocación de ditas cintas e por que non hai un cartel indicando o que acontece? Primer rogo, persoal de reforzo no Servicio Municipal de Mañanceiros onde existan inscripcións de nenos e nenas con necesidades especiais. Tendo en conta as peticións que nos fixeron chegar pais e nais de nenos e nenas con necesidades especiais matriculados en diferentes colexios do noso Concello sobre a necesidade de ter que usar o servicio de Mañanceiros e que non poden acceder a él porque a día de hoxe este servicio carece de persoal de reforzo para poder atender a estes nenos e nenas que necesitan unha atención máis personalizada, rogamos que se Rogamos que se estude a posibilidade de poñer persoal de reforzo no servicio de Mañanceiros nos colexios onde sexa preciso para poder atender os nenos e nenas con necesidades especiais e que así poidan desfrutar tamén deste servicio e os pais e nais podan conciliar a vida familiar e laboral. Segundo rogo, arranxe e mantemento do valao de madeira que percorre gran parte do noso paseo marítimo. Tendo en conta a situación na que se atopan moitos dos tramos do valao de madeira que percorre a maior parte do paseo marítimo debido a actos vandálicos e por falta de mantemento, rogamos que se proceda ao seu arranxe ou reposición e tamén que se faga o mantemento oportuno para evitar o deterioro deste tipo de valados e que se aumente a vixilancia para evitar ao máximo os actos vandálicos que destruen o mobiliario urbano. E último rogo, persoal de reforzo nos centros concilia do noso Concello para que poidan acceder con normalidade nenos e nenas con necesidades especiais. Tendo en conta que contamos con 2 centros concilia no noso Concello e que a día de hoxe estes lugares son cada vez máis frecuentados polas necesidades de conciliación existentes e tamén tendo en conta que no noso municipio contamos con un importante número de nenos e nenas con necesidades especiais, rogamos que se estude a posibilidade de poñer persoal de reforzo, cuidadores ou cuidadoras, nos centros concilia para dar servizo a estes nenos e nenas que necesitan unha atención máis personalizada e así non privar as familias dun método máis de conciliación. Gracias. Sí, 3 preguntas e 3 rogos que paso a ler. Hai uns meses o goberno local asegurou que estaba barallando un terreo no Seixedo para colocar un parque canino nese lugar. A día de hoxe non sabemos nada de dito parque, nin se están a traballar en dito proxecto ou se desbotaron o mesmo. Así mesmo, poñemos en coñecemento do goberno que nos meandros do río o cauce está a socavar o terreo e que en algunhas zonas o propio terreo está no aire como estaba antes de chegar a ponte da 6, se ves desde o parque infantil, que, por outro lado, necesita un cambio de mobiliario, pois o que hai ou está roto ou defectuoso. Por iso preguntamos como está o proxecto do parque canino, se van cambiar o mobiliario do parque infantil e amañar os terreos que dan ao cauce. Así mesmo, está ocorrente o goberno local dos accidentes que ocorren na travesía de Pastoriza, que cada vez son máis recurrentes, con 2 saídas de pista, non hai moitos días e un accidente mortal solo hai un mes, como todos recordamos, o que evidencia a perigosidade do tramo e, por tanto, necesítanse medidas de seguridade vial nese tramo. Por iso preguntamos se ten pensado o goberno local tomar medidas para reducir a siniestralidade nesa vía e se así que medidas cando. Preguntamos tamén fomos sabendo nestas últimas semanas que a empresa que xestiona a Escola Infantil Municipal non está a cubrir os postos de traballo que están de baixa e que mesmo hai outros postos que non se cubren como o de PSG ou educadoras, posto que de 13 a 15 horas non se cubren esas ocupacións. Téñense que reunir coa empresa e, sobre todo, coas traballadoras da escola porque non se está a cumplir o prego de condicións e que, por tanto, non se está a dar un servizo en condicións aos nenos e nenas e tamén aos pais e nais por añadidura. Por todo isto preguntamos, vanse reunir coas traballadoras da escola infantil para chegar solucións e solventar a problemática xurdida?
tres rogos. O primeiro di, sendo coñecedores da necesidade por parte da veciñanza de Monteagudo, sobre todo de Sorrizo, de que as asfalten un tramo aproximadamente 600-800 metros hoxe en día de pista de terra, polo que pasan diariamente para dirixirse cara a Laracha, xa que o inverno non a tardar en chegar. Segundo as fotografías que se mostran, rogamos se cubra de firme dita pista a maior brevidade posible no tramo que se indican nas fotos, porque, como xa dicemos, o inverno está a chegar. O seguinte rogo, temos coñecemento de que o bombeo do Rañal non fai o seu traballo e volveu desbordar como o ano pasado e o anterior. Parece ser que non é cousa puntual, senón que é de forma recurrente falla dito bombeo. Por iso rogamos que se mire en profundidade por que falla e agora que se achega o inverno e as chuvias se atalle o problema o antes posible. E por último, levamos máis de 2 anos en oficina de atención ao consumidor que, aínda que non era competencia municipal, ofrecía un gran servizo á cidadanía arteixá. Xa non entendimos no seu momento porque non se adscribía a ningún traballador para reabrir a oficina cando a funcionaria que levaba este servizo se puxo de baixa, e menos agora que xa se incorpora un servizo de atención á cidadanía no que se atinxe a consumo importantísimo, máis nos tempos como os actuais, na que hai estafas de phishing, piramidais, chamadas, etcétera, sobre todo aos nosos maiores. Por todo isto, rogamos que o Goberno local se replantexe a reapertura da Oficina Municipal de Axuda ao Consumidor. Grazas. Sí, con brevidade, pedir tamén brevidade na contestación ao grupo de goberno, sobre todo ao alcalde. Presentamos 3 rogos, un para pedir o mantemento e sustitución no mobiliario público no entorno de Embalse de Meicende, que está moi mal estado, presentamos fotos, e tamén no parque infantil que hai fronte ao mesón de Pastoriza, que tamén está en bastante mal estado, como se pode observar tamén nas fotos. Pedimos noutro rogo o arranxo da rúa Fonte do Castro e tamén o acondicionamento no final da rúa do lavadoiro e da fonte, posto que se fixo un esforzo importante con fondos europeos e tamén municipais para a reparación da avenida de Callón, e tamén sería interesante que se rematase con esta mellora nesa rúa. Por outro lado, un tema importante para nós, que é as listas de espera que hai actualmente en atención primaria. Trouxemos este tema no pleno anterior, a voceira do Partido Popular nos dixo que segundo a xerencia dos Sergas non había ningún tipo de problemas, pero a realidade non é esa. Todos os que temos que usar a sanidade pública vemos como eu no día de onte para pedir unha cita teño cita dentro de 15 días para atención primaria, o sea, para ir a mirar un pé que me doe teño que esperar 15 días, o pé evidentemente a esas alturas ou xa sanou ou teño un problema moi grave. Por lo tanto, non só eso, sino para as baixas e todo tipo de cuestións, hai unha deficiencia absoluta de médicos, non só en Arteixo, pero tamén en Arteixo, e, por lo tanto, nós non lle pedimos ao grupo de goberno que o solucione. O que lle pedimos ao grupo de goberno é que lle comunique e lle exixa a Xunta de Galicia que faga esa labor. E logo presentamos unha serie de preguntas, unha correlación á Oficina de Rehabilitación de Meicende, que este tema aprobou por Nodoga en febreiro de 2025, e a data de hoxe non sabemos que foi desta oficina que se ia abrir, e tampouco sabemos se o grupo de goberno vai facer algo que para nós é esencial, que é unha campaña de información tamén para a veciñanza de Meicende sobre as actuacións, tanto as que levará a cabo a parte da administración pública como aquelas que poden realizar os veciños. E logo outro tema tamén nese mesmo ámbito en Meicende que nos chega tamén por parte de moitos veciños, certos problemas de convivencia que hai nas zonas, nos espacios públicos e nos parques de Meicende, que debería de reforzarse con seguridade e vixianza de ditas zonas. Preguntamos por estas dúas cuestións. Logo preguntamos por un tema tamén que é interesante, tamén é algo que todos os veciños nos están poñendo de manifesto, que é algo que xa trouxemos en 2 ocasións a este pleno, que é o mal funcionamento do transporte comarcal que xestiona unha empresa privada por competencia da Xunta de Galicia, non? Nos xa advertíamos que isto estaba funcionando moi mal, no seu día se pediu que se actuara o Concello de Arteixo exixindo a Xunta de Galicia que iniciase e informase do que estaba a suceder e que se lle puxeran penalizacións á empresa. Se nos dixo que necesitaban tempo. Na última vez que volvemos a traer, pois daba a sensación de que vostedes non acaban de entender que o funcionamento é nefasto, e, polo tanto, que lle preguntamos precisamente se son vostedes coñecedores e van a exixirlle algo á Xunta de Galicia, porque o transporte comarcal non se vai solucionar co local, por desgracia. E, polo tanto, temos que pedirle que funcione correctamente. E logo tamén, vendo que algo que dixemos nós en unha iniciativa que trouxemos fai poucos meses, que é a posibilidade de explorar
o consorcio dos transportes municipais que hai en Coruña, en Arteixo, evidentemente leválo a toda a comarca sería moito mellor, pero os dous únicos concellos que teñen transporte urbano son Coruña e Arteixo. E outro día escoitei, non sei se foi nun medio de comunicación, nunha radio, a un representante do Concello da Coruña, un concelleiro de goberno, no cual habría esa posibilidade dos concellos. Eu creo que sería moi positivo analizar esta situación. Eu creo que calquer cidadán de Arteixo, se en vez de coller o bus urbano de Arteixo e ter que parar en Meicende, esperar aí que lle chegue un da Coruña, por poñer un exemplo, xa pudiera facer todo o servicio nun bus comarcal, ou, perdón, máis ben, nun bus consorciado entre ambos concellos, eu creo que sería unha das grandes cuestións que solucionaría moitos problemas, sobre todo problemas laborais, que é o que máis me preocupa, problemas laborais e tamén de acudir ao médico ou acudir a calquer outro tipo de cita. Por eso preguntamos si ante esa posibilidade aberta polo Concello da Coruña, o Concello de Arteixo ten, polo menos, a posibilidade de ver si se pode levar a cabo. E outro tema é o que xa falamos anteriormente, que é o sistema do servicio de axuda a domicilio, entendendo ademais que o que sucedeu no verán, que é unha falla absoluta de xestión por parte da empresa da zona norte, os ventos, fixo que se estuvera sin coordinación, algo que foi por falta de planificación, e, por tanto, isto supuxo que moitos veciños e veciñas da zona norte do noso concello estivese moitos días sen a posibilidade de ter o servicio por parte desta empresa. Entonces, nós o que queremos saber é si, igual que se fixo un expediente sancionador pola falla dun programa ou unha aplicación na zona sur, pois queríamos saber como vai e si teñen xa aberto ese proceso sancionador, se hai papeles sobre a apertura deste proceso sancionador a empresa aos ventos, porque os incumprimentos son coñecidos absolutamente por todo o mundo e moitísimo máis graves do que vimos na zona sur. E logo, aínda que xa está máis que debatido no anterior tal, eu sigo dicindo que a única solución para o servicio de axuda a domicilio é considerar a posibilidade de municipalizar ou gestionar o servicio por vía da empresa pública Sumarte para, eu creo que darlle valor a unha gestión que debería de ser esencial. Queremos que Sumarte, igual que ahora, vostedes acaban de probar unha prestación de servicio para as piscinas, e que ahora digan que vostedes non queren analizar a posibilidade de dirixir dende Sumarte este servicio tan básico que non o terían que facer as traballadoras de servicios sociais do Concello de Arteixo, non, a empresa pública tería evidentemente as súas fórmulas para poder dirixir as súas coordinadoras, a súa dirección e todos os postos que foran necesarios para poder darlo con seguridade. Nada máis. Bueno, brevedad no hubo, así que vamos a contestar lo que tenemos que contestar. 6 minutos, sí, no, pero... 6 minutos. Sí. Está así el ron, ¿eh? Claro. Lo volvemos a reiterar. Si ahora la panacea o el discurso es que Sumarte lleve todos los servicios municipales, tanto que sean servicios básicos como servicios no esenciales, que incluso gestione piscinas, que gestione ELSA, yo de verdad, gobiernen ustedes. De verdad, gobiernen ustedes. Porque van a reventar aquí a nivel personal, físico, mental, porque es imposible gobernar, gestionar todos esos servicios de manera pública. Y aún encima ahora metiendo a Sumarte. Y lo hemos visto, lo vuelvo a reiterar, lo hemos visto aquí, que nos han puesto podre por gestionar de manera pública los residuos sólidos urbanos. Bueno, mira, yo también voy a intentar ser breve sobre la pregunta y efectivamente sobre el transporte comarcal, si somos conscientes del mal funcionamiento. Somos conscientes del mal funcionamiento. Ya nos hemos reunido, en este caso, con la Xunta, nos hemos reunido también con la concesionaria. No es verdad que el servicio sea nefasto, no es verdad. El servicio falla en horas, vamos a decir así, en horas punta. Falla el servicio. Y el servicio falla porque ya viene cargado seguramente de la zona de Carballo, Laracha, y no tiene capacidad para absorberlo. Y entonces, ¿cuál es la problemática del servicio? Que la concesión actual está regulada con determinadas frecuencias y determinados buses, que aún así, en este caso, la Xunta de Galicia tiene que aumentar esas frecuencias, es llegar a un acuerdo con la propia concesionaria y poner más buses. ¿Por qué? Porque hay una cosa que está clara, que cada vez más gente utiliza el transporte público. Cada vez la gente utiliza más el transporte público. Y claro que lo tienen que reforzar, y claro que lo tienen que reforzar en hora punta, con los escolares, con la gente que va a trabajar, porque si no, ahí sí que es un problema. Pero no es un servicio nefasto. Decir eso es engañar. Es como decir que la sanidad gallega es nefasta o que la educación gallega es nefasta. Eso es engañarle a la gente.
E sobre el tema de que opinión o goberno local sobre a posibilidade establecida polo Concello da Coruña consorciar o transporte. Pois mire, usted non lo quiere decir, le molesta seguramente decirlo. Hai un convenio firmado por el Concello de Arteixo, convenio marco de colaboración entre os Concellos da Coruña e Arteixo para unha xestión inteligente e sostible compartida do territorio dos servicios. Y en ese convenio, que es el primer convenio interadministrativo entre dos concellos de igual a igual, porque como lo firmó a lo mejor alguien que a usted no le cae muy bien, pues no lo dice. Y aquí, uno de los puntos, una de las partes del convenio, pues a lo mejor no lo leyó. A lo mejor no lo leyó, que lo trajo a pleno. No, cada vez voy mayor. Uno de los objetos, a ver si se acuerda usted, porque a lo mejor yo no me acuerdo, pero usted tampoco. Y uno de los objetos que pone aquí es impulsar políticas públicas de cooperación que contribúan á xestión eficiente do transporte público e as formas de mobilidade sostible entre as dúas localidades para que os efectos a contribuir a unha maior cohesión social dos seus habitantes. Esto ya lo estamos trabajando, ya estamos hablando, viendo cuáles son las distintas posibilidades, el éxito de lo que es el transporte, la introducción del transporte urbano en territorio de Arteixo, tanto en la zona de Meicende como en la zona de Montegolf. Oiga, lo vuelvo a decir, la demagogia está muy bien, pero el desconocimiento, el hablar sin saber, sin preguntar, ¿usted sabe la situación que puede haber ahora en el transporte de la Compañía de Coruña? ¿Pide usted un bus más para aquí? ¿Pide usted un bus más de refuerzo en alguna de las líneas de Coruña con una situación de contrato que no tienen más capacidad? Es que no tienen buses. Es que también hay otra situación que hay en la propia Coruña, que la capacidad de la actual compañía de transportes tampoco puede más. ¿Nosotros podemos coger y que nuestro servicio público pueda introducirse en Coruña? Puede ser, ¿no? Nuestro circular puede introducirse en Coruña. Pues oiga, pues está también la concesionaria de transporte que solicitará aquí un tipo de indemnización y que a ver quién compensa. Y luego todo lo que es la gestión y reequilibrios económicos en la otra concesionaria. Es que esto no es tan fácil como lo dice usted. Claro que nosotros lo hemos pensado, porque claro que hemos firmado, en este caso, un convenio de colaboración con La Coruña. No necesitamos consorcios. Aquí no se necesita ningún consorcio. Esto es un convenio entre iguales, entre Coruña y entre Arteixo. Vale, sí, bueno, pues ala, pues usted, a usted mismo. Bien, y sobre la otra pregunta que decía, sobre el tema de el ARI de Meicende, ¿no? Pues sí. Bueno, se aprobó en el Pleno también la configuración de la oficina relativa ao personal. A Administración Local e Autonómica non son as únicas involucradas no que é o tema da Oficina de Rehabilitación e as ARIs. O Goberno de España é clave neste caso e quen lle corresponde tamén establecer o marco das previsións que recentemente foron feitas públicas mediante o Plan Vivienda. Este Concello estivo moi pendiente desa evolución. Falta la financiación del Estado en el ARI. Falta la financiación del Estado en el ARI. Es que es verdad, de nada vale que nosotros iniciemos todo lo que es nuestro trabajo si falta en este caso la financiación. Además, esto es un plan que necesita y dedica fondos a la rehabilitación del parque existente. A veces pierde el tiempo. Y sobre la pregunta de vigilancia de espacios públicos en Meicende, o goberno local é coñecedor das incidencias puntuais que se teñen producido en algún dos parques e zonas de lecer de Meicende. Conocemos perfectamente lo que pasa allí. Comparte tamén a preocupación coa veciñanza e traballa pola seguridade e o bo uso dos espacios públicos. Por parte da Policía Local, estáse a facer seguimento de 3 zonas, o Parque do Embalse, o Parque Inmediato ao Centro Cívico, o Parque da Iglesia e o Parque Inmediato ao Centro Cívico o Centro Meicende Concilia. E por parte da Policía Local detectouse tamén incidencias de convivencia e actualmente está a aplicar as medidas correctoras para resolver a situación. Sí, a veces hai en determinados parques que hai rapaces que andan con bicicleta en medio da pista. Sí, perros. Sí, pero perros no es un problema de incidencia en Meicende. Este problema de las bicicletas y los perros es en Meicende, en Pastoriza, en Oseiro, en Arteixo, y hay una cosa que se llama civismo, convivencia y educación. Y a veces, pues oye, pues un padre reprende a un chaval, a un chico, que hay de todo tipo,
Hai chavales que reaccionan e tal, e hai veces, pues oye, que reprende a un chaval que anda en bicicleta por medio de la pista que puede atropellar a un niño pequeño y le responde mal. Entonces yo creo que sí que tendríamos que hacer todos un ejercicio de didáctico de educación para que esto no se reproduzca. E en este caso, el Servicio de Seguridade Ciudadá e a Policía Local teñen reforzado a súa presencia na zona, especialmente nas franxas horarias de maior afluencia, e continúase traballando en coordinación cos servicios de mantemento de limpieza para mellorar o estado xeral das instalacións. Nosotros estamos pendientes non solo en esta situación que pueda haber en Meicende, sino en demás sitios, porque problemas o incidencias de convivencia hai en todo Arteixo, hai en toda Coruña, hai en todo Culleredo, hai en toda Galicia. Y está al orden del día. Y hay una cosa, en este caso, que sí que estamos y queremos agradecer el trabajo que hace la policía local de hacer un seguimiento continuo. Y muchas cosas más que, bueno, Peque, vamos con plazas de aparcamiento en Rañobre. Vale, bueno, que vou contestar entonces a Noelia. Cal é o inconveniente desas plazas de mobilidade reducida que ten a día de hoxe sen pintar? Nada, pois comentarche que estábamos pendientes de que os dueños das parcelas colindantes pudiéramos chegar a un acordo, pero a contestación non chega. Daquela solución vai coller, estamos buscando xa outra ubicación dunha plaza de mobilidade reducida, que é seguramente onde está aparcando agora. As dúas plazas, como comentados, que pedían é inviable, debido a que habría que mover o que son os contenedores de sitio, e daquela vamos a buscar, ou sea, outro problema de os veciños da zona da arriba de Rañobre que tiñan que deixar ca basura para baixo. Os camións non poderían subir e non poderían dar a volta. Pero nada, te digo, estamos buscando unha ubicación que é máis ou menos onde está aparcando agora. Vale. Despois a outra pregunta do que é do balaustre de pedra que está aquí ao lado da fonte na avenida Apóstol Santiago, efectivamente ten unhas cintas de peligro, de vallas, era por culpa de que nos avisaron os veciños de un aviso de que se movía moito esa balustrada. Fomos ali, sellámolas, e agora estamos pendientes de que se nos mande o canteiro pois unha pedra vertical para acabar de colocala. Non creíamos conveniente, pensábamos de que era importante meter ali un cartel, simplemente co que é a cinta é suficiente para que a xente non se apoyara e non pudiera haber un problema. Eso si, está xa sellado e agora só queda pendiente de colocar a balaustrada. Non teño nada máis. Mañanceiros e personal de refuerzo de Concilia. Sí, bueno, son dous rogos, está ben, Noelia. A verdade é que estes servicios, xa o falamos máis veces, que están funcionando moi ben, hai que poñelo en valor. Realmente o de Mañanceiros consiste na atención para o alumnado que necesita pois estar nos centros antes do horario lectivo, vale, que iniciamos ás 7 da mañá e hasta as 9, 9:15 que inicia o centro educativo. E isto, pois, iniciámolo cando realmente a AMPA do CEIP Galán no seu día deixou de xestionar o comedor e estes servicios e asumímolo nos no ano 2021. Dende entón non houve así ninguna incidencia, ao contrario, as familias nos reportan que están moi satisfeitas co servizo e logo xa no ano 22-23 se implantou tamén no centro de Vilarrodís e tamén no centro de Barrio Novo, en Pastoriza. Entón, a día de hoxe, pois, temos o persoal, quero dicir, o que non trasladan e co monitorado está funcionando, cumplimos as ratios do monitorado cas persoas, somos coñecedores que hai algún neno con necesidades especiais que se necesitan algún tipo de apoio ou van a ter, entón, ante o teu rogo, pois estaremos pendentes e volveremos a preguntar conforme pero a día de hoxe, ti mesma me comentabas, non, que é un servicio que está funcionando moi ben. E de cara aos centros interxeracionais, tanto do balneario como do Meicende Concilia, pois máis do mesmo, non? Son espacios totalmente multifuncionais, co que se trata pois de promover a inclusión, a diversidade cultural, o intercambio xeracional, o sea que é moi positivo e que realmente somos pioneiros en este tipo de servicios que tamén digo que hai que poñelos en valor porque son servicios totalmente gratuitos para a poboación, non teñen coste ningún e que poden as nosas familias deixar os seus nenos e nenas tanto no balneario como no Meicende Concilia de luns a venres
desde 4 a 8 da tarde, e nos períodos non lectivos abrimos tamén en horario de mañá, de luns a venres, de 9 a 2 e de 4 a 8. E os sábados tamén abrimos pola mañá de 11 a 1:30 e de 5 a 8. E, ademais, no Meicén de Concilia temos ese espacio que está dedicado a fomentar ese benestar familiar e facilitar o equilibrio entre a vida laboral e persoal, pero tamén para esas persoas maiores ou con algún tipo de diversidade, que poden deixar a esa persoa en horario de mañá e son atendidos por profesionais no sector. A día de hoxe tamén consideramos que está dotado, porque tamén hai que cumprir as ratios que as cumprimos, e tamén estamos co tema dos espacios, sobre todo no balneario. O seu espacio dá para o que dá, e a verdade é que a demanda é moi boa. Temos aí que temos unha asistencia de persoas adultas, hai unha media de 65 persoas día no balneario. En Meicende sí que hai menos, e logo entre 20 e 40 nenos que temos de asistencia diaria nos centros. Polo tanto, agora que estamos ca obra nova para a primeira planta e demais, se se valora ampliación, pois tamén xa se terá en conta. Despois, de cara a... Xa sei que non se pode, pero só é un dato. A mí o que me comentaban no tema de aumentar o persoal de cuidadores nos centros Concilia é que, por exemplo, eu xa sei que é gratuito, vamos, que ao final é unha ventaxa que non pagas por ela, pero o que comentan é, por exemplo, se deixaban algún neno con necesidades especiales ou non haber persoal para poder dar atención ao resto dos nenos, o que facían era, se pasaba calquera tipo de cousa, chamar por teléfono aos pais, pois ao mellor aos 15 minutos, 20, para que o foran a recoller. Entonces, nós o que propoñemos é que si se valore a posibilidade, xa sei que é un gasto añadido, non? Pero, bueno, ao final é un bo servicio que podría estar mellorado se se aumentara unha cuidadora que dera servicio a estes nenos. Simplemente, xa sei que é gratuito e que está funcionando ben, a verdade, pero... Sí, é un servicio gratuito e Noelia non se discrimina a ningún neno que teña necesidades especiais. Nós temos que cumprir unha ratio e en función da capacidade dese día que teñen que inscribirse previamente, pois hai unha atención ou hai outra, pero sí que hai persoal de apoio para traballar con estes nenos. En ningún momento se chama ao pai, se che consta a ti algún a ver se é que realmente o neno non se adapta e hai que chamar ao pai para que vai a buscalo, pero non porque non teñan atención de persoal, senón xa non o podíamos recoller. Nos temos que cumprir unha normativa e unha ratio establecida para tal. Por tanto, non se discrimina a ningún neno nin nena con necesidades especiais. De feito, é un servicio que podemos dicir que casi parte da atención que estamos dando para nenos con necesidades especiais. Sí que temos un volumen amplio en este servicio para atención a estes nenos. E logo de cara... Inés, te dejo continuar despois, mira, porque tamén Camaño responde a el tema de las actuaciones sobre la pregunta del Bloque Nacionalista sobre el accidente en Travesía Pastoriza, ¿vale? Hola, bons días a todos. Bueno, antes de nada, xa o teño comentado máis veces neste pleno que a seguridade das persoas en xeral e dos veciños de Arteixo para nós é o máis importante e lamentamos profundamente os accidentes que transcorriron neste último mes, eso é tal, en particular o accidente mortal, evidentemente. En este sentido non é que vayamos a abordar medidas, digamos, é que xa as tomamos desde o día seguinte ao que se produciu o accidente. Entón xa contratamos con un equipo redactor especializado para abordar esas actuacións complementarias que, na medida do posible, evitan que estes accidentes se volvan a dar, non? Entón, en ese sentido, vamos a actuar entre os puntos kilométricos 2.811 e 3.200 da travesía de Pastoriza, máis ou menos desde o alto da Choupana hasta pasar as casas onde se produciron os 3 accidentes, non? E as medidas que se van a adoptar son, primeiro, establecer unha nova capa de rodadura cunha mezcla bituminosa discontinua, que é o que fai é que mezclanse varios tipos de áridos con granulometría distinta, e o que fai que ese pavimento sea máis poroso. O ser máis poroso, evidentemente, drena moito mellor, o drenar impacta tamén nas condicións de visibilidade da vía e tamén, por outro lado, fai que haxa un maior agarre dos vehículos, non? Por outro lado, tamén se vai actuar na señalización vertical, imos renovar totalmente dentro deste tramo de señalización,
tanto aquelas señalizacións que advirten dos peligros dese tramo de concentración de accidentes, como tamén a señalización da velocidade, non? E, por último, tamén se vai actuar na señalización horizontal, principalmente en dúas liñas. A primeira delas, vamos separar os carriles, o sea, vamos a meter un cebreado no medio dos carriles. Isto incide en que tratar de evitar, sobre todo, os choques frontais, vale, que son os máis perigosos. Entonces, vamos a meter ese cebreado no medio aproveitando a sección que temos na vía e separar esos carriles. E, por outro lado, vamos a implementar, pois, digamos, separalos con pintura, sí. E, por outro lado, vamos a introducir, pois, digamos, un concepto novedoso en señalización vial, que son os dentes de dragón, que son como unha especie de triángulos dentro do carril, que o que fan é que dá unha sensación visual de que ese carril é máis estreito. Entonces, digamos, os conductores, cando chegan a esa zona, pois advirten que ese carril é un pouco máis estreito e disminúen a velocidade, non? E todas estas medidas, como ben dicía antes, xa as tomamos desde o minuto 1 despois do accidente. En este momento xa está redactado o proxecto, xa se entregou e incluso xa temos contratados os traballos. De feito, xa os empezaríamos esta semana se non fose pois polas condicións meteorolóxicas, vale? Entonces, o tipo de aglomerado, de mezcla bituminosa que se está, pois hai que meter un riego de adherencia que ten unhas características especiais e que hai que dalo pois cando as condicións climáticas o permiten, é dicir, non pode haber choiva, é un pouquiño sensible a isto tal. Entonces, nese sentido, contamos a ver se o tempo nos permite facer esa actuación e a semana que ven pois xa empezar con estes traballos, vale? Ahí prácticamente es el 99% de los accidentes o de salidas de vía que hay allí no es por culpa de la carretera. Hay que ser realistas, es por exceso de velocidad. Es más, desde los últimos accidentes se colocaron 3 señales provisionales con reducción a 30 y por lo de hora, puede pasar, pero por lo de hora no hubo nada más. Pero ahí lo sabemos. Entonces, ante esa situación, y sabemos que reiteradamente, pues hay que actuar. Refuerzo de firmes, señalización, lo que comentó en este caso Camaño, y o en algún momento algún tipo de solución, vamos, sancionadora. Vale, porque 99% exceso de velocidad. Inés, continúa. ¿Cuál te queda a ti? Continúo. El tema de la atención ao consumidor. Nada, informar en este caso que a persoa que estaba levando a cabo esas tarefas está de baixa e, polo tanto, en este caso tamén é un tema de competencias surso porque hai que ir priorizando, non? En canto o que é a tasa de reposición de efectivos e o tema de competencias. De momento esta persoa a día de hoxe está de baixa, entón vemos como proceder. En canto á Escola Infantil Municipal, eu cando vexo esta pregunta digo, bueno, se Suso me trae ao pleno municipal, se me reúno con todas as reunións que teño diarias, semanais e mensuais, se me traes esta pregunta continuamente, eu me pregunto, por que sempre ven a pregunta da Escola Infantil Municipal se me reúno ou non me reúno? Realmente é algo que me pregunto. Porque é un tema que me gustaría que se deixara demagosia, así yo trasladei aos sindicatos. A pregunta é se vai a reunir cas traballadoras. Sí, me reunín cas traballadoras. E as traballadoras, a delegada das traballadoras e aos sindicatos e trasladei que non é preciso que veña unha pregunta ao pleno municipal para poder reunirme con elas. E que tampouco fai falta manifestarse nin sair na prensa para reunirme con eles porque hai un trato moi directo. Ante isto contéstolle que a empresa está a cumprir o prego administrativo, vale? E tamén dicir que a Escola Infantil pois ten persoal, quero dicir, de apoio. Sabe que eu expliquei no anterior pleno que cando temos un módulo aberto temos unha mestra máis un persoal de apoio. E iso estamos a cumplir perfectamente. E a maiores, o mesmo día que me reunín con eles, tiñan a maiores 3 persoas de apoio. A maiores, a maiores. Non é que se reduzca o persoal, non é que non se cubra ou se cubra, é un tema de xestión. Polo tanto, dende aquí, quero deixar claro tamén, e así yo trasladei en esta reunión, o tema demagóxico. Non podemos estar utilizando aos nosos nenos pequeniños de 0 a 3 anos, nin as súas familias, e non podemos alterales de que se están ben atendidos ou non están ben atendidos, porque eu aquí tamén xa lle facía esa pregunta
as propias traballadoras de se realmente entón vostedes non están facendo ben a súa labor no día a día se os nenos non están ben atendidos ou si están ben atendidos. Entonces temos que deixarnos a destas demagosias e temos que ser serios co tema. Entón sí que me reunín con elas, sí que chegamos a acordos, porque é certo que a empresa está a cumprir, non hai ningún problema se hai que cubrir o persoal de baixa, aínda así hai que dicir que está sobredimensionado este pliego e que está dotado de persoal. Somos o único concello na redonda que temos moito máis persoal. Hai outros concellos que nos con 7 unidades, co persoal que temos nos, eles están a xestionar 11 unidades. Vale, quero dicir con isto que, de verdade, deixémonos de demagosias, eu podo traer a miña xenda ao pleno municipal e decirlle con quen me reúno a diario, se teño que recibilas ou non, pero penso que non é operativo. E, por suposto, respeto ás familias, non poñerse diante do centro educativo na porta para realmente decir que os seus nenos non están atendidos cando realmente é un servicio que está a funcionar, simplemente foi sentarnos a falar e non houve ningún inconvinte. O que pasa é que se queremos facer ruído, facémolo, claro. Saín na prensa, panfletos, que non o quería dicir, pero digo, non podemos dar panfletos nunha escola infantil. Non podemos dar panfletos. Eso xa non depende de vostede. A ver, se eu fago unha pregunta é porque aí hai unhas necesidades. E vostede reuniuse porque había unhas necesidades. Por tanto, non vexo porque lle senta tan mal que fagamos esa pregunta aquí no pleno. Non me senta mal a pregunta, porque eu reúnome Cantas veces me dixo que facía demagoxia? Eu reúnome de maneira periódica ca Escola Infantil Municipal. Por eso digo que non fai falla facer ruído para seguir xestionando e teñamos un servicio de calidade, que creo que hai que poñer en valor. Pero, bueno, continuamos. Sobre a falta, claro. Sí. A falla dos centros médicos de lista de espera de atención primaria, o decía o seu portavoz do Partido Socialista, que a atención primaria pois que atravesa unha situación difícil en toda España, non só é aquí en Arteixo, non? Que hai déficit de especialistas de medicina familiar e comunitaria que afecta a todas as comunidades autónomas independentemente do partido que sexa. Aquí poderíame estender con datos, poderíame estender onde se está dotando e en que comunidades, pero vou a ser moi breve porque me están dicindo que hai que ir a comer. Pero, e de Arteixo, dicir que a día de hoxe que estivemos en contacto ca Xerencia e tamén ca Consellería, a día de hoxe están todos os postos cubertos, así me dicen. É certo que no verán, que o tratamos no anterior pleno, sí que houve unha baixa longa que foi sustituída e parece que tamén houve unha recente xubilación ao respecto. Aínda así, hai que seguir mellorando e seguiremos en conversas para que non pase isto en Arteixo e que os nosos veciños estén atendidos. E xa de cara a... En matiz, dicen que seguramente lo que es el cuadro, la RPT, estará cubierta. Están todas las plazas cubiertas. ¿Qué pasa? Puede haber bajas. Hay bajas. Lo mismo que puede haber bajas en el SAF. Yo propongo y les haría una propuesta al Partido Socialista que en este caso pues que municipalicen también lo que es el servicio de asistencia primaria, que se haga municipal, ¿vale? Pues yo creo que seguramente dentro de lo que es el tema del sistema sanitario, que no es nefasto, no es como el transporte público, no es nefasto, pues tendrá todo el mundo dificultad para cubrir las plazas, dificultad para cubrir las bajas. Yo por eso, oiga, les convido a que hagan una propuesta y que digan públicamente que quieren municipalizar también la asistencia primaria. Sí, pero no, que lo gestione el ayuntamiento, que los haga trabajadores públicos. Ojalá tuviéramos 19 o 20 o 30 médicos públicos. Inés, la del SAF, ¿vale? Sí, es que de verdad, Ana, no me extiendo porque podíamos poner a hablar de las competencias del Gobierno central, en sanidad también. No voy a continuar por ahí, porque aquí todo el mundo habla. Pues calles, entonces, porque le estoy contestando. Ayuda a domicilio en Arteixo, que preguntan. Esto no me extiendo porque tuvimos ya una moción anterior que hemos hablado sobre este tema y en la que ya nos hemos mencionado que no tenemos ninguna intención de municipalizar el servicio. Y nos preguntan si se va a sancionar a la empresa Osvento. Sí se va a sancionar
a la empresa os ventos, estamos con todo el procedimiento interno para que les llegue la comunicación. Hablaban aquí en su argumento de que se había sancionado al otro lote por un programa informático. No es un programa informático porque sí les penalizamos, sino que es nuestro programa de gestión donde tenemos todos los datos y que es necesario que se haga. ¿Perdón? Vale, pues que se va a penalizar a la empresa Norte porque no está funcionando. Y Surso, que me olvidé en la anterior intervención de ayuda a domicilio cuando hablabais de esto, no es que se vaya a sacar a concurso, a licitación, que lo tenéis en el argumentario, un lote, se van a sacar los 2 lotes. Vale, nada, vamos a ya casi terminar. Yo creo que era unha pregunta de Arranso Balairo da Madeira do Paseo Marítimo. Casi siempre son actos vandálicos, hay que decirlo, reconocerlo. Probablemente puedan traer este ruego, esta pregunta, todos los plenos, porque lo mismo pasa en el embalse de Meicende y ya nos estamos cansando de reparar actos vandálicos. Entonces, a lo mejor, en algún día vamos a tomar una decisión drástica de no reparar actos vandálicos y señalizarlos, y no los vamos a reparar. Y en Meicende, tirado el banco, tirado lo que son los postes de madera, lo mismo que en el raso del Paseo Marítimo, pues llega un momento que esta situación apelamos en este caso a la educación y al civismo de la gente. Terreno para parque canino, no hemos avanzado todavía, sí que se ha avanzado en el tema de lo que es la memoria, hacer una memoria para lo que es el arranso del parque del Seisedo, más lo que es los taludes, la pista de Sorrizo Montagudo, programaremos lo que es dentro de la planificación. ¿Quién contestaba a Sorrizo? ¿Peque? Es así, la pista. A pista de Zorrizo, bueno, o que mandas facer o asfalto, date cuenta que esa pista acabamos de facer nos de Zahorra, prácticamente. Temos 90 e pico de vía... fixémola, pois mira, estamos agora en outubro, sobre a finales de agosto, principios de setembro, se dá unha capa toda a zona dali de, bueno, onde estaba. Vale, se planificará lo que es en un futuro la posibilidad de poder asfaltar. Sí, podese faltar, pero cuidado, ahora está reparada. Sobre el bombeo del Rañal, pues decir que en este caso actualmente el bombeo del Rañal está correctamente dimensionado y unas condiciones operativas adecuadas para atender los caudales normales del funcionamiento. Se han reparado pues sucesivamente las bombas allí existentes, hay 4 bombas. Obviamente lo anterior no quita que, sobre todo y debido a episodios puntuales de elevadas precipitacións, que pueda provocar incidencias en forma de alivios no deseados. Cuando llueve mucho, no se da bombeado. Va a pasar aquí, en el Rañal, en Oleiros, en Coruña, en Culleredo, en todos los ayuntamientos, porque no se da aliviado. El sistema, o los sistemas que hay de saneamiento, meten mucha agua a lo que es el colector de saneamiento y es imposible. En todo caso, se tiende a minimizar los impactos desde el Concello y vamos a trabajar en 3 actuaciones. Uno, que es el plan de mantenimiento integral de todos los bombeos de la red de Arteixo, no solo del Rañal, la contratación también de un plan de mantenimiento y limpieza de desatascos en redes para evitar alivios no deseados y dentro del análisis integral del plan de saneamiento la reducción del caudal de infiltración procedente de las aguas pluviales. Esta es la clave. Se está ahora haciendo también un proceso en Loureda de limpieza del margen del río para descubrir el colector de pluviales, porque ese es el colector que mete el agua. Es desde el final del paseo, yendo hacia el Iglesario, el colector, ese es el que principalmente mete agua, porque ese sí que está muy dañado. Está muy dañado y hay que acotarlo ahí. Y luego sobre el lavadero de la travesía de Callón, atendemos y procederemos a hacer su actuación y yo creo que no queda ningún más. Del embalse de Meicende y de Pastoriza también atendemos sus peticiones, habrá que, pero es lo que digo, ya estamos casi cansados. Y yo creo que nada más y levantamos la sesión.